Boas tardes a todos e a todas, señoras e señores concelleiros, medios de comunicación, público que nos acompaña, funcionarios da Casa. Imos dar comenzo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación Municipal correspondente ao mes de outubro do presente ano 2025, empezando polo punto primeiro, como procede, que é a aprobación da acta do Pleno do día 29 de setembro de 2025. Alguna sugerencia a acta? Non hai. Por lo tanto, damos a aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto segundo, que é a concesión da medalla da cidade a don Eusebio Cuesta Vázquez a título póstumo e a don Francisco Cao de Jesús. E dictamen da comisión, por favor. O dictamen é favorable á proposta, con 3 votos a favor dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista, do concelleiro e concelleira do Grupo Municipal Popular, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Grupo Municipal Experta Monforte e Grupo Mixto que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Non sei se hai unha intervención dos grupos. Sometemos en todos a votación a proposta, tal como está no expediente que se propón para a súa aprobación, e logo xa noutra ocasión se fará un acto solene de entrega destas medallas ás aos dous policías municipales, un que xa non está con nós e outro que afortunadamente sí está con nós. Votaos a favor. Apróbase por unanimidade. Para terminar, decir tamén que por circunstancias de enfermedade e outro accidente doméstico non están con nós nin María Luisa do Grupo Popular nin doña Marina Doutón por parte do Grupo Socialista. Así que desculpamos as dúas concelleiras por distintos motivos, pero por motivos de saúde en ambos casos. Pasamos ao punto terceiro, que é modificación das ordenanzas fiscais para o exercicio 2026. Dictamen da Comisión. O dictamen é favorable á proposta, con 6 votos a favor dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións do concelleiro e da concelleira do Grupo Municipal Popular, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Grupo Municipal Experta Monforte e Grupo Mixto que se somete a decisión plenaria. Muchas gracias, señor secretario. Para exponernos esta proposta, ten a palabra dona Gloria Prada. Gracias, presidente. Buenas tardes a todos y a todas. Bueno, pues como pudieron comprobar por la documentación que les ha sido remitida por Secretaría, bueno, pues traemos a este pleno la modificación de las ordenanzas para el ejercicio 2026. Bueno, pues por un 10º año consecutivo, tanto este alcalde como su equipo de gobierno, como pueden comprobar, congelan todas las tasas municipales, a excepción de lo que es la aplicación del IPC en el agua, en el recibo del agua, porque viene marcado por contrato, y también en el contrato del ISIO, donde se aplicaría el 85% del IPC, que viene a ser aproximadamente un 2,5%, que se establece así en el contrato. Pero esta repercusión no va a ser para los ciudadanos, la va a asumir el Concello, porque, como sabrán, en el mes de abril aproximadamente, bueno, pues se tuvo que incrementar el coste de Sogama a todos los vecinos, entonces queda sin tocarse para nada el IPC en el recibo del ISIO. Con respecto a las ordenanzas, a la modificación, tenemos el calendario fiscal, que lo que hacemos es adaptarlo al calendario por los días hábiles del año 2026. Después, bueno, ya digo, la subida del IPC en el tema del agua, la subida del 85% en el ISIO. Lo que se hace es reflejar una serie de conceptos, como es en los campamentos de verano, las escuelas de música en el verano, que no venía, aunque sí que se cobraba y se hacía todo el procedimiento, no venían reflejadas en la ordenanza. Y después la entrada de vados, se adecúa el precio de la placa a lo que es la tarifa que está hoy en día, lo que supone el coste de esa placa. Y bueno, como significativo podemos tener lo que es la contribución. Para aquellas personas que tengan domiciliada la contribución, se pasará en 2 recibos, que será el 60%, se hará el 5 del 8 del año 2026 y el 40% restante el 7 de diciembre del año 2026. Y no hay ninguna otra cosa reseñable. Gracias.
Muchas gracias, dona Gloria. Don Germán. Sí, boas tardes a todos. Efectivamente, por un 10º ano consecutivo, falamos, bueno, dende o equipo de goberno, efectivamente non suben as tasas. Este ano, pues, efectivamente, como IPC o 3%. Nós estamos de acordo na modificación do calendario fiscal, estamos de acordo en todos esos incrementos que hai que facer, hasta na da tarifa das taxas, das placas, perdón, dos vados. Pero é certo que votamos de menos que en algún momento teremos que poñer en riba da mesa o tema de intentar baixar o coeficiente do tipo impositivo do IBI. Nós vamos a volver a traelo. É certo que somos bastante repetitivos en estes temas e non é certo o que dice o señor alcalde de que nós traemos eso para que se recade menos, ni moito menos. Imagínome que despois o señor alcalde falará de que tamén que se baixaron algúns impostos, como pode ser o do cementerio. É certo, pero como un engañabobos, porque son normalmente falan de tasas pequenas, como pode ser efectivamente esa tasa do cementerio, que son de 50.000 euros, baixar o 50%, pois é bueno, pois que se recauden 25.000 euros en este concello, con 18 millóns de euros de presuposto, pois non é unha cousa moi significativa. Si é certo que baixando o coeficiente do IBI nun imposto que recada casi 4.300.000 euros, pois sí que é certo que estaríamos baixando un pouco, polo menos, a presión fiscal do Concello, que non é que sexa moi elevada, pero estarán con nós en que Monforte ten casi 7.000 maiores, 9.000 personas entre 20 e 65 anos, e as rentas per cápitas en Monforte non son moi altas, e sí que é certo que unha baixada do IBI pois faría que esta presión fiscal sea menor e esos cartos quedarían nos monfortinos. Repito, o Concello recadaría algo menos de cartos e algunhas actuacións menos se poderían facer, pero é certo que nós hai actuacións, como xa dixemos en varias ocasións, como podían ser o da zona C, que ainda que quedou moi ben, vamos a ver cando se vai recuperar ese 1.000.000 de euros, porque a cousa pinta regular, ou esos 440.000 euros da zona D, ou vamos a ver agora como vai quedar este tema do de gas Monforte, que, bueno, xa saberán vostedes que hai unha solicitude de execución de sentencia firme por 620.000 euros máis os intereses. Entón, sí que é certo que hai algunhas cousas que se recadaría menos, pero é certo que nós non estamos en contra de que o equipo de goberno faga todas as actuacións que entenda oportuno, pero nos gustaríanos que en algún momento pois se falase deso. Entón, en principio, nós vamos a votar en contra. Moitas gracias. Moitas gracias, don Germán. Señor Emilio. Grazas, moi boa noite a todos os presentes. Ben, dentro da coherencia que valorando que votamos noutros anos, pois nosotros non podemos votar a favor desta iniciativa, inda que nós sabemos que para que a cidade, o Concello funcione, ten que ter uns orzamentos aprobados en tempo e forma, con cuantías suficientes para aquelas partidas que nosotros aquí destes caños reclamamos e a ciudadanía reclama ou necesita, e somos conscientes de que parte dese orzamento ben dado dos impostos, e non, como dixo o señor alcalde no último hai un ano, que parecía que era curioso como un partido de esquerdas podía falar de rebaixar os impostos. É certo, nosotros non é dicir facer unha baixada drástica, como defendemos dende que estamos aquí, ou eu estou aquí nesta Cámara, e meu compañeiro neste último mandato, pois reclamamos esa, máis que nada, non é unha idea do BNG, senón é un sentir da xente, e dentro desto o sentir da ciudadanía con sentido común, que é unha rebaixa do IBI, unha rebaixa gradual que se podía haber feito, axustando orzamentos e demais, porque o asunto de gobernar ben tamén se trata de que con os recursos que hai empregalos en xeito, e se temos menos recursos, pois habrá que non recrutar, pero si axustar eses orzamentos. Por lo tanto, creo que se debe de baixar, e non baixalo de golpe, senón gradualmente. Falábamos o ano pasado de
unha baixada de entre 700 e 800 mil euros, máis ou menos. Isto habría que fazer, sentarse con números reais ou xustos, para non estar falando así por encima. E tampouco se valora a posibilidade de desa bonificación que xa traxemos aquí a esta Cámara en máis ocasións, como era ese inicio a aquelas entidades sin ánimo de lucro. En definitiva, tampouco se valoraron, como se está facendo en moitas cidades de Galicia, que se está falando desas tasas turísticas. Aquí, de momento, parece que non toca, pero ao mellor temos que ir pensando en que hai que ir abordando de algún xeito. En definitiva, pois o mesmo podía repetir o discurso ou a defensa que fixeron desta iniciativa pois fai un ano, non? Por lo tanto, nós non vamos a votar a favor en función desas cousas que estou falando, entre outras, si valoramos eso, o calendario, yo do IPC do lixo, porque sabemos todos que esa subida do lixo de que veu desa sanción ou desa tirón de orellas que fixo Europa ao Estado e, polo tanto, a traduce as comunidades. E tamén, se fixeron as cousas, non queremos que teñen que ser os cidadáns que non paguen por haber feito mal outras cousas. En definitiva, esa subida, pois, o mellor podía haber feito compaginada. Valoramos positivamente que se conxelen esas tasas. Tamén é certo que tampouco hai moito máis por onde ir, para ser claro. E, como dicía antes, en coherencia co que se falou aquí noutros anos, noutras anualidades, pois non vamos a apoiar esta iniciativa. Moitas gracias. Moitas gracias, don Emilio. Señora Cati. Moitas gracias e boa tarde a todos. Ben, nos entendemos pola exposición da proposta de resolución que agora entramos nun período de alegacións, entonces o noso sentido de voto vai ser absterse porque valoramos presentar alegacións, que nos parece igual o máis correcto, non? Ben, é certo, na liña do que dicen os compañeiros, que os impostos son necesarios para cubrir, obviamente, o servicio público que se dan todas as administracións. En este caso, pois, non é menor ese servicio público que ten que dar un concello en materia de recollida de lixo e limpeza viaria, auga, abastecemento de auga, saneamento, urbanismo, que son competencias importantes. Entón, entendemos que hai que cobrar impostos, pero sí que é verdad, e aí sí que tamén incidimos, igual que os compañeiros, no asunto do IBI, valorar un pouco certa baixada, porque aunque presumen de que non suben os impostos, o certo é que o IBI nunca se baixou desde a época na que o señor Montoro obrigou as entidades locales a ter ese tipo impositivo en máximos, non? Entón, sí poderíase valorar esa baixada. Si ben é certo que hai que contemplar os gastos que ten o Concello, porque coas obras que se fixeron, o mantemento de todo eso tamén vai ser elevado. Así que estamos nunha situación complicada, eu creo, o Concello con para baixar impostos despois do que sobrou. Seguindo tamén o tema das alegacións, tamén non descartamos, pero queremos estudiar ben o impacto que pode ter xurídico, o encaixe xurídico que pode ter, máis bonificacións en determinadas tasas. Trouxemos xa aquí no seu día, por exemplo, o tema da auga, que as residencias de ancianos están cobrando como se fora tarifa industrial, e nos parece exagerado, porque ao final están facendo unha labor social, e creemos que se pode facer unha bonificación neste tipo de entidades sociais ou educativas, etc. Entón, por eso valoramos facer alegacións. En canto a non incrementar o IPC na recollida de lixo, igual é porque volve a estar outra vez sobre a mesa de debate nas institucións e tamén nos medios de comunicación o denominado tasazo, non? É dicir, agora sabemos que non hai obrigatoriedade da Unión Europea de aplicar esta subida, logo falan Sogama, de feito nesta ordenanza que nos traen nesta proposta aparece diferenciado o que é para a Sogama e o que é para a lixo, e creo que hai que explicar ben as cousas, non? Se ben, é verdad que o canon xenérico establecido por Sogama para este ano ascendeu a 108 euros a tonelada, a empresa ofreceu aos concellos a posibilidade de acollerse a un canon, que realmente o Concello de Monforte solicitou en prazo e en forma para acollerse a esa rebaixa,
que finalmente quedoulle en 83 euros a tonelada. Se non nos informaron mal, se recibiu un ingreso de 81.000 euros no Concello, no que realmente, para aplicar esa bonificación na que se comprometeu a Xunta de Galicia, para aplicar esa bonificación da subida do canon do Sogama. Pero hai que ter claro por que se aplicou esta subida, e é precisamente por ese imposto que implantou o Goberno Central a incineración e ao vertido a través da Lei 7/2022 de residuos e solos contaminados por unha economía circular, que aplicou de forma unilateral e, ademais, eliminando da retribución ao investimento da planta termoeléctrica que esta empresa pública ten no complexo industrial de Cerceda, comprometida polo Estado ata no 2026, diminución da retribución á explotación da planta de coxeración e recuperación do imposto eléctrico do 7%. É algo que xa debatimos no seu momento, cando foi a subida de lixo, é dicir, se hai un imperativo legal para subilo, parecenos ben, pero creo que hai que ser xustos, non só sinalar a Xunta de Galicia, ser claros que isto ven desta aplicación desta norma e que nestes momentos está en debate, precisamente, presentándose incluso algún recurso por parte de algún concello por considerar que non se está aplicando correctamente a normativa europea. O que está claro é que non se está reciclando de maneira adecuada, e igual iso é culpa de todos os cidadáns. Por iso invitamos, e tamén aproveitamos para invitar ao Concello a que utilice as redes e a página web non só para sacar fotos do alcalde, senón tamén para potenciar, por exemplo, a reciclaxe. E incluso a publicidade da prensa tamén sería interesante facer publireportaxes de reciclaxe. Por exemplo, non é unha idea que damos aquí ao equipo de goberno. E por a nosa parte, nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati. Doña Gloria. Gracias, presidente. Bueno, don Germán, es una pena que no apoye esta moción, a pesar de que le parece bien todo, pero bueno, tampoco esperábamos otra cosa. Y esto ya va para los tres grupos. Con respecto al IBI, yo creo que ya en más de una ocasión habíamos debatido este caso y ya le dijimos por activa y por pasiva que somos uno de los concellos de Galicia que menos porcentaje tiene del IBI. Y nos referíamos en concreto al Partido Popular, que se den una vuelta por Sober, por Bóveda, por Chantada, por Pantón, concellos que están a nuestro lado y tienen muchísimo más que nosotros. Este alcalde no subió ni una décima más el tema del porcentaje, lo estamos aplicando tal y como lo tenía el anterior partido que gobernaba en el concello. Entonces, me parece efectivamente muy populista lo que ustedes hacen. Lo que pasa es que tendrán que explicarle a los ciudadanos de Monforte cómo va a hacer este alcalde para que ellos tengan un bienestar como lo están teniendo ahora. Yo sé que las obras les fastidian muchísimo a todos ustedes, pero resulta, hablan del asfaltado, hablan del aglomerado en caliente, critican a este alcalde, pero a la vuelta de cambio todo el mundo viene pidiendo que si el Partido Popular, que si el BNG, que si Experta Monforte. Y esto se hace a base de impuestos, ni más ni menos. Y efectivamente estamos congelando las tasas porque, claro, yo quiero que entiendan una cosa, que desde hace 11 años es que no se aplicó ninguna subida del IPC. A esto se le llama, en toda regla, una bajada de impuestos. Que no estamos aplicando el IPC, que están pagando lo mismo los ciudadanos hace 11 años que van a pagar ahora. Y eso, les guste o no les guste, es una bajada de impuesto en toda regla. Después, claro, ustedes, don Emilio me habla de la tasa turística, vale, perfecto, o sea que eso le parece bien. En cambio nos critica porque no bajamos, porque seguimos teniendo estas tasas y no bajamos. Pues a ver cómo le explicamos a los ciudadanos que vamos a implementar una tasa turística. Y en eso sí me supongo que nos apoyaría, ¿no? Y después vendrá el año siguiente diciéndonos, mire, es que estamos cobrando mucho a los ciudadanos. Yo creo que son una buena ordenanza, no hicimos, ya digo, ninguna modificación al respecto que pueda perjudicar a los ciudadanos. Y después, bueno, doña Cati, hablamos del tema de que se le cobra, había que valorar el tema de las residencias de ancianos. La mayoría son empresas que tienen unos beneficios y que no le cobran 3 céntimos a los ancianos, ¿eh? Que hablamos de unas partidas mensuales de bastante más dinero del que podremos suponernos. Todas son empresas.
y el asilo de ancianos, pues, recibe subvenciones cuantiosas de la Xunta, recibe de otras administraciones y demás. Y en cuanto a Sogama, sí que quiero decirle que, mire, se hicieron mal los deberes. Sogama hizo mal los deberes. Sogama no tenía que incinerar, y lo sabía, pero se beneficiaba. Y ahora eso se repercute en los ciudadanos. Lo diga como lo diga, pero es así. Y esto no es una decisión unilateral del Gobierno de España. Esto es una directiva europea que van a cumplir todos los Estados miembros. O sea, que no venga echando aquí malas praxis al Gobierno de España, porque no es así. Esto proviene de una directiva europea. Y por mi parte, por lo de ahora, nada más. Gracias. Gracias, doña Gloria. Don Germán, segundo turno. Sí, vamos a ver, Esperta Monforte alégrase das actuacións que fan, e de feito, cando fan actuacións que a nós nos gustan, pois vimos aquí e as apoyamos como non pode ser de outra maneira, non temos ningún problema. Entonces, non sei por que está permanentemente dicindo que estamos absolutamente en contra de que cousas, porque ademais saben perfectamente pois que estamos en contra de que gasten 2.000 euros na cuchipanda do 15 de agosto, ou que gasten 2.000 euros cada vez que sacan a Virxen, ou que gasten 17.000 euros como gastaron nos Tervellos, ou que gasten 5.000 euros, non sabemos por qué, ainda non sabemos hoxe por qué, por a limpeza que nos costaba 3.000, 2.500 por unha limpeza que nos costaba 400, hai un montón de cousas, hai un montón de gastos que nós lles vamos dicindo, e nós estamos absolutamente de acordo en que vostedes pois, fagan algunhas actuacións. Por suposto, o 1.000.000 de euros que teñen aí parado para a ponte, pois espero que non o den gastado, porque eu creo que non se vai facer, e se se fai, bueno, pois para min estará mal gastado. Non sei que máis. Outro 1.000.000 de euros que vostedes decían que vamos a recuperar que a zona C, que por certo quedou moi ben, pero vamos a ver quen a paga. O parque do hospital quedou perfecto, nós dixémoslle aquí que quedara moi ben, entonces non sei por que está permanentemente dicindo que nós dicimos o contrario. O que pasa que o problema é se agora nos costa 620.000 euros o terreo e 180.000 de intereses, pois nós o que decimos é que hai que facer as cousas mellor. Entón, ao mellor non hai que correr tanto e hai que facer as cousas mellor. E podemos dicilo. E a nós gustaríanos que, por exemplo, nos próximos presupostos vostedes trouxeran pois 300 ou 400 ou 500.000 euros pois para un pexón. E, sin embargo, vostedes o que gastan son 300 ou 400 ou 500.000 euros, porque en estos 11 anos, cando marche no 2027 o señor Tomé de aquí, vamos a ver que en plans especiais, pois o mellor gastou 800.000 euros. Entonces, por 800.000 euros teña feito un plan. Entonces, non pode ser. Entonces, vostede non diga o que nós non decimos. Eu Esperta Monforte, cando vostedes fan actuacións que están ben, pois nós, por suposto, que o decimos positivamente. E o do aglomerado en Quente, nós do que nos queixamos moitas veces do aglomerado en Quente, é que vostedes asfaltan e reasfaltan, e volven a asfaltar. E agora acaban de gastar 210.000 euros, e vamos a ver como queda do cementerio. Entonces, hai moitísimos gastos que, ainda que o alcalde diga 40 veces que quedaron moi ben, pois hai cousas que, bueno, que xa se van a ver. E despois, bueno, por suposto, da tasa turística, non sei se vai dicir, o da tasa turística é unha tasa que van pagar os turistas, non van pagar os monfortinos, señora Gloria. Digo eu, o sea, non é unha tasa que se vaya a pagar por eso. Entón, bueno, nós reiteramos, a nós parecenos que sí que se podía baixar un pouco IBI, efectivamente, sentados e vendo que esas cuantías quedaran nas casas dos demais, porque nós, desde Esperta Monforte, temos clarísimo que gracias aos impostos, pois, se fan todas estas cosas, pero despois, os cartos que se tiraron na piscina, co tema que se lle pagou a Foresa, 350.000 euros nunha caldeira, joder, que lles tiña que dar vergonza, e despois resulta que a caldeira só vale 100.000 euros. Entonces, esas a nós parecenos cousas que non son normais. Entonces, podremos vir aquí e dicilas. Do resto, nós todas as actuacións que vostedes fan e salen ben, pois nós vimos e felicitámolos públicamente porque non temos ningún problema. De feito, estamos por aportar cousas para que o Monforte pois camiñe positivamente. De todas formas, hai moitas das cousas que vostedes fan que a nós non nos gustan. E vimos e decimos, porque temos esta posibilidad. Como usted xa se pasou bastante do tempo, por lo tanto... Pois córteme cando queira. No, acabou usted, non é que lle corteu, é que rematou. E, home, sería bo que deixara de facer esas historias que fai usted sempre. Pasou a Gloria mesma, non dixo nada. Como que pasou o mismo? Non, señor. Un minuto a pico, pasou. Está grabado. Xa me Empeza moi cedo. Voulle chamar a orden por primeira vez.
Sí, chámolle a orden por primeira vez, porque usted leva falando un cacho sin ter a palabra. Chámolle a orden por primeira vez, señor secretario. Vamos a hacer educación e respeto. Se vostede non ten educación e respeto, cando usted fale o molesteiro a usted, e mira que acaba de decir unha serie de cousas non ten ni sentido. Claro, porque falou aí dunhas cousas, inclusive dixo uns nombres que non ten nada que ver a empresa que dixo que a empresa Traxa. Nada que ver, nada que ver. Pero bueno, en fin. Don Emilio, Sí, moi brevemente. astrállase do que escoita por aí, sí. Perdón, Que se astralla usted do que escoita por aí. Non sei. Ten a palabra. Estou meu. Mire, antes sabía que iba a crear, pois, non polémica, non controversia, pero cando falei da tasa turística non falei de que algún día haberá que mirala. A tasa turística non apoiarémoslo non en función do que se faga, é o documento que nos presenten. A tasa turística non a pagan os veciños, pagan os turistas. Evidente, entón, pero dixo que ia explicar aos veciños se tiñan que pagar a tasa turística. Ben, un lapsus. O asunto. Claro que se poden sacar cartos. Onde explicamos aos veciños de sacar os cartos? De moitos sitios. O asunto, eso ten que fazer quen goberna. Nosotros, cando según día gobernamos, pois temos a posibilidade de axustar o IBI, se naquel momento pois hai que se pode, pois habrá que estudiarlo. Cando se subiu esta tasa, que agora mesmo foi porque aquel decreto do señor Montoro que nos obligou en 2012, e porque era unha necesidade económica que tiña o país, Galicia e os concellos. Por lo tanto, repito, se algún día nos temos que gobernar, pois seremos nós quen diremos onde vamos a recortar, non, que é unha palabra, axustar, diríamos a palabra. Pero claro, nosotros, evidentemente, non íbamos traer aquí a Xura de Bandeira, nin traer de visita ao Conde, entre outras cousas, non? E nin estaríamos pertencendo a unha asociación de castillos de España que xa cando se lembro que foi no 2016 de memoria falando, xa se falou daquelas que era, home, non é que sean moitos cartos, pero non aporta, ou entendemos que non aporta ou nada aporta a Monforte, entre outras cousas. En definitiva, nós dicimos, vamos a axustar isto con sentido, non dunha forma temeraria, nin populista, nin moito menos. E aos veciños de Monforte, pois ao mellor se lle explicamos, hai que explicar e dicirlle que máis ten, que máis pague, pero aquí afecta únicamente os inmóveis. E se lle dicen, mira, vas pagar menos de IBI, e as festas ao mellor non son tan rimbombantes, pois ao mellor enténdelo. Porque realmente o que este gobernando e nós da oposición nesta Cámara, pois tamén temos que reflexar a sentido da ciudadanía e o sentido común, non é outra cousa. E seguramente que se explican os veciños de Monforte son suficientemente inteligentes para decirles se se explican ben as cousas que as van a entender. Renuncia ao turno, doña Gloria. Gracias, presidente. Renuncia ao turno, doña Cati. Vale, yo no renuncio al turno. Efectivamente, a lo mejor me expresé mal, hasta ahí llego, don Germán. Yo sé que no soy tan inteligente como usted, pero sé diferenciar quién paga y no tiene que pagar. Yo me refería a que si ponemos una tasa turística, tendremos que explicarle después a los que vienen. A ver por qué cobramos tanto. O no cobramos, sí, pero estamos empezando en el turismo, don Emilio, ¿sabe? Entonces, ojo con eso. Y bueno, don Germán, yo se lo digo porque realmente es que sí, todo le parece muy bien, pero yo nunca lo vi votar a favor de nada. Solamente quejas. Quejas de aquí, quejas de allá, hasta con el puente a vueltas. No se preocupe, que si Dios quiere y la Virgen lo vamos a hacer. Esté tranquilo. Así como la zona C, como todo lo demás. No se preocupe. Y yo creo que antes de hacer todo esto, que, bueno, decir lo que manifiesta, a lo mejor era conveniente que leyera, y si no lo da entendido, pues que le pregunte a alguien experto que leyera todo lo que se está haciendo y lo que se está llevando a cabo. Y por otra parte, decirle también, la hoja de ruta la marca este equipo de gobierno. Ahora mismo estamos gobernando, mal que le pese, ya se lo tengo dicho más de una ocasión, pero ahora mismo gobierna el Partido Socialista, gobierna este alcalde y este equipo de gobierno. Cuando lo haga usted, pues hará lo que le dé la gana y como lo quiera hacer.
Lo mismo le digo a usted, don Emilio. Efectivamente, me supongo que su forma de gobernar, pues bueno, será parecida si llega un momento al gobierno a como lo hizo el anterior equipo de gobierno. 12 años sin prosperidad ninguna. Vale, eliminamos las fiestas. Y en la Plaza de la Compañía están 4 personas. ¿Usted cree que Monforte de Lemos, la segunda ciudad de la provincia de Lugo, merece que un día 15 de agosto estén 8 personas en la Plaza de la Compañía? Eso es una vergüenza, hombre. Yo creo que se puede tener un poco más de sensatez en ese sentido. Y no, ¿y qué quiere? ¿Que reduzcamos 100.000 euros en las fiestas? ¿Y dónde lo metemos? Hay que ser realistas, jolines. Y un partido de izquierdas lo que intenta es velar por el bienestar de la ciudadanía, pero de todo el conjunto. Y el Concello lo que tiene que hacer, este alcalde lo que tiene que hacer es velar que todos los ciudadanos se sientan bien y poner la ciudad donde le corresponde. Hacer aceras, echar el aglomerado en caliente, el pichi, como decía doña Julia, que nunca se me olvidará, el pichi, todo eso, porque es lo que la gente quiere. Quiere que se le adecenten las aceras y que se le adecenten las carreteras. Ahí está la zona C. Y va a estar la zona D. Y va a estar el Parque de la Compañía. Y la Parque de Cova y así sucesivamente. Entonces, lo que sí le aseguro, que la gente no quiere volver a aquellos 12 años en los que no había nada, don Emilio, pero es que nada. Y usted no me lo va a reconocer, pero sé que piensa como yo. Porque yo tenía un niño de 8 años y salí a buscarlo y aquello era una vergüenza. Que un día 15 de agosto no hubiera nadie. Entonces vamos a continuar, ya digo, la hoja de ruta la marcamos nosotros, Monforte va bien y así continuaremos. Muchas gracias. Bueno, pues vamos a aclarar algunas cousas que vexo que os conceptos non están claros. E ademais, incluso fixes vostede, igual lle vou dar algúns titulares, porque a mí me gusta ser transparente e dicir as cousas aquí no pleno, non como se facían outros tempos, que se facían moitos planos de planta e despois nunca se facía nada. Por empezar, por don Germán. Tamén comparte con don Emilio de baixar o IBI. Mire, non vamos a baixar o IBI porque non se pode baixar o IBI. Porque se baixamos o IBI, o que hai que dicir a continuación é iso que se baixa onde se recorta, a quen se lle quita. Iso, o que sabe algo de presupuestos, en calquer sitio, a Diputación, a Xunta, o Estado, cando tú fas unha emenda baixando o teito de gasto de un sitio, tes que dicir, propoñendo un gasto, tes que dicir onde o quitas, porque o teito de gasto é o mismo. E ti tes 100. Se queres que en un sitio haya 20, a que lle quitas esos 20? Hai que dicirlo. Por tanto, hai que dicir, mira, moi ben, baixamos el IBI, ¿cuánto? Medio millón, moi ben. E a quen lle recortamos? Claro, esas cosas hai que dicirlas. Porque decir, bajar el IBI, moi ben, estupendo, e bajar outras cosas, e non sei que. Pero eso non ten sentido ningún. Pero además, o mellor é poñer un exemplo, hombre. Mire, un piso normal e corriente de 90 metros, como o que vivo eu, debe pagar en torno a 200 euros de IBI, aproximadamente. Usted sabe canto supondría, como dicen, o dinheiro que ten nos bolsillos, sí, sí. Usted sabe canto supondría o ano, unha baixada moi fuerte, pasar de 0,60 a 0,55 de IBI, que vostedes propoñían baixar 2 décimas, recordo fai un ano ou 2, baixar 2. Bueno, pois supón exactamente 16,6 euros ao ano. É dicir, 1,2, 3 o mes. Fíxese vostedes que rebaixa tan importante por ciudadanos de IBI. Pero, a ver, hai que saber do que se fala. Estou falando de baixar do 0,60 ao 0,55, Fagan os números e verán ustedes que é o que lle sale. Tanto, iso non é significativo para os ciudadanos, para ningún ciudadano. 1,2 euro ou 1,3 euro ao mes de IBI. Presión fiscal, temos as presións fiscales máis baixas dos concellos da nosa entidade, das máis baixas. Hai que mirar os datos do resto de concellos e deixar de dicir que, en fin, presión fiscal é moi forte. Das máis baixas. Pero iso sí de claro, vendo os números das máis baixas. Por certo, antes eu enseñaba a señora interventora un dato que me pasaron agora pola tarde do Consello de Contas,
donde, por certo, o Concello de Monforte está moi por encima da media en transparencia en todo no Consello de Contas. Eso, hoxe. Se non estamos mal, como estarán os outros? É que, de verdade, ustedes, eu creo que queren desgastar moi ben, pois que desgasten, home, o que ustedes queiran, pero Monforte vai ben. E guste ou non, Monforte vai moi ben, e vai ir mellor, que se está demostrando. E non porque hai actividade económica, porque suba a población. Porque imos mal, ou porque imos ben. A ver, que esas preguntas hai que contestalas, claro. Presión fiscal, dicen. Falan de que querían que meteremos 500.000 euros nun pexón. Home, eu creo que o pexón costa algo menos, creo, ademais. Pero, eu xa me lle digo, nós imos cumplir o noso programa. Pero ímoslo cumplir como goberno cando nos consideremos. Non cando nos mande un grupo político que, por moi importante que sea, pois é o minoritario da corporación. Por tanto, supoñemos que a maioría da corporación pois, é a que ten que decidir en que momento se ejecuta ese compromiso que está no programa electoral, que o vamos a cumplir, xa yo digo. Pero, de feito, estámoslo cumplindo. Fala vostede de que hai que executar unha sentencia firme de Gas Galicia. Pero usted onde saca eso? Eso é mentira. Xa sei que non me mira, pero eso é mentira. Non hai que executar ninguna sentencia de Gas Galicia. Ninguna. E, por tanto, o Concello non vai pagar esos 600.000 euros que usted dice que vai pagar. Non, porque todo iso está anulado por outra sentencia. Todo iso está anulado. E, por tanto, non vamos a ter que pagar. Por sentencia judicial. Non é por judiqueo, por sentencia judicial. Non hai que pagar. Pero para que quedarle aos ciudadanos? Fala vostede da ponte. Vou dar un dato. A ponte, don Germán, vaise facer. Escoíteme ben. Usted andaba que a historia a ver se non a deixaban facer. Pois xa temos o permiso da Xunta de Galicia de poderla facer. Fíxese, escoíteme ben, Patrimonio da Xunta de Galicia xa informou favorablemente a unha reunión que foi aquí doña Gloria, en Santiago, xa informou favorablemente poder facer esa ponte. Sabe a única cuestión que nos poñen? Que deixemos ben delimitado porque pasa por aí o Camiño de Santiago, que ven unha variante, o Camiño de Santiago por aí que quede ben delimitado. Pois claro, con toda a razón do mundo, claro que sí. Pero xa temos ese permiso. Sabe cal falta o da Confederación? Tardará uns meses, sí. Pero vai vir. Sabe por qué? Porque o proxecto cumple as condicións das avenidas dos 500 anos e, por tanto, nos van a ter que dar. Iso é así. Por tanto, eu xa sei que isto son cousas que non lles gusta. Xa o sei. Pero é para que este informado. Que xa temos a autorización da Xunta e estamos a punto de ter o permiso tamén da Confederación. Pouco vamos a tardar. Supoño que agora o Partido Popular disipará as dúdas sobre a ponte porque o seu goberno non deu permiso. Así que supoño que disipará esas dúdas. E, por certo, como usted dice a veces, bueno, nós temos votantes que dicen que sí e votantes que dicen que non. Pois agora ten que sumarse os votantes que dicen que sí. Porque, claro, se o seu goberno dice que sí, en fin, eso é así, doña Cati. Bueno, cementerio. Hombre, por favor. O cementerio levaba desde sempre en terra na parte bella desde que se creou. Nunca se actuou nel. Nunca. E máis, ali había incluso árboles que se habían cortado de cipreses que teñan uns troncos enormes, unhas cepas tremendas de máis de 1 metro de diámetro, que estaban ali olvidados. Pois ahora se quitaron. E quedou moi ben. Alguén dice que quedou unha chapuza. Mentira. O que estaba en obra sin acabar e sin limpiar. Quedou moi ben. E se hai algún detallito, arreglarase. Se hai algún detallito, arreglarase. E o día un, cando vai a xente ali, estará a obra acabada, limpia, se algo falta, farase, pero dígame a min que non fixo mellor antes. Que non fixo mellor. Quen se dedicou a invertir 212.000 euros en dignificar o Campo Santo de todos os monfortinos e monfortinas que están ali enterrados? A ver, quen?
de verdad, por se preocupen, eso quedou moi ben, e se hai algo que está mal e haxe que refacer, vais a refacer, sin problema ningún, pero a obra quedou ben en general. E, por certo, don Emilio, iso que dice que quedan charcos, eu, co director de obra, metendo o metro, sí, da igual que lle guste que non, porque eu estuve en Alín para comprobar se iso era unha chapuza ou non, e non é ninguna chapuza, e unha lámina de auga de menos dun centímetro non é ninguna poza ni ningún centímetro. É don Emilio. O metro non minte. O metro non minte. Por tanto, en fin, por certo, que vostede dice que o IBI. Sabe canto representa o IBI no presuposto de Monforte? En números redondos, Pois representa o 22%. O 22% do presuposto de Monforte é o IBI. Fíxense vostedes. O sea, que tampouco non é unha cousa do outro mundo, que non estamos aquí con o 80% do presupuesto. Torno ao 22%, 22,22% do presuposto. En relación tamén co IBI, por que outros teñen o IBI máis alto que a nós? Porque fixeron o que non fixemos, que foi revisar a ponencia de valores. A ponencia de valores foi revisada por todos os concellos de arredor, menos o Monforte. E agora hai algún que ten incluso máis alto do 0,60 o IBI, pero hai outros que con 0,50 ou 0,55 teñen o IBI máis alto que o Monforte. O sea que tendo menos porcentaje, costa máis. Por que? Porque a ponencia de valores está actualizada a precios actuales e a nosa ven dos anos 90. A última fixose cando gobernaba precisamente o Partido Popular, desde aquela época. E que son fai 30 anos aproximadamente que non se tocou a ponencia de valores. Así que, por eso, nós temos ese IBI tan baixo, ainda que teñamos o 0,60, por obligación, como dicía a doña Cati, de unha orden ministerial, de un decreto, mellor dito, un decreto lei do Estado, da época do 2012, cando era o señor Montoro ministro de Economía. Me gusta dar os datos para que así se sepa ben do que estamos a falar. Don Emilio, fala vostede de festas rimbombantes. Non, me niego a eso. En Monforte ten boas festas, pero non ten festas rimbombantes. Porque ten unhas festas para todos, nas rúas, nas plazas, en todo o Monforte. E, evidentemente, na zona principal das festas, que é a Esplanada da Compañía, hai un punto central, como en todas as cidades, bueno, pois aí hai unhas actuacións que para sí quixeran outras festas. Hoxe as festas de Monforte son un referente en Galicia. E se fala das festas de Monforte en toda Galicia. Por tanto, eu creo que é importante e bom para todos, que nos visite xente durante as nosas festas patronais. Doña Cati, dice vostede que a situación económica do Concello é complicada, pero usted non digo. Dixo vostede que a situación económica do Concello que era complicada. Sí, teño aquí anotado porque o dixo vostede. Escoite a grabación, escoite, se non é verdad que dixo que era complicada, eu pido disculpas, pero se é verdad que vostede dixo que era unha situación complicada, vostede vai ter que pedir máis a mí, porque o dixo. E de complicada nada. A situación económica do Concello é moi boa. Non hai débeda, ou é moi pequeniña, e é por un crédito para a piscina, para unha inversión, non para gasto corrente, moitos ou menos. E, por tanto, mire, falaba vostede tamén, doña Cati, de que non é obrigatorio repercutir a tasa. Primeiro, as tasas por lei é obrigatorio repercutirlas todas. Iso primeiro, todas. A lei dice que hai que repercutir o 100% do costo da tasa. Porque, senón, hai que pagarlo con outros impuestos. Pero xa independentemente da directiva europea. De feito, aquí non a viñemos facendo, que o lixo pagábamos os impostos unha parte importante. E, de feito, agora, coa directiva esta europea, onde transpuxo o goberno de España, e logo ten que transpoñer a Xunta, e así sucesivamente, e nós na ordenanza, nos démonos 20 anos para repercutir a totalidade da tasa. Creo que sale a €1 por ano de incremento para igualar o costo da tasa á repercusión do recibo. 20 anos, imagínese vostede. Así que, hombre, en fin, fotos do alcalde, mire,
Eu non digo que o señor Rueda salga moitas fotos, pero claro, é o presidente da Xunta. E eu non son quen lle pago aos medios de comunicación por sacarme na... Pode salir unha página de publicidade, un cuarto, un faldón, iso sí que é publicidade. Pero as fotos de como se dice, de inaugurar unha obra, de anunciar alguna cousa, iso é porque se traballa. Iso non se paga, iso fan os medios. Ola, usted, cando sale por aí, que sale algunas veces, paga, usted tamén, sí. Paga. Pois entonces, hombre, xa dirá usted que motivo ten usted para salir, cantas obras inaugura, cantas obras gestiona, cantas inversións fai, digamos vostede, non? Claro, é que de verdade, decir ese tipo de cousas, mira usted en calquer página web da Xunta, de calquer concello onde ustedes gobernan, están os alcaldes aí sí ou non? Está o presidente da Xunta aí sí ou non? Miren as diputacións de goberno, pois se gobernan dúas, en Pontevedra e en Ourense, a veces os presidentes de Ourense e de Pontevedra están na página web da Diputación en actos que participan. A ver, deixense desas tonterías porque non levan a nada e é evidente, se o alcalde está facendo unha gestión, pois que salgan unha foto, que tampouco son moitas, Eu non vexo que haya tanta foto do alcalde de Monforte, pero non me preocupa, porque as fotos, como comprenderá, xa o teño bastante superado. Eso podría ser en tempos, hoxe non. Eso, hoxe, afortunadamente, non me preocupa eso. E se dixen antes, mire, como decía salimos o tema do Consello de Contas, porque como dixen antes que a situación era complicada, home, pois resulta que me dicen o contrario. Me dicen o contrario. E en transparencia, moito por encima da media. Moito por encima da media. Non digo que seamos os mellores, tampouco me dicen eso, pero me dicen moito por encima da media. O sea que non é un poquito, non son unhas décimas. Moito é moito. E como ben dicía doña Gloria, home, se non subimos o IPC e a costa da vida sube, estamos baixando os impuestos. Iso é aquí en todos os sitios. Claro, que pasaba cos salarios cando non se subía como o IPC? Que perden poder adquisitivo. É dicir, está baixando o salario. Pois no resto dos impuestos tamén é igual. Por tanto, iso é así de claro. E o de Sogama, doña Cati, usted cree que nos gustaría subir a ter que aplicar o coste de Sogama no recibo? Pois para nada, porque o concelleiro non ve un euro. Iso se recauda e se manda a Sogama. Pero nós non temos ningún interés, ao contrario, ainda se fora que iso veña para o Concello, pero non ven. Iso deben saber os ciudadanos. O incremento, ademais, nos recibos dos que van á casa, os que van ao banco non, porque só vai o apunte bancario, pero os recibos que van á casa xa vai o costo do Concello e o costo de Sogama. Por tanto, iso é o que se debe saber os ciudadanos. E, home, cando non se sube ninguna tasa, cando só se repercute o IPC en dúas tasas obligadas por contrato que non fixo este equipo de goberno. Porque o contrato da auga fixos na etapa do goberno do Partido Popular. E o contrato do lixo fixos na etapa do goberno do BNG. Iso é así. O da auga acaba ahora, dentro de un ano aproximadamente, e o do lixo ainda lle quedan 6 ou 7 anos de prórroga do contrato. Pero nos fixemos na nosa etapa de goberno, fixéronse antes. Eu non digo que se fixéramos nós non teria que estar igual o IPC posto, porque eu creo que sí, que están todos os contratos, prácticamente todos os contratos. Pero, home, non botar a culpa a eso nós, en fin, e non votar a favor, pois tamén me parece unha cousa moi rara, porque senón, que había, ustedes que votarían a favor? Claro, se non subir os impostos, incluso baixalos, porque non subindos e baixalos, e se non vostedes non votan a favor, que querían? Que os baixáramos e despois veñen vostedes pedindo non, é que usted maltrata ao casar, non, é que usted non sei que, había que poñer doble autobús. Hombre, a ver, por favor, non se poden pedir gastos se non hai ingresos. Porque, entre outras cousas, por suposto, hai que cuadralo. Hai que igualar gastos, ingresos e gastos. Pero, bueno, cada ustedes son moi libres e o que quero explicar aos veciños como funciona isto. Así que, rematado o debate, sometemos a votación a aprobación da modificación das ordenanzas fiscales para o ano 2026. Votos a favor. 9 votos a favor. Votos en contra. Un voto en contra desperta. Abstencións. 5 abstencións do Grupo Popular e BNG. Queda aprobada, por tanto, inicialmente as ordenanzas fiscales para o ano que ven. Punto número 4.
unha moción do Grupo Municipal Socialista para instar a Xunta de Galicia a levar a cabo canto antes o desdobramento do corredor Lugo-Monforte na súa totalidade. Ditame da Comisión, por favor. Tamén é favorável a proposta, con 8 votos a favor dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Grupo Municipal Experto Monforte e Grupo Mixto, e 2 abstencións do concelleiro e da concelleira do Grupo Municipal Popular e que se somete a decisión plenaria. Pues muchas gracias, señor secretario. Para expoñer esta moción, ten a palabra don Iván Torres. Moitas gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todo o mundo. Bien. Como bien dice o título da moción, a finalidade é instar a que se lleve a cabo cuanto antes o desenvolvemento do corredor Lugo-Monforte. A Xunta de Galicia acaba de anunciar fai poucas detas a aprobación dun proxecto trazado en torno do tramo Nadela, Pobra de San Xiao, que literalmente, según a nota emitida pola Xunta de Galicia, concluiría a autovía de Lugo a Sarria. A citada nota que publica a Xunta di o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, informou esta mañá de que o Consello aprobou hoxe definitivamente o proxecto trazado para culminar a transformación do corredor Nadela-Sarria, nunha vía de alta capacidade. Deste xeito, salientou que dará rematada a autovía entre Lugo e Sarria, que dá servicio no eixo de que atravesa aproximadamente 100.000 veciños e veciñas. E continúa dicindo, trátase da conversión na autovía do último treito do corredor Nadela-Sarria para completar o desbordamento. Pois bien, é toda unha declaración de intencións por parte da Xunta de Galicia que non nomea a Monforte de Lemos en ningún momento. Nen sequera cando está previsto ou planeamos no futuro próximo, algo así sería de agradecer. Senón que directamente fala xa desdobramento do corredor 22 Lugo-Sarria, que é un corredor que non existe. Non existe por a sencilla razón de que o corredor 22, como ben aparece no catálogo de estradas da Rede Autonómica de Galicia, se chama corredor CG22 Nadela-Monforte, e tamén nuns cartéis ben grandes que están na vía, do seu comenzo Nadela, e tamén en Monforte, onde dice vía de altas prestacións Lugo-Monforte, non Lugo-Sarria. Ben pode ser tamén un olvido producido por esa desconexión que ten producido entre a Xunta de Galicia e Monforte, que hai tempo que non aparecemos como cidade nos seus plans, ata o punto que non realizan ninguna inversión máis alá das necesarias e obrigadas por exercicio das súas competencias e incluso deixando de facer outras das que teria que facer fronte tamén no exercicio das mesmas súas propias competencias, como pode ser, por exemplo, o acceso ao Porto Seco, a gardería infantil, entre outras moitas máis. Ou ben pode ser tamén que sexan perfectamente conscientes do que fan e demostren unha vez máis que pretenden continuar por ese castigo permanente a cidade de Monforte e a todos os monfortinos por parte do Partido Popular. Este grupo municipal xa defendeu neste pleno iniciativa solicitando a conversión de todo o corredor en autovía hai uns anos e tamén aprobaron iniciativas nese senso tanto da Diputación de Lugo como no propio Parlamento de Galicia, pero parece claro, polo antes exposto, que a Xunta de Galicia non ten a máis mínimo interese en desdobrar o trazado ata Monforte. E tan é así que xa lle ten cambiado ata o nombre á vía, para que ninguén se chame enganos. Por todo exposto, o Grupo Municipal Socialista somete a votación este pleno para a súa aprobación. Seguinte acordo, primeiro e único, instar a Xunta de Galicia a cometer canto antes o desdobramento da vía de altas prestacións Lugo-Monforte, coñecido como Corredor 22 Lugo-Monforte na súa totalidade, desde Nadela hasta a cidade de Monforte, tal e como aprobou por unanimidade o Parlamento de Galicia. Eso é todo, nada máis. Pues moitas gracias, señor Torres. Don Germán. Sí, bueno, pois contradicindo, por suposto, o que dice a señora Gloria de que nunca lle votamos as cousas a favor, eu non sei como é capaz, porque isto hasta lle votamos na comisión informativa. E, por certo, que saben todos os monfortinos que nós lle votamos a favor un montón de mocións que traen vostedes aquí. Eso xa que quede claro, porque minten máis que falan continuamente. Entonces, nós, Experto Monforte, aproballe un montón de mocións que entende, como pode ser esta. Efectivamente, hai un corredor, Nadela Monforte, 45 kilómetros, o 19 do 12 do 2008 inaugurase o Nadela Sarria, despois van inaugurando pois no 26 do 10 do 2012 a inauguración dos 7 kilómetros de Sarria, Incios e desdobramento, hai conversión en autovía Pobre de San Xulián Sarria, no 2022 licítase o desdobramento Nadela Pobra de San Xulián, o 23 do 11 entra en servizo ese primeiro tramo de 9,7 km, que, bueno, por lo menos
en vez de ir a 90, pois aí xa podes ir a 120, e o certo é que é superpositivo. Efectivamente, non sabemos se pasa algo dende a Xunta de Galicia como Forte de Lemos, pero nós, moitísimas veces, como pudo ser o tema desta Fabiola García que non quixo poñerse en contacto con vostedes por o tema dos pequenos migrantes, pois nós dixemos aquí que é unha falta de respeto, é unha sinvergüencería por parte da Xunta de Galicia, porque, políticamente non o entendemos. Pero, tamén somos libres de poder dicir que vostedes fan o mismo con nós e para mostrar un botón co tema da piscina, que, por certo, se non lo explicara como oposición, porque a min o que me deixou abrallado, a min de que eu por motivos laborais non vou a moitísimas das cousas, que inviten vostedes os do club de natación e que non inviten a oposición, é unha sinvergüencería igual que a desta Fabiola. E nós podemos dicilo. Pero vamos con este tema porque, efectivamente, nós estamos absolutamente a favor de que, ademais de que se faga, por suposto, Nadela a Sarria, que nos parece ese desdobramento perfecto, pois tamén nos gustaría que se fixese desde Sarria hacia Monforte. E vemos que vai de 9 en 9 kilómetros. O certo de 45 kilómetros fixeron 25, van quedar 20, e en esta previsión, pois o mellor no 2037 ou no 2038, pois teremos a suerte de que se faga. O certo é que non hai que perder de seguir pedindo a Xunta de Galicia, e nós, por suposto, estamos absolutamente a favor, e como non pode ser de outra maneira, vamos a votar favorablemente a esta moción, porque, efectivamente, a nós sí que nos hubiera gustado que se executase moito máis rápido, porque é certo que dende o 2008 ao 2038 pois van pasar 30 anos para que, ademais deste corredor de alta prestacións, pois se faga unha autovía, que é o que realmente pode facer que, circulando a 120, pois nos poña a 23 ou a 25 minutos de Lugo, que sería moi positivo para Monforte en todos os aspectos. E máis nada. E o que sí que me gustaría, se non lle importa, señor alcalde, a min gustaríame que nos tratara a todos igual. Ahora mesmo acaba de falar Cati e vostede non lle chamou a atención. Entón, non fago o que lle dé a gana, por suposto, porque xa o vai facer, pero claro, se nos ten que tratar a todos igual, trátenos a todos igual. Porque a uns deixalle falar, a este deixalle falar, a outro non sei que, non sei quanto, a mí xa me chamou a atención para mí por nada. Gracias. Pois gracias, don Germán. Usted fíxese como non interrumpa vostede, de malas maneiras como fai vostede. Doña Cati non estaba facendo das maneiras que estaba facendo vostede. Se non houbera chamado a atención tamén. De forma educada, ela dicía que esa palabra non había dito. Si a dixo, porque xa escoitará se quere, pero xa o aclarará, non se preocupe. Pero non é o mismo dicirlo dunha maneira que dicirlo de outra. Igual que vostede ahora se expresa dicindo sinvergüencería. Home, a ver, eu a vostede non lle chamo sinvergüenza. E vostede está moi equivocado. Porque vostede non é goberno. E vostede compárase con un goberno. Porque a señora Fabiola ven a Monforte e aquí hai un goberno. Do color que sea. Hai un goberno e un alcalde. E por respeto institucional debo avisar. Por certo, na segunda visita avisou, e foi un compañeiro que eu non podía ir, que estaba na Diputación, foi un compañeiro a acompañar a señora conselleira. Por que non o fixo da primeira vez? Pois é unha falta de respeto. E eu digo unha cousa, usted estáse comparando con un goberno cando non ten sentido. Por exemplo, cando a Xunta de Galicia inaugura unha obra, non invito aos grupos parlamentarios. Non van os parlamentarios ás inauguracións. Invitan os gobernos de turno, pois o Concello, de Ourense, o Concello de non sei onde, porque é un goberno. Non invita os concellales da oposición. Non o invita. O sea, que non veña usted aquí dicindo cousas que non son. Eu, desde logo, se vostede se califica a sí mismo, é cousa de vostede. Pero se sinvergüencerías, bueno, tiña que facerse mirar un poquinho a prova do algodón. Don Emilio. Ben, vamos teñernos ao asunto que é o que nos trae aquí é unha iniciativa, a ver se os acabamos o pleno hoxe. Ten ustedes unha iniciativa que evidentemente vamos a votar a favor. Vamos a votar a favor porque é de xustiza e é de recibo. Demóstrase máis unha vez pois a importancia que ten Monforte,
que ten o sur, o interior de Galicia, o sur de Lugo, esas dúas velocidades a que vai o noso país. Para que se fagan unha idea, as tres únicas cidades, vilas ou como queran chamarlle, de máis de 15.000 habitantes, vamos ser generosos cos habitantes, que non teñen conexión por autovía coa súa capital da provincia, son o Barco, do Valderras, con Ourense, que non ten autovía, si teñen posibilidade de ir a Rúa, a Budiña, bueno, en fin, pero con Ourense non teñen autovía, que está en proxectos, a 36 tamén depende do Estado, pero vamos a centrarnos no noso país. Viveiro con Lugo, que tampouco ten autovía, inda que sí ten a 8, pero tampouco hai unha autovía por a Grañidoira que podía ser, e Monforte con Lugo. Vamos mirar miramos quen goberna ou quen gobernou históricamente nos últimos 15, 20 anos neses concellos. Isto é unha realidade, o que estou contando. O que coincida, ao mellor é unha apreciación miña. Curiosamente, nesta política de clientelismo que ten a Xunta de Galicia, porque é así, a quen non lle guste, pero é así, viuse que estes días, cando se anunciou que se iba a aprobar ese desdoblamento de autovía ou o orzamento, que se empezar os trámites, os traballos dende por San Julián hasta Lugo, coincidiu no tempo cando fixeron ese acordo político en Sarria. Coincidiu no tempo. Curiosidades da vida. Repito, o que lle estou contando é a realidade, porque está aí, e as curiosidades é para quen non queira entender e quen non queira valorar. Estamos dicindo aos monfortinos, e a moita outra xente, vosotros non sabéis votar, porque decimos en castellano, porque en gallego cóstanos, nosotros non sabéis votar, mirad lo que se hai facendo. E isto que está pasando, encubertamente, evidentemente, o Grupo Popular, que nos ostenta o goberno da Xunta, vai me dicir que eu estou pasado da cabeza, que son coincidencias, que non ten nada que ver, que, en fin, un montón de cousas, a recordar o pasado político, en fin, defender o indefendible. Esta é unha realidade. É unha realidade. Despois, as coincidencias, cada un as colla como queira. Non vamos a votar a favor, tamén hai que explicar o porqué, porque hai que lembrar que hai que levar, pensar, pois, o tema de que cando se fixo o corredor xa quedou prácticamente expropiado, preparado para facelo. Ten un custe concreto. É certo que hai que dicilo, daquela, cando se fixo o corredor, os cartos viñan fixarse supostamente con cartos con fondos europeos. E tamén sabemos que en Europa non gusta que haxa autovías gratuitas, non é de gusto. Entón, fixáronse eses corredores de cartón piedra, como chama algunha persona conocida, que xa se cobraron vidas, porque hai que adaptarse ao tráfico e ás velocidades. Costaron vidas, Non quero dicir que sexa culpa de quen goberna. Cuidado, entendamos as cousas. Creemos que se debe de facer, que se debe de doblar, e que non se debe de deixar de facer esa política de clientelismo que tanto non estamos, que xa parece que estamos acostumbrados. E non vamos a votar a favor, e non vou enredar moito máis, porque non ten moito máis para onde ir esta iniciativa, máis que a contar co voto favorable. Gracias, don Emilio. Don José Luis. Moitas gracias e boas tardes a todos os compañeros e a todos os presentes. Miren, tanto o señor Emilio como o señor Iván, que presenta a moción, o señor Rueda é un presidente serio, sensato, coherente, con moito sentidiño, que o único que fixo foi anunciar algo real que vai a cometer ao longo do ano 2026 e licitar próximamente, que non ten por que coincidir co que comenta o señor Emilio do anuncio do convenio ca nosa localidade próxima. En primeiro lugar, dentro do noso grupo municipal queremos expresar o noso recoñecemento á importancia estratégica que supón o desdobramento do tramo do corredor entre a Pobra de Xanxiao a Tanadela, quedando o tramo entre Sarria e Lugo completado e así poder ofrecer un proxecto que conta con unha planificación garantizada e un desenrolo firme.
Non podemos olvidar que unha vez rematado este tramo tamén é beneficioso para todos os monfortinos, que nos desplazamos e que xa vamos a reducir considerablemente o tempo de viaxe, a seguridade vial e a conectividade regional. Teñen a certeza absoluta que anunciará o seu debido tempo o desdobramento entre Serra e Monforte, que seguramente se fará en tramos como se acostuman a facer este tipo de obras. E tamén teñen a seguridade que este tramo de corredor que queda pendiente se fará o seu debido tempo e co seu debido presuposto. Quero recordarlle que temos un presidente da Xunta que ten presupostos e que aproba presupostos cada ano, que non os prorroga como fan outros que gobernan sin presupostos ou presupostos do ano 2022 que vostedes, Bloque, BNG, apoian en Madrid. Quero tamén recordarlles que temos un presidente que non fai anuncios no aire e que cando fai un anuncio é porque xa é unha realidade que está a piques de executar. Entendemos que a defensa e a promoción da infraestructura debe facerse dende unha posición baseada na realidade presupuestaria e na existencia de proxectos concretos e viables, de modo que se podan garantir avances efectivos e non meras expectativas. E teñan claro que o desdobramento entre Serra e Monforte vai vir antes do desdobramento da A76, a chegada da AVE a Lugo ou a circunvalación da rotonda entre Futas Bonanza e a Nacional 120, que isto depende do Goberno Central que vostedes, señores BNG, apoian en Madrid aos señores do PSOE. Entonces, o noso grupo municipal non anunciará ningún proxecto que non poida basarse nunha realidade presupuestaria e na existencia de proxectos concretos e viables. Para iso xa están vostedes, que anuncian 10 millóns de euros para unhas tuberías de auga e convenios que estamos esperando e que non sabemos nada deles. A ver se con un pouco de sorte se conseguen reparar as fochancas da A76, que depende do Estado, da Nacional 120, da Nacional 120 e o mal estado no que se encontra esa estrada sin pintar e co conseguinte peligro que os vehículos transitan nela. Despois na súa moción dicen que a Xunta de Galicia que aquí en Monforte que non invirte, que nos teñen un pouco olvidados ou olvidados de todo. Mire, vou recordar algunhas das inversións que fixa a Xunta de Galicia aquí en Monforte, que foi axuda a climatizar e acondicionar a Casa de Cultura, axuda para o aparcadoiro do polígono industrial, que deberían explicar como teñen vostedes esa axuda, os monfortinos, do aparcadoiro do polígono, axuda para reparar a cúpula do Colexio dos Escolapios, axuda para acondicionar o Colexio do Daviña Rei que se invertiu 1,5 millón de euros, axuda para obras no hospital que se está co plan director, axuda para ampliar o Instituto da Pinguela aproximadamente con un importe de 500 millóns de euros, axuda para implantar a escola taller que se implanta todos os anos e que leva cada ano 500 millóns de euros, axuda taller obradoiro, escola de emprego, axuda que lle ofreceu a señora Etel e que vostede non aceptou para renovar o saneamento de auga Monforte. Axuda para os ranxos dos camiños, que a Xunta manda cartos para os ranxos dos camiños, etcétera. É dicir, que a Xunta de Galicia non só ten olvidado Monforte, que Monforte lle aporta unha cantidad de cartos. Entonces, nós como grupo municipal, nós sí que estamos agradecidos a vostede, señor Tomé, como presidente da Diputación, porque, lóxicamente, que Monforte, gracias aos convenios firmados ca Diputación, trouxo moitos beneficios para Monforte, do cual o felicitamos neste salón de plenos, estamos moi agradecidos. Eso nos chamamos de empatía política. Nós esta moción vamos a votar a favor, porque creemos que é un beneficio para todos os monfortinos. Nós queremos que se desdobre o tramo desde Serra a Monforte, chegará o seu momento, cando estean metidos nos presupostos, e nós temos unha empatía política, e eu creo que esa empatía política, se non se ten pola parte súa, non se vai a ningures, porque aquí vostede, neste salón de plenos, ten dito moitas veces que o señor Feijóo é un mentiroso, que o señor Conde non fixo nada en Monforte, que a señora Etel non era boa conselleira,
Ahora tocará a miña compañera Cati, que xa en algún momento, ahora como diputada, pois xa en algún momento dixo que solamente se dedicaba a facerlle fotos ao señor Javier Arias, que cando falo eu subo pan, ou cando a señora Cati está máis guapa calada que falando. Entonces, eso chámase... Gracias, hombre. Moi amable usted, moi simpático. Señor Torres, segundo turno. Oiga, señor alcalde, está difícil, o de defender que la autovía se acabe en Sarria. Está difícil. Por lo menos usted se ciña al punto, no viene aquí a quejarse de que lo invitan a inaugurar una piscina. Mire, fíjese una cosa, beneficioso para todos, sí, hasta para os que van a pé, porque chegan antes a Sarria, pero despois o resto é por outra vía. Yo, como sigue hablando también el presidente, a usted sí le van a dar un premio, porque yo mencioné las obras de la Xunta, pero mire, claro que hay obras que dependen del gobierno central y los carnavales de Cádiz, pero aquí estamos hablando del corredor Nadela-Monforte. Corredor Nadela-Monforte, y fíjese, yo no he puesto en duda que el presidente de la Xunta sea un hombre serio y sensato, como usted dice, parece que me lo replica y no dije el momento. Lo que digo es que la Xunta no está hablando para nada de Monforte. Y hablo del anuncio que hizo el presidente en la obra, porque es quien lo anunció. Ahora bien, hay un acuerdo unánime del Parlamento en 2014 para el desdoblamiento del corredor hasta Monforte. Y vaya para 11 años. Fíjese usted. La población está en la zona sur y para nada se tiene en cuenta la segunda ciudad de la provincia, porque una autovía no es solo una cuestión de rapidez y de comodidad, también lo es de seguridad. Luego hablamos aquí en otras mociones de fomentar la seguridad en sitios que prácticamente pues, están al mismo nivel que cualquier otra. Usted y cualquiera que trabaje un poco en temas de siniestros sabe la alta siniestrabilidad que tiene esa carretera, con atropellos de animales, de personas incluso, ¿verdad? En fin, sabemos de lo que hablamos también de seguridad de la gente, no de llegar antes. Yo creo que la Xunta tiene que ponerse manos a la obra y preparar una documentación necesaria para el desdoblamiento del corredor. Y ustedes, si son sensatos, deberían pedir lo mismo. Lo que me temo es que no lo piden porque no les van a hacer caso. Bien entendido. Para empezar, antes de acabar con el mismo. Lo que tienen que hacer es preparar el proyecto, someter un estudio de impacto ambiental para que en 2028 se acaben estas obras y el proyecto esté listo para licitar. Y cuando digo que hagan algo, no me refiero a votar a favor, me refiero a que, como usted ha dicho, las grandes influencias que tiene la portavoz en el gobierno gallego y en la Xunta de Galicia, pues que intenten hacer algo por su pueblo. Si de verdad quiere ser alcaldesa algún día de Monforte, yo creo que la mejor forma es haciendo cosas para su pueblo. Haciendo cosas para su pueblo, además de criticar la labor, las que hacen otros, porque es lícito y lógico, usted tiene otro punto de vista y es lógico que contradiga lo que se hace, pero también traer algo, apoyar algún proyecto de vez en cuando, que se vea su firma en algo que se haga, pues también sería positivo. Y eso es todo, nada más por mi parte. Creo que he concluido, no me queda más. Muchas gracias. Don Germán, segundo turno. Renuncio ao turno, don Emilio. Sí, porque hai que aclarar certos puntos, porque aquí hai xente que nos está escoitando nas súas casas, e parece que hai que aclarar certas cousas que tiño tempo. Non? Temos un presidente consentidiño, claro que temos, que todavía ten no cargo a conselleira de Medio Rural e a directores, despois de arder casas. Xa falamos no último pleno. Despois de arder casas, aquí non dimitiu ni Quisqui, nin se cesou a ninguén. E despois temos un presidente consentidiño. Vale, se vostede o ve así, eu non lle traigo nada escrito. Non lle escribí nada. Porque para decirse, hai cousas que hai que ter... Falamos de que se porta ben como Monforte. Fai o que ten que facer. Que nós, de momento, pertencemos a Galicia. Non temos que pedirlle as cousas, as axudas. Hai certos convenios que o Concello a dire eses convenios e se ten esas axudas. Pero onde está a gardería, onde está o Nazo co Porto Seco, que levamos 12 anos poñendo ali unha partida orzamentaria que non se fai, despois dicimos que foi culpa do Estado. Bueno, pois agora parece ser que o ano que ven a ver quen é culpa. A ver como van as cousas. Ojalá non pase eso, pero... E que así... Dicen que invertimos no Instituto da Viñarrei, no da Pinguela. Claro, porque é deles. Ou deixamos cair ou invertimos. Ou levamos os pequenos á escola outra vez en Zocas. De verdad, é que hai veces que...
E isto é faise clientelismo co política. Clientelismo, mira o que pasou que nos Lexos, pero en Ribeira, baseándose nunos tránsfugas, sí, legalmente, pero baseado nunos tránsfugas, pois cambiaron o goberno, e o día seguinte foron a ofrecer unha residencia, que estaba bloqueada non sei canto tempo. Ofrecerlla, ahora que ya fagan xa veremos, lo vamos viendo. E pasa igual aquí, con esta serie de cousas, que vostedes non están no goberno, que xa sei que se vostedes gobernara, ao mellor outro caso, pois tiñan outra visión de Monforte. Pero é que, curiosamente, esas curiosidades que lle foron nombrando antes na primeira intervención coinciden en gobernos donde non está gobernando. É curioso. E é unha forma de castigar. Eu lle vou dar un consello. E non son de consellos que non son tan bellísimos como para dar consellos, pero ao mellor busquen a outra táctica. Incentivar aos votantes con feitos, non castigalos, que eu creo que ya isto faron moitos gobernos e están equivocados. Non vamos votar a favor desta iniciativa porque é necesario e gustaríame, pois, igual que todos os que estamos aquí, que algún día vamos morrer, pero que morramos de vellos todos e que acordemos, porque o paso que vai dubido moi. Moitas gracias, don Emilio. De moi bellos. De moi bellos. Bueno, don José Luis, segundo turno. Moitas gracias. Xa non sei por onde empezar, porque, mire, vamos a ver, voulle dicir. Señor Emilio, don Emilio, señor don Emilio, efectivamente, señor don Emilio, non se enfade. Non vou entrar moito na súa polémica, porque, bueno, feixo con un comentario ahora fora do lugar, porque vostedes é dos que non comen nin deixa de comer. Porque, mire, vostede ahora está se queixando do Camposanto, e sí que ten razón o señor Tomé, e voulle a dar. Porque o Camposanto, desde a época do señor Nazario, non se volveu a tocar. E a época do señor Nazario, pois foi a época que máis se leva invertido neste concello, e foi a época do PP. Cando estiveron os vostedes gobernando, cas súas siglas, nin comeron, nin deixan comer, como fan sempre. E máis, están apoiando a un goberno central que está facendo o mismo e que ten abandonado un montón de sitios, concretamente Lugo. Fai 4 plenos ou 3 plenos, trouxemos desde este grupo municipal, trouxemos este salón de plenos, trouxemos unha moción para instar ao goberno central a que puxera trenes con máis frecuencias hacia Ourense, que puxera, que se volvera a poñer o tren nocturno que ven a Barcelona, e votanos en contra. Eso non se chama empatía política, nin se chama ter coherencia a favor dos monfortinos. Nós, nesta moción, vamos a votar a favor, independentemente que se lle pida a Xunta, que se lle pida ao Goberno Central ou que se lle pida a Unión Europea. Nós temos que votar a favor porque é algo que nos beneficia a todos os monfortinos. E xa o tramo que se anunciou agora, que está anunciado por dentro dos presupostos, é un tramo que nos favorece a todos, e que temos que estar contentos de que se faga ese tramo, porque se nos guiamos por o goberno do bloque, volveríamos a andar en bicicleta. Se volven ustedes a gobernar, volvemos a andar en bicicleta, porque é o que queren ustedes, e volvemos a andar cun pañuelo na cabeza, e volvemos a andar con as zocas, e volvemos a andar, que é o que queren ustedes, que ustedes volven para atrás en vez de andar para diante. Non nos están vendo, que non comen nin deixan comer. Moitas gracias, non vamos a votar a favor, que o sepa que non vamos a votar a favor, que queremos o mellor por monfortinos e para toda a ciudadanía. Gracias. Gracias, don José Luis. Señor Torres, turno de peche. Sí, muy brevemente. Yo estoy intentando cedirme al orden del día, pero es imposible. Aquí todo el mundo habla de lo que le parece. Mire, bueno, deixando o tema das zocas e das bicicletas a un lado, que non sei que pinta aquí. Presidente serio e sensato sí é, pero fíjense, de ineficacia, de abandono, las catástrofes que han sonado recientemente han demostrado el nivel al que han llegado ustedes donde gobiernan. Y lo peor no es eso, lo peor es la indiferencia después con las víctimas y los resultados. No, pues dígame usted qué se ha hecho aquí, como lo dijo don Emilio, después de todo lo que ardió y todo lo que sucedió, el verano que viene, acuérdese, vamos a estar aquí y más de lo mismo. Pero claro, ustedes no pierden la casa, la pierden otros. Hemos concluido ya con tanta vuelta por la agricultura, por mi parte. Moitas gracias, señor Torres.
A verdade que foi vostede falaba de empatía, eu creo que de simpatía foi a súa intervención. A mí me fixo de logo pois cambiar o chip de moitas intervencións que hai. Bueno, falaba vostede do José Luis do señor Rueda, do presidente Rueda. Eu teño que dicir que para mí o presidente Rueda é unha persona educada, sin duda. Outra cosa é que este de acordo con ele políticamente como goberna, que é outra cosa. Pero, a diferencia do que era o señor Feijóo, que mentía e, además, estaba sempre por encima do ben e do mal, te miraba por encima do ombro, como se ele fora tan alto, un poquinho máis alto que a min pero tampouco só o baloncesto. E ese sí que mentía, porque dixo que iba a traer o AVE a Lugo, e ainda non vin hoxe, o AVE do señor Feijóo. Iso prometeu no mitin do Partido Popular en Lugo. Pero, bueno, máis alá dos coincidencias políticas ou non, eu lle podo decir que co presidente Rueda non é que teamos unha relación de amigos, pero tamén é certo que cando chamo me colle. Isto tamén é ese. E debo dicilo, xa o dixen incluso algo vez no medio de comunicación e el me chamou para dar máis gracias. Porque é verdade. Eu cando é unha persona que é educada, pois o digo. Depois coincidiré, non coincidiré con el políticamente. Porque la dun partido son doutro, pero é certo que é unha persona educada. Dito iso, dice vostede, é que aproba o presupuesto cada ano. Home, claro, ten maioría absoluta. E, por tanto, pues, sería do género tonto que non vai aprobar o presupuesto. Pero, dice vostede, bueno, no Estado non. Oiga, no Estado non, porque non ten maioría absoluta. E se vostede fai memoria, na segundo mandato do señor Rajoy, o segundo mandato, cando non tiña maioría, votou 3 anos prorrogando o presupuesto. Non aprobou ningún no segundo mandato. Entón, claro, a ver, vamos a mirarnos todos todo, porque senón parece que estamos engañando a xente, non se trata disso, non? Dice que fai anuncios que se cumplen. Bueno, aí xa, ves, unha cousa é a educación e outra cousa é que cumplan. Mire, eu recordo fai 2 anos, antes das municipales do 23, prometeu 6 millóns de euros para invertir aquel ano na Ronda Leste, en Lugo. Eu dixen que era imposible, que era unha gran mentira. E fíjese que era unha gran mentira que ainda hoxe falta o primeiro metro e o primeiro euro por facer na Ronda Leste. Porque é imposible. E sin embargo, puxo no presupuesto. Este ano, vou dicir, mire, puxo na variante de Viveiro 4 millóns. Por certo, rebaixaron, fixeron rebaixas, porque antes se poñían 6, ahora se poñen 4. Na Ronda Leste, no 23 eran 6, ahora poñeron 4, pero tampouco os van a gastar. Pero sabe por que non van a gastar? Porque o normal sabe o que sería? O normal sería decir, que hai que facer para facer a Ronda Este ou a variante de Monforte, calquera, que hai que facer? Para que facer, por facer o estudio de impacto ambiental. A continuación hai que ver cal vai ser o itinerario desa estrada, hai que elixir cal vai ser o percorrido. A partir de aí, resolto eso, hai que expropiar os terreos. E unha vez que teño feito o proxecto de expropiación e usted teña pode ocupar os terrenos, fai o proxecto constructivo, licita o proxecto constructivo e depois executa as obras. Todo eso leva anos. Por tanto, é imposible. Eso que puxo nos presupostos deste ano é outra mentira. Non me veña dicindo que ejecuta, porque non vai ejecutar nada. De todo eso non vai ejecutar nada. Porque é imposible. Porque ten que facer estes pasos previos que lle estou dicindo. Entón, se sabe que lle vai costar, eu que sei, unha obra calquera, a variante de Viveiro, a Ronda Este, calquera obra. Se sabe que lle vai levar, ou tamén, por exemplo, a de Caurel. Fíxese vostede a de Caurel, que agora dicen que para no 2028, pero é que a de Caurel caeu no mesmo mes, no Nadal, de fai 3 anos, igual co ponte de Pedrafita. Os pontes de Pedrafita, que son complicadísimos, algún de 900 metros, unha burrada de puente, están funcionando fai máis dun ano, fai un ano. E vostedes en 200 metros que cae unha carretera no Caurel e está sin empezar a arreglar. Sin empezar. E agora dicen que po 28. Largo me lo fía, 3 anos aínda, 200 metros no Caurel. E logo falamos do rural. Por tanto, mire, o que hai que facer dunha obra dese tipo é dicir, por que hai que empezar? Por a declaración de impacto ambiental, que é obrigatoria. Canto costa eso? 300.000, 500.000. Pois presupuesta eso porque é o razonable, é o lógico, é o creíble.
E mentre non fagas eso non vas a gastar outro euro. Non poñas X millóns porque é mentira. Por tanto, eso non me pode decir. Dice vostede que non fai anuncios, que se cumpren. Non, fai anuncios e non se cumpren. Eso é así. Fala vostede do señor Conde. Oiga, eu personalmente non lle deseo nada malo ao señor Conde, pero políticamente, dígame vostede que fixo aquí. Un home que foi vicepresidente da Xunta, que foi conselleiro de Industria, que foi conselleiro de Economía, que, por tanto, dependía o IGAPE del, que fixo en Monforte. Dígame usted unha obra singular que haya que recordar ao señor Conde por esa actuación. E eu aplaudolle. Dígame unha. Es que non la hai. Nada nuevo en el horizonte. Nada. Absolutamente nada. Por tanto, en fin, oiga, de él dependía, no sei, o momento cando era conselleiro de Industria e de Economía, o Porto Seco. Pero que o Porto Seco non só falta... Ahora vou explicar unha cousiña do Porto Seco, a mí usted non sabe, pensei que o sei eu. Mentre foi conselleiro e vicepresidente da Xunta, non me diga que non puido acabar a conexión. Pero máis alá da conexión, é que aí faltan 2 muelles de carga, que están no proxecto. Que para unha estación intermodal como é esa, do nodo logístico hai que ter un muelle de carga e descarga para pasar de camión a tren a camión. E ten que haber 2. Hai unha parte norte e outra parte sur no proxecto. Está sin facer os 2. Home, por favor, eu, de verdad, e xa para aclarar, mire, usted dixe unha cousa aí que é mentira. Eu sei por moito que yo digan que a señora Ethel mandou a carta. Aquí non mandou carta ninguna. Esa é unha gran mentira. E se non, señemos o documento ou no registro onde está. A señora Ethel mandoulle unha carta á ministra repartindo teóricamente ela, que xa hai que ter cara, pero tiña, porque era intercambios, era un acto de intercambios por a irmá, porque non lle conviña, ten unha irmá gemela, e intercambiáronse. Eso está demostrado, Unha persona que fai eso, en fin, E agora o premio ten que estar na mesa do Parlamento. E xa sabemos o que eso conleva. Por menos a señora Cate sabe. E eu tamén. Doña Ethel veume pedir aquí a mí encima do hospital, nas rotondas que hai encima do hospital, que lle botaron a man para o tema dos accesos ao Porto Seco. Eu falo co Ministerio, resulta que isto era en setembro, e xa tiña a contestación en agosto. Oye, hai que botarlle bemoles, Hai que botarlle bemoles. E despois esa señora, bueno, fixo o que quixo, xa o presidente a quitou por algo sería, porque se fora un excelente conselleiro non a quitaba. E agora me acaban de dicir que cesaron tamén o que estaba de responsable da ASI, Paco Menéndez. Hai outra señora que agora non sei, agora non a conozco, non teño o placer de conocela, espero conocela para ben no futuro. Tamén lle vou dicir que houve un cambio positivo na consellería, porque xa tuve algún encontro coa actual conselleira e é un cambio positivo. Non quero dicir que eu estea de acordo con ela, pero é un cambio positivo. Tamén moito máis educada, xa lle digo, moito máis educada. Pero sabe de que me entero eu? Eu lle pido, falamos do tema do Porto Seco, e ela con boa fe, porque pille que era con boa fe, me dixo se axudaba a desbloquear o tema de Adif. E eu, inocente de min, vou e fago gestións, porque o Adif ten razón cando lle dice que hai unha orden do ano, podría dicir hasta o día, publicación no BOE, cando gobernaban vostedes no ano 2023, que ven a decir que cando se fai unha obra nas inmediacións e fai falta unha obra secundaria por unha obra principal, ten que ejecutala o que fai a obra principal. Isto é lógico. Se non estarías obrigado a un terceiro a facer obras que non se competen a ti. Bueno, pois eu fixe unha gestión para saltarnos eso. E me dicen do Adif, oye, que se olviden da solicitud que había, que fagan un novo planteamento, unha nova solicitud, obviando eso, e isto lo sacamos. Oiga, quer saber que o señor Paco Menéndez, despois de insistir a conselleira, chamalo un montón de veces, que están aí que podemos ver, porque as chamadas todas deixan rastro, o Paco Menéndez non chamou o Adif para nada, a unha persona concreta, con nombre e apellidos que tiña que chamar. E tuvo que ser despois de meses, a persona do Adif chamou a él. E sabe que pasa? Que ainda hoxe non lle mandou a solicito.
a Visanova lle manda. Pero que, ademais, desde Lugo de Carreteras, me dicen que teñen pendiente de meses un estudio de tráfico que había que entregar necesariamente para que lle deran autorización. E está sin facer e sin mandar. Como ustedes teñen por atrevemento de botarlle a culpa ao goberno do Estado cando ni siquiera lle solicitan ao ADIF o que teñen que facer, ni lle mandan o estudio de tráfico a carreteras. Eso está pendiente da Xunta. Fagan vostedes eso, e seguro que acabamos co problema do Porto se conseguida. E, ademais, de alguna vez, empecé a gastar ese 500.000 euros que se repiten cada ano, que teñen que estar medio sosigados. Porque, en principio, antes eran 700.000. Despois fixeron unha rebaixa, fixeron 500.000, xa leva varios anos con 500.000, pero non se gastan nunca. Hombre, pois a ver se podemos gastar ese dinheiro e facemos dunha vez. Eu estou disposto a axudarles, dentro das minhas posibilidades. Se o fixen, pode, se quere vir comigo, pode comprobalo, incluso falar ca conselleira, ver se foi verdade o que estou dicindo, sí ou non. Tamén é certo que lle pedimos a solitude das calles e xa está máis ou menos en marcha, está feito, prácticamente está feito. Só falta a recepción, que se pode facer un par de meses ou 3. Igual que digo unha cousa, digo a outra, non? Por se digo que hai un cambio de actitud na consellería, eso é certo, espero que vaya para ben. E xa remato, vou dicir unha cousa, don José Luis, non está ben exagerar as cousas. Mire, a maior inversión da historia de Monforte é agora, a maior. Eso reconocido porque usted sabe que co alcalde que usted se refiere, o señor Pín, que sí, que houve inversións aquí en Monforte, hai que reconocelo, el mismo, porque participamos en algunha actividade sociocultural, me ten reconocido que a maior etapa de inversión de Monforte é agora. Por tanto, eu creo que exagerar as cousas non está ben. Eu tampouco veño aquí presumito todos os días que metemos non sei cuantos millores, non. Pero que sí é verdad que a maior inversión de Monforte, da historia de Monforte, está producindo agora. E iso é así, senón non se farían as cousas, porque eso non cae do céu, nin se regala. Hai que xestionarlo, non? Bueno, sometemos a votación o punto número 4 do Grupo Municipal Socialista en relación co desenvolvemento en autovía do corredor de Lugo de Sarria Monforte. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto 5, que é unha moción do Grupo Municipal Socialista para instar a Xunta a impulsar medidas urxentes e necesarias para evitar a situación de discriminación e desigualdade que sobre a muller rural e reivindicar o recoñecemento do papel que esta desempeña no medio. Dictamen da Comisión, por favor. O dictamen é favorable á proposta, con 8 votos a favor dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Grupo Municipal Experta Monforte, Grupo Mixto e 2 abstencións do concelleiro e da concelleira do Grupo Municipal Popular e que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias. Para expoñer a iniciativa ten a palabra a Margarita. Boas noites a todos, a todas. Boas noites aos cidadanos de Monforte que nos están vendo a través da Cámara. O 15 de outubro foi declarado por Nacións Unidas o Día Internacional das Mulleres Rurais e a data non é casual. Sitúase en vísperas do Día Mundial da Alimentación para recordar que non hai seguridade alimentaria nin desenrolo sostible sin as mulleres que sosteñen os nosos povos. Elas coidan a terra, a vida, a cultura. Son axentes claves na transición ecolóxica, na innovación agroalimentaria, no emprendemento local e na sostenibilidade dos territorios. A súa participación activa en todos os sectores, dende o primario ata os servicios, é esencial para o desenrolo xusto e equilibrado de Galicia. Son elas as que manteñen vivos os nosos povos, que nos fan posible que en cada recuncho prevaleza futuro e dignidade. Pero, pola contra, as mulleres rurais siguen enfrentando unha dobre discriminación por residir en zoas con menos oportunidades polo feito de ser mulleres. E frente a esta desigualdade, a Xunta de Galicia non debe pasar de largo e debe implementar dunha vez políticas que melloren a vida das nosas mulleres rurais, situando a muller rural no centro da transformación social e territorial. A Xunta está obrigada a reducir as desigualdades que sufren as mulleres no rural. A Xunta de Galicia debe creer no potencial transformador das mulleres rurais para que os seus direitos, a súa voz e os seus proxectos estén plenamente recoñecidos e respaldados.
A Xunta debe impulsar políticas que garantan a participación activa das mulleres rurais en todos os ámbitos da vida rural. A voz das mulleres rurais é necesaria en cada decisión. O seu traballo é imprescindible para cada avance. Sin elas, sin as mulleres rurais, non hai futuro para os nosos povos. O emprendemento nas zonas rurais está cada vez máis liderado por mulleres. Elas son capaces de detectar as necesidades do seu entorno e crear proxectos que respondan a elas e con mirada sostible e comprometida coa súa comunidade. Lembrar que o 73% das mulleres rurais asumen en solitario as tarefas do cuidado dos fillos e dos familiares dependentes e non piden privilexios, só condicións dignas para poder traballar, vivir e decidir dende o seu povo. Neste sentido, é obrigatorio e necesario que a Xunta de Galicia poña en marcha xa políticas para evitar o despoboamento do medio rural, empoderando a muller rural xa que sin ela non hai futuro no rural. Como ben di a líder indígena ecuatoriana Dolores Cacuango, las mujeres somos como la paja del páramo. Aunque la arranquen, vuelve a crecer. Por todo exposto, o Grupo Municipal Socialista somete a votación neste pleno para a súa aprobación o seguinte acordo. Primeiro, instar a Xunta de Galicia a poñer en marcha de forma urxente políticas para reducir o despoboamento nas zonas rurais e dinamizar o medio rural. Segundo, instar a Xunta de Galicia a poñer en marcha de forma urxente medidas para reducir as desigualdades de xénero que persisten no medio rural, para que as mulleres desenrolen a súa actividade en igualdade de condicións aos homes, loitando así contra a segregación horizontal e vertical. 3. Instar a Xunta de Galicia a que poña en marcha políticas que garantan ás mulleres rurais o acceso aos recursos, a participación e a toma de decisións empoderando as mulleres rurais. 4. Instar a Xunta de Galicia a que dea visibilidade ao traballo das mulleres en todos os sectores, impulsando a titularidade compartida das explotacións agrarias. E 5. Instar a Xunta de Galicia a chegar os servizos públicos necesarios ao medio rural. Moitas grazas. Gracias, doña Marga. Don Germán. Sí, pois, dende Esperta Monforte tamén vamos a aprobar vamos a votar favorablemente esta moción. Estamos absolutamente de acordo con todo o que dicen e, bueno, efectivamente, sabemos que a competencia é absolutamente da Xunta de Galicia, por suposto que sexa a Xunta de Galicia que se faga cargo de todas estas cousas, pero como ben decimos sempre, sabendo que é unha competencia impropia tamén do Concello, poñerlle un autobús no rural, co que estamos absolutamente de acordo, dentro de que a nós nos gustaría máis outro modelo, tamén lles dicimos que se a Xunta de Galicia non fai por isto, pois que o mellor deberían implementar unha partida vostedes nos seus presupostos. Mais nada, gracias. Moitas gracias, don Germán. Señor Loaces, por Sí, BNG. boas noites. Nós, como non pode ser de outra maneira, tamén imos apoiar esta moción porque estamos totalmente de acordo con todo o que se expón. Compartimos o diagnóstico. As mulleres rurais sofren unha discriminación polo feito de ser mulleres e polo feito de vivir no rural. Coincidimos que se lle debe pedir responsabilidade á Xunta porque son as súas competencias, que a Xunta financie e propoña traspase recursos necesarios, pero tamén queremos que o Concello non sexa un simple instador e que siga facendo o traballo que se está facendo moi bo en materia de igualdade, porque así o di tamén a legislación galega de igualdade, que fala de coordinación entre Xunta e Concello. Evidentemente, buscando financiamento por parte da Xunta, pero queremos que mellor concreta e mellor implanta esas medidas e esos traballos de igualdade o Concello que coñece as realidades da localidade. Simplemente iso, vamos a apoiar a moción porque suma e porque denuncia a realidade e porque sitúa as mulleres no centro do debate. Nada máis. Moitas gracias, señor Loaces. Don Iván, seu turno. Boa tarde, presidente, concelleiros, funcionarios e público que nos acompaña. Presento ao Grupo de Goberno unha moción na que solicitan unha morea de actuacións que a Xunta xa leva desenvolvendo dende fai anos. Solicitan algo que xa se está facendo. A Xunta recoñece a importancia da muller rural e ten redobrado o seu apoio pola contribución da mesma á innovación e á fixación de poboación.
De feito, en 2024, como vostedes saben, se publicou a Lei 7/2023 para a igualdade efectiva de mulleres e homes de Galicia, que inclúe o Estatuto da Muller Rural e un Observatorio de Mulleres Rurais e do Mar, dentro do cal se establece especificamente unha excepción para a muller rural. O obxectivo da lei é remover os obstáculos aos que se afronta a muller rural galega, mellorando o acceso aos recursos e garantindo a súa autonomía e participación social. A lei establece un paquete de normas co que se pretende garantir a igualdade efectiva de mulleres e homes do medio rural e no sector agrogandeiro. Piden vostede moita urxencia para instaurar políticas que dinamicen o medio rural. Dinamizar o medio rural e reducir con ele o despoblamento o que menos necesita son políticas urxentes. A urxencia e a inmediatez o que leva é a ineficacia e a ineficiencia de moitas das medidas que se levan tomado. O que se necesita é un debate sosegado, sin intereses partidistas, coa participación de todas as administracións, con moita pedagogía e posiblemente con algunha medida ou medidas que precisamente non sexan moi populares. E como vostedes saben, todo isto necesita presuposto por parte de todas as administracións, e que me van a contar vostedes de presuposto na Administración Xeral do Estado. Lembrarles tamén o octavo Plan Estratégico de Igualdade de Oportunidades entre Mulleres e Homes 2022-2027, plan no que se poñen en valor as necesidades da muller rural pola súa contribución ao crecemento de Galicia. O plan inclúe un epígrafe específico para a muller rural, polo peso e importancia que esta ten no tecido rural, e no que se establece que o lugar de residencia nunca pode constituir un factor máis de discriminación e desigualdade para a muller. Por outra banda, a Xunta está a fomentar a iniciativa empresarial e a creación de emprego feminino a través dos polos de emprendemento e apoio ao emprego. Actualmente hai 3 en funcionamento. Un concretamente en Verín, que abarca a zona centro e sur de Ourense, outro en Silleda, norte de Pontevedra e Rías Baixas, e outro en Coristanco para a zona da Costa da Morte. Nestes polos, acompáñanse as mulleres rurais no desenvolvemento das súas ideas de negocio, préstaselle orientación e facilitándolle transferencia de tecnoloxía e coñecemento. Lembrarlle que as medidas instauradas pola Xunta inciden e discriminan de maneira positiva a participación das mulleres en órganos directivos de empresas e de organizacións agrarias. A Xunta desenvolve accións de comunicación e sensibilización que salientan a contribución da muller na transformación do medio rural, na innovación e na fixación de población, desde un enfoque que desmonta os estereotipos sexistas. Sin esquecer outra das prioridades destas medidas, reforzar os mecanismos de prevención e protección frente á violencia de xénero nas zonas rurais. Dende 2016 ata hoxe, as mulleres representan o 40% dos beneficiarios das axudas á incorporación ao sector agrogandeiro. Nesta liña de axudas, as mulleres teñen unha discriminación positiva, tanto na priorización da aprobación da axuda como na percepción da mesma. Priorízanse de maneira positiva e incrementase na percepción da axuda con máis de 10.000 euros no caso de que haya investimentos. Por outra banda, dende a Xunta se están a impulsar aquelas explotacións agrarias na que a parella comparte o traballo e a xestión. As explotacións incluídas no reticón teñen tamén prioridade de discriminación positiva a hora de optar as axudas e no caso de incorporacións dispoñen de maior apoio económico. Ademais, para favorecer a competitividade do sector, hai que salientar que a Xunta non descuida a importancia que ten a formación. Neste ámbito, hai que destacar o papel dos 6 CFEAs nos que case a mitad dos matriculados son mulleres. Salientar tamén as axudas do programa EMEGA, que neste ano poñen especial atención no rural, en sectores masculinizados e nas mulleres maiores de 55 anos. O programa contempla axudas complementarias para a conciliación. A Xunta está reforzando nos últimos anos as políticas de conciliación e corresponsabilidade, impulsando as casas niño e do maior, para prestar atención específica aos nenos e nenas e ás persoas maiores das zonas máis despoboadas. A rede de proximidade conta actualmente con máis de 100 casas niño, 140 casas do maior e 51 unidades de atención temperá prestando servicios en 200 localidades. Avanzouse moito, pero, por desgracia, no rural seguen persistindo desigualdades. Dende este grupo municipal seguiremos traballando sempre para garantir a igualdade de homes e mulleres en todos os aspectos e ámbitos da vida. Seguiremos reivindicando o papel da muller no rural e a aposta por políticas que favorezan a súa presencia e incorporación no sector primario. Consideramos que a Xunta xa achega, dentro das súas competencias e posibilidades, os medios e servizos públicos necesarios para o desenvolvemento do medio rural. Que son suficientes? Que deberían ser máis? Pois posiblemente. Pero a proposta que vostedes fan non é máis que solicitar algo que xa están a facer, con que coa finalidade, algo se está a facer. Vostedes isto, como ben decían,
Como ben dicen moitas veces, para as mocións que se presentan aquí, isto non ven deixar ser máis un brindis ao sol de algo que se está facendo e vostedes están solicitando que se repita. Nada máis, por a nosa parte. Muchas gracias, don Iván. Doña Marga. Vou empezar. Ano 2016. Alberto Núñez Feijóo ganou as eleccións por maioría absoluta. Cando foi reelexido presidente, anunciou a bombo e platillo vai ser a legislatura do rural. Quen continuou? O señor Alfonso Rueda. Cantos anos van? 10 anos. E sigue pasando tempo. O rural non millora. Levamos 10 anos, pero os presidentes cumplen. Xa o dixo o señor José Luis. Cumplen e non minten. O problema, sabe cal é? Son os servicios públicos. Todos esos servicios que usted falou, don Iván, todos esos servicios están nos facendo os concellos, con unha subvención da Xunta. O temperás, casas niño, tal. E sabe quen está facendo para que as mulleres do rural podan conciliar? A Deputación de Lugo, que está facendo o que tiña que facer a Xunta, están facendo a Deputación. Está facendo moitas residencias para que as mulleres, que son as principales cuidadoras, podan ter outro tipo de vida. E aquí falamos dos servicios sanitarios. Bueno, os servicios sanitarios, usted xa sabe como están. Nos povos deixa de haber médicos, bueno, nos povos e nas cidades, que Monforte é unha cidade e temos 4 médicos no ambulatorio de 12. O sea que non hai que ir moi lonxe. Porque o campo padece os inconvenientes dos urbanos e non disfrutan das ventaxas que tiña que ser o mismo direito. Falaba usted das explotacións agrarias. Sí, as explotacións agrarias. Pero como están as explotacións agrarias? Cantas explotacións estánse perdendo en Galicia día a día? En Lugo, unha diaria. Explotación de leite. Eso que significa? Que hai menos xente no rural, menos actividade. Eso xa llo digo eu agora. E claro, un desmontamento progresivo, ao final, que fai? Que é moi difícil estar no rural, porque non tes servizos, non tes nada. E os poucos que ten, sabes quen os dá? Os concellos. Iso sí, o subvenciona a Xunta, porque a Xunta non quere ter traballadores, non quere facer nada, todo subcontrata. Todo, subcontrata todo. Non lle falta por subcontratar nada. Despois teño o turno de peche que quero decir outra mentira, que como dixo o señor José Luis, é que o presidente non minte. Non minte. Nin o anterior, nin o novo, nin ningún. Grazas. Muchas gracias, doña Marga. Non sei se quere ter un segundo turno, don Germán. Renuncio ao turno, don Emilio. Perdón, señor Luaces. Renuncio ao turno, señor Luaces. Don Iván. Nada, eu comentei na moción, se seguimos facendo política partidista, pois nunca chegaremos a un acordo co tema do desenvolvemento rural, nada máis. Moitas gracias, doña Marga. Turno de peche. 10 de agosto 2011. Los populares remarcaron ayer que el presidente de la Xunta, Alberto Núñez Feijóo, mantendrá su compromiso sobre el área sanitaria del sur de Lugo, adquirido durante una visita a Monforte durante el mes de mayo. El parlamentario autonómico del PP, Dámaso López, aseveró que confía plenamente na palabra dada no seu día polo presidente da Xunta de manter Monforte como área integrada. El diputado monfortino añadió, ante la polémica suscitada por parte de la Plataforma en Defensa de la Sanidad Pública, que só faltaría a estas alturas que se dubidara da palabra do presidente da Xunta, promesa feita diante dos medios de comunicación e da mesma plataforma. Nada máis que decir, e como dice M. Rajoy, fin de la cita. Grazas. Gracias, doña Marga. Só un apunte de don Iván. Dice vostede, debate político, non politizar isto. A ver, os gobernos son todos políticos. Todos son órganos políticos, porque un goberno se encarga de lo público. A política é iso, encargarse do público. Xa decían os griegos, da polis, encargarse dos temas da polis. Por tanto, parece que decimos, politizar, como se iso fora malo, ao contrario. O que non é que denigrar a política, justamente o contrario. A política ten que servir para arreglar os problemas. Iso que ten que
ten que servir. Moi ben, pois sometemos a votación a iniciativa do Grupo Socialista en relación cas mulleres no rural. Votos a favor. 12 votos a favor. Votos en contra. Non hai abstencións. 3 abstencións. Queda, por tanto, aprobada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 6, que é unha moción do Grupo Popular para instar a Diputación de Lugo a realizar as melloras necesarias na estrada LUP 3201. Dictamen da Comisión, por favor. Debe salir ao baño o señor secretario. Esperamos un segundiño que veña. Presidente, voy yo tamén al baño, se me permite. Sí, paramos un segundiño. Pleno. Aviso. Bueno, pues despois deste pequeno receso... Perdón? No, pero como non interven agora, pues podemos ir ganando tempo. Dicía que despois deste pequeno receso seguimos co orden do día, punto número 6, moción do Grupo Popular sobre melloras na estrada de Piñeira. Dictamen da Comisión, por favor. Sí, disculpas por el retraso. El dictamen es favorable á proposta con 3 votos a favor dos concelleiros e concelleiras, con 3 votos a favor do concelleiro do Grupo Municipal Popular e do concelleiro do Grupo Municipal Experta Monforte e Grupo Mixto, 7 abstencións dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e do concelleiro do Grupo Municipal de Benegá, que se somete a decisión plenaria. Muchas gracias, señor secretario. Para expoñernos a iniciativa, ten a palabra dona Caterín. Moitas gracias. Traemos hoxe o Pleno da Corporación Municipal dúas iniciativas relacionadas co urbanismo. Parecenos importante, ademais, como sempre lle decimos, somos conscientes e, ademais, creo que hai que, independentemente de que estemos na oposición, cando se fan cousas na cidade ou se invirten cartos na cidade de outra administración, como é no caso, moitas veces, da Deputación de Lugo, pois temos que felicitarnos por eso, independentemente de que estemos na oposición, pero temos que fiscalizar tamén que as cousas se fagan ben ou que sexan realmente en beneficio dos cidadáns ou da mellor maneira posible. Obviamente, unha obra sempre vai ser en beneficio, pero sempre hai que intentar que se dé o mellor beneficio posible. E o caso que nos ocupa, que xa traixemos en formato de rogo, eu creo que tamén igual en formato de moción tamén, non é novo, que é a estrada LUP 3201 que comunica o municipio de Sober con Monforte, que atraviesa a parroquia de Piñeira. Unha parroquia que ten un número de habitantes importante, onde nos reunimos recentemente coa Asociación de Veciños, non a primeira vez que nos reunimos con eles, coñecemos a xente da parroquia, igual que coñece vostede, obviamente somos representantes dos cidadáns todos, sabemos que teñen presentado escritos tanto aquí como na Deputación, pois polo tema da estrada, de que lles gustaría que houvese máis seguridade a hora de que transcurren por ali os vehículos, que houvese, por exemplo, un paso de peóns, e recentemente se fixeron obras ali a cargo da Diputación de Lugo. Fíxese un arranxo do firme, xa non vamos a entrar en que se acabara a Sober ou non, eso que se queixa o alcalde se quere, obviamente nos quedamos co que se fai no Concello. Se fixeron beirarrúas próximas a Pinguela, eso o felicitamos, porque obviamente había un centro escolar ali, ademais ali está tamén a sede do Obradoiro do Emprego nos últimos anos, polo tanto é algo positivo, pero pois a nosa obriga tamén é traer o que non se fai. Sabemos que lle pediron eso, por eso o traemos aquí a esta moción. Ben, é certo que podría ser un rogo, podemos traer tamén a debate que é un rogo e que é unha moción, porque moitas veces é moi difícil delimitar o que pode ser un rogo o que podemos levar a moción, porque a moción tamén é instar, non? Decir, facer algo, pero parecenos importante traelo aquí por eso mismo, non? O que piden, basicamente, nos gustaría saber por que non se lle concede eso que tanto tempo levan pedindo, que é un paso de peóns, un simple paso de peóns onde está a iglesia para cruzar ao outro lado, que é onde está o maior núcleo de poboación. E aproveitar tamén para pedir que se mellore esa seguridade na estrada cando pasa por debaixo da vía do tren e a poder ser unha senda pionil, xa non beirarrúa, porque beirarrúa é complicado, entendemos, pero si adecuar unha senda pionil
ata o núcleo do pobo. Iso que lle pedimos nesta moción. Non ten máis que decir, así que pola nosa parte nada máis. Moitas gracias. Gracias, doña Cati. Don Germán. Sí, pois moi brevemente tamén, porque nós eso efectivamente trouxámoslo como un prego no mes pasado, pero bueno, ese tema de si emoción ou non, xa o falamos máis veces, que sexa o secretario ou o alcalde o que corresponde, entonces si o pasaron, presentouno como moción, pois moción é. Nós, efectivamente, de resposta levamos, non sei a que lle van a dar vostedes, de que nos dirixísemos a vías e obras da Diputación de Lugo. O certo é que se fixese pois esas sendas peonís, pois o mellor éramos que han de facer unhas pequenas rutas de sendeirismos, máis nada. Moitas gracias. Por BNG, don Emilio. Moi brevemente, porque estas son iniciativas, sei que non lle gusta, non lle digo para facelo, pero están no dereito de traelos cantas veces queiran, igual que a nosotros, outras repetidas. Nosotros a trouxemos tamén, creo que faltaba o PP por traer, trouxemos apertado Monforte, trouxemos a nosa esta mesma Cámara, este mesmo pleno de Monforte, está unha iniciativa semellante. Aquí, nesta iniciativa, a único van votar a favor por espírito da iniciativa, porque sabemos que a mellora do paso inferior debaixo da vía do ferrocarril non lle corresponde nin á Diputación nin ao Concello de Monforte. Entonces, aquí habrá que estar ao Adif ou a quen proceda. Tamén estamos con veciños xa fai tempo, trasladámoslo, e creemos que se debe de facer. Xa sei que nos dirán despois aquilo de que ustedes estaban gobernando na Diputación, non son áreas das que nosotros levamos, e tamén, pois, non vamos a falar aquí de outros gobernos que estuveron antes, nin demais, porque xa ata a fecha xa se vai facendo esa idea de que defender unha iniciativa con burradas e con barbaridades, pois non leva a ningún sitio. E con mentiras, menos. Por lo tanto, deixo aquí, porque isto pode parecer unha risa, unha broma. Pida yo o portavoz na anterior moción, o señor José Luis, que lle pida o turno para alusións, porque antes tuvo a indecencia política de decir que nosotros votamos en contra dunha iniciativa fai 3 meses. E dixo así con tan campante e rimbombante, só faltaban os platillos. E é mentira, votamos a favor da iniciativa. Por lo tanto, cando lle corresponda ao turno se volve a ter, pida mínimo disculpas. E despois, porque non fai falta, claro, se contamos mentiras aquí, un humilde concelleiro, que fará quen está gobernando en outras áreas? E despois, claro, dirá que como o BNG queren retroceder, non sei, que retroceder? Quen está gobernando con grupos políticos que negan o cambio climático? Ou que lle fai repetir a memoria histórica? Ou que non queren peatonalizar rúas? É que sexamos un pouco serios, e non é enfadarse, é un pouco falar con certa vehemencia, porque parece que todo é risa. E as risas chegan a un punto que se convirten, que xa non son tantas risas, porque se minte. E vostede aquí nesta Cámara mentiu. É que o BNG votou en contra. Mentira. Non votou en contra diso. Estou buscando porque o cagada sempre ten. E, por lo tanto, podemos dicir que o anterior goberno na Diputación tamén tuvo tempo de facer arreglar a carretera de Sober, e os pasos niveles de Piñeira, e os pasos e fazer pintar os pasos de peos da iglesia. Claro, desto fai desde 2017, 20 anos. Home, pois claro, ahora vamos a pedir a quen está no goberno porque que non fai necesario. E ao mellor daquela había máis población que cruzaba a carretera. Por lo tanto, vamos a ser rigorosos e a serios cando se falan. E non vou entrar máis nesto porque non vou falar do cementerio porque non están vostedes en condicións de debatir comigo ao respecto deso, en conocemento de causa, quero dicir. Entón non vou debatir nin con vostede, nin co alcalde, no tema ese do cementerio, xa a xente verá o que hai ali, e son quen dicen que levantan o dedo que non baixan cando corresponda. Nós vamos a votar a favor desta iniciativa, porque realmente é algo que lle fai falta, máis ou menos, no tema dos pasos elevados, pois habrá que buscar unha fórmula que sea aceptable para os viandantes, así como o tráfico rodado, e, en definitiva, vamos a votar a favor, porque se xa fixamos antes, e vostedes tamén, e o resto do grupo votaran a favor, pois non vamos a ser menos, porque a coherencia é fundamental en política. Moitas gracias.
Muchas gracias, don Emilio. Señor Torres, su turno. Señor alcalde, doña Cati, si tenemos que debatir a estas alturas la diferencia entre un ruego y una moción, estamos perdidos. Yo creo que en principio el ruego va dirigido al equipo de gobierno y la moción al pleno porque ha dado un acuerdo. Por lo tanto, tiene un destinatario diferente. O sea que creo que ahí no hay nada que debatir en cuanto al destinatario. Pero bien, y yo creo que ahí es donde se equivoca, porque yo creo que lo que está haciendo es que aquí es un ruego a la Diputación, porque lo que se pide es una actuación de gobierno a la Diputación. Entonces, quizás debería dirigirse a la Diputación como representante social que es y como diputados que tienen en ese caso que pueden ser, como dice don Germán, la correa de transmisión de esa representación que usted ostenta. Pero fíjese, en todo caso, ya digo que las aceras no llegan al núcleo de Piñeira porque llegan hasta donde pueden llegar. Esto es, el límite en el que acaba el casco urbano, que es hasta donde llegan las aceras. Y ahí empieza la parroquia de Piñeira, la zona rústica. Como usted sabrá, en el rústico no se hacen aceras. Si quieren hacerlas, tendrán que pedir a la Xunta que haga aceras en todo el rural de Galicia. Pero es que además, ya les digo, en todo caso, físicamente no hay sitio para hacer aceras, en este caso concreto. Yo creo sinceramente que deberían agradecer públicamente lo que la Diputación está haciendo en esta inversión en nuestro concello para la mejora de esa carretera. Porque es una zona que, para ser una salida importante, la comunicación con un núcleo rural, con asentamientos de población dispersos, pues tiene una situación de abandono bastante considerable. Pero como sabrá, esta carretera va desde la capilla de San Lázaro de Piñeira, por lo tanto coge un tramo de casco urbano, que es donde se encuentra el Instituto de la Piñal, el Obradoiro Municipal, así como edificios, viviendas y asentamientos de población dispersos. Lo que hace la Diputación es una mejora importante en una calle urbana, en la que ningún gobierno anterior había actuado. Ahora mismo ese tramo se le dotó de aceras, una señalización correcta, tanto en la vía como en los estacionamientos, con pintado de plazas de aparcamiento de un instituto y el obradoiro de empleo, que antes no tenía, incluso con plazas para personal de movilidad reducida. Hablo de una intervención en una calle del casco urbano, como realmente se merece esa zona, porque es zona urbana. Y creo que se está dignificando y dotando de los servicios indispensables, cosa que nunca se hizo hasta ahora. Nos pide incrementar la seguridad en la zona. Como yo creo que ya se recordó en varios plenos, lo que se debatió en una moción sobre los mismos términos, creo recordar, si no me equivoco, hablo de memoria, y a veces también me falla. Esta carretera no nos constan datos de una siniestrabilidad excesiva o una situación de peligro que vaya más allá de lo que es pues, el riesgo que se asume con el uso y circulación de vehículos a motor y que puede ser el que existe en todas las carreteras de semejantes características, que además con la particularidad de que atraviesan, pues como toda Galicia, llena de núcleos de población, como decía, espallados, como decía Vegas, espallados por la geografía, las carreteras pasan por delante de las casas en todas partes, y eso no deja de ser núcleo rural, ¿verdad? Pero vamos, no nos consta tampoco una siniestrabilidad por encima de lo normal que permita hablar de falta de seguridad en la zona, como creo que se desprende en su moción. Además, debería saber que en las carreteras, en cuanto a los pasos elevados, no existen pasos de peatones elevados. Existen algunas zonas de autovías, porque evidentemente poner un paso de peatones en una autovía no se le ocurre en el caso de la Manteca. Es una desfachatez solo el plantearlo. Pero aquí no es una autovía, es una carretera de la Diputación. Y pregunte, verá que tampoco lo hacen ni la Xunta ni el Estado, poner pasos elevados en ese tipo de vías. En todo caso, si se fija en el proyecto de esa carretera, hay previstos 2 pasos de peatones, que es lo que procede para ese tipo de vía. No elevados, si se van a realizar correctamente, hasta el límite con Sober. Nos pide también una mejora del paso inferior bajo la vía del ferrocarril. Ya le anticipo que dicho paso no tiene anchura suficiente para hacer aceras. Si ponemos aceras no pasan los coches. Entonces, o lo uno o lo otro. Por lo tanto, insisto, estamos entre una carretera que a nuestro modo de ver es tan segura como la que más, por lo menos el mínimo nivel exigible de seguridad que se puede exigir en una vía. No conocemos datos de una especial siniestrabilidad o nivel de riesgo. Creo que todos los accidentes graves y mortales que ha habido ahí, yo por desgracia conozco alguno de propia mano, personalmente, han sido con el ferrocarril. En lo que no se registran accidentes fuera de lo normal en cuanto es al uso de la vía. En todo caso, no se olvide que estamos hablando de zona rústica. Esto no es urbano. El urbano acaba donde acaba la obra que ha ejecutado este concello. Se me ocurre, aprovecho también para decir que puede invitar al señor Ameijide a que vaya a ver si hay algún bache, que creo que lo hace con frecuencia, según me dicen. Yo no estoy muy seguro, pero parece que sí, en todas las obras de la Diputación, en lugar de alegrarse de que se hagan. Yo creo, doña Cati, que está más que debatido, y ya le avanzo que nuestro voto va a ser en contra, salvo particularidades y cuestiones nuevas que surjan
de su segunda intervención, pues yo ya doy por terminada la mía. Nada más, muchas gracias. Muchas gracias, señor Torres. Doña Cati, segundo turno. Muchas gracias, señor Emilio. Luego, igual lo aclara mi compañero, que hablará con él. Puede que non nos expresemos bien, ni él ni yo, porque vou aproveitar tamén para facer unha aclaración que non fixen antes. Dicho que foi o equipo... Igual non o dixo en toda amplitud e interpretou vostede que era por vostede. Decía que o equipo de goberno era que non había votado a iniciativa. Bueno, claro, o que me pasou antes a mí co alcalde. Eu creo que igual temos que ir a clases de oratoria, porque igual non nos expresamos ben, porque tamén o alcalde cree que dixen que a situación actual do Concello económica era complicada e dixen que estábamos valorando facer alegacións para ver se pedíamos bonificacións e rebaixa do IBI, pero que entendemos que tal é o gasto que hai no Concello, se pedimos unha rebaixa de impostos, a situación vai ser complicada. Non agora, sino en caso de que se rebaixaran os impostos. Ben, aclarado isto, que, repito, igual temos que tomar leccións sobre o compañero do oratorio, igual non nos expresamos ben. Señor Torres, mire, eu lle decía o de moción o do rogo, porque sempre nos están poñendo en dúbida que as mocións que traemos parecen rogos, pero está ben que diga e que aclare que as mocións sempre son instar para facer un acordo aquí no Pleno da Corporación Municipal. Por lo tanto, eu creo que xa non hai dúbida. Cando se trae unha moción non hai dúbida ao respecto, sempre se trae unha proposta de acordo, así que espero que sexa a última vez que pon en dúbida as iniciativas que trouxemos. Señor Torres, me está escoitando, atendendo o que lle estou dicindo? Señor alcalde, porque vostede o primeiro que nos riña a nos cando non lles escoitamos. É que estaba dirixíndome directamente ao señor Torres. Gustaríame que me prestara atención, se é tan amable. Porque non me parece menor, sempre estamos coa pelea de que é un rogo e unha moción, e non me parece menor. El precisamente aclarou, non? E gustaríame que quedara aclarado, xa que o señor concelleiro, o señor portavoz dixo que unha moción é instar unha proposta de acordos na Corporación Municipal, espero que a partir de agora non haxa máis dúbidas. Cando traigamos unha moción non se enduvide deso. Espero, xa que vostede aclarou. Gracias por prestarme atención, porque parecíame un tema importante de aclarar, que sempre estamos coa liorta de que un rogo unha moción. Xa poden falar, vou seguir falando da moción, se non lles importa. Pero isto interesáme que escoitar o concelleiro. En canto ás beirarrúas, señor Torres, voulle dicir unha cousa, na LU 933, na rúa Ramón Valle Inclán, hai beirarrúas fora do casco urbano. Entón, é unha excusa que poñen aquí para non facelo. De todas formas, eu creo que non teñen espacio suficiente para facer beirarrúa, por eso lle dixemos que traixeran senda peonil. A iniciativa responde a demandas que fixeron os veciños en diferentes ocasións e o que sí nos parece é que, aunque non hai unha siniestralidade grave, afortunadamente, é certo que os veciños síntense a veces vulnerables para poder cruzar dun extremo a outro. Por eso sí que nos parece un xesto que se pode facer, non costaría máis. E aí estamos a Diputación Provincial. Bueno, remato se queren, teño un turno de peche, non todavía. Remato. Gracias. Don Germán. Renuncio ao turno, don Emilio. Renuncio ao turno. Señor Torres. Vamos a ver si nos aclaramos. Mire, yo puedo hablar y oír al mismo tiempo. No tengo limitaciones unívocas de atención. No las tengo. Si a usted le parece que es imposible, yo le aseguro que yo puedo. No tengo limitaciones unívocas de atención. Mire, otra cosa. Yo creo que le he dicho aquí que se va a hacer 2 pasos de peatones. No sé si me estaba escuchando usted o también estaba hablando con su compañero. ¿Me estaba escuchando? Pues parece que no. Porque ahora me insiste en lo que ya le he dicho. 2 pasos de peatones. Mire, Katy. 2 pasos de... Yo, a ver, como ve, no me alporizo, porque no me escucha. Si no escucha, pues es su derecho de escuchar o no escuchar. Pero fíjense, se van a hacer 2 pasos de peatones con una señalización correcta. Se van a poner la limitación de velocidad acorde con la legislación. Y lo que es la obra, no sé si me he explicado bien, lo que es la obra, lo que es las aceras, llegan hasta donde llega el núcleo urbano. Por esas redes podemos seguir haciendo también aceras hasta La Penela, hasta Vascós o hasta Puebla de Brollón. ¿Quién va a decir que no? Y probablemente la gente se sienta mucho más cómoda y más segura. Pero es que en rural no se hacen aceras, y mucho menos pasos elevados. No existe una vía de altas capacidades, no existe una vía que genere una situación de riesgo que nos lleve a la necesidad de hacer un paso elevado. En nuestra humilde opinión, es una parroquia como cualquier otra que atraviesa una carretera.
Entonces, lo que no podemos hacer es venir aquí dramatizando, sacando las cosas de tinte, ¿me entiende? Y proponer una moción como si hubiera que solucionar una gravísima situación de riesgo que no existe, o existe en su cabeza, o la del señor con el que habló usted. Porque dijo usted la asociación de vecinos, y yo tengo mis dudas de que la asociación de vecinos a usted, como representante social, le transmitiera todas estas cosas que dice aquí. Igual algún vecino sí, pero xa sabe usted como é, decían aquí que hai xente para todo, e que sempre houve, me entende? Entonces, yo creo que le da una explicación suficiente de hasta dónde llega la actuación, de por qué se hace, cómo se hace y dónde se hace, y lo que va a contener, y eso es todo por mi parte. Vuelvo a insistir, yo puedo ir a hablar al mismo tiempo, no sé si usted es capaz, o le parece que es imposible, pero yo sí. Moitas gracias, que suerte tedes que pode facer varias cousas a vez. Doña Cati, torno de peche. Sí, para concluir, tampouco me aclarou se os pasos de peóns van a ser na zona onde os estamos pedindo, señor Iván, por eso incido. Non me aclara. Está facendo unha obra, obviamente, pero non sabemos se vai facer nese núcleo de poboación. De todas formas, toda a seguridade que vostedes poñan a maiores será ben recibida. En canto de pasos elevados, xa lle decimos se procede. Se procede. Obviamente, se aclaran que non procede, pois non poderá ser se procede. En canto á reunión, ten un descoñecemento bastante importante de como está conformada esa parroquia. Hai unha asociación de veciños coa que estuvimos reunidos fai 15 días aproximadamente, antes de, non, máis tempo, 3 semanas o mellor, e non había ningún home, non sei de que home fala. Non había ningún home, deu esa casualidade que viñeron todos mulleres, precisamente, ese día nesa reunión. Con homes tamén falamos de Piñeira, pero xusto ese día, esa noite, eran todos mulleres. Entonces, bueno, o mellor hai que deixar de ser tan sectario, de ter personas na cabeza que nos caen mal e non queremos falar delas, empezar a pensar que hai máis xente que o mellor pensa tamén distinto, non só 4 ou 5. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati. Mire, brevemente, como usted se dirixiu a mí, eu estaba falando co compañero, porque teño que falar con ele, que dixo unha cousa que eu estaba correxindo, porque falou dunha autovía que non ten nada que ver aquí unha autovía, nin pasos elevados en autovías. Por tanto, lle estaba dicindo eso, que es, pues, en el debate, en el fragor del debate, falou de cousas que non. E por eso estaba explicando, estaba dicindo. Eso para que sepa usted, porque lle estaba dicindo que había dito algo que non procedía. Non procedía. Mire, iso é unha cartera segura. Estou falando de cartera segura, é unha cartera segura. De logo, afortunadamente, non ten siniestros máis que ninguna outra carretera. Pode haber, como pode haber, calquer, hoxe mesmo, na rotonda Sol do Pueblo, nunha estrada autonómica, chocou un camión e unha ambulancia. Hoxe mesmo. Oiga, vamos a botar a culpa á carretera da Xunta? Pois non. Ou a que faltaba ali un paso elevado? Pois non. Son accidentes, lamentablemente pasan. E son calquer carretera. Pero son unha carretera segura. Os pasos que vostede fala, é que xa o dixeron un montón de veces, é que iso son do Adif. Non podemos actuar en esos pasos superiores da vía do tren. Non podemos. E, por tanto, é máis. Aí non hai de facer como le chamamos, os paseos que vostedes piden, porque por a parte do lado está pegado xa a vía, e non se pode invadir a zona da vía, e por outro lado están os peches das vivendas. E os albocunetes, etc. etc. Por tanto, claro, fin. E logo, a ver, o proxecto desa estrada publicouse. Claro, se usted mirara o proxecto que se publicou desa estrada, sabría que xa se había dotado, aí no proxecto van os pasos de cebra. E onde van? Está no proxecto. Pasa que, claro, se non mira o proxecto, despois non é que lle contemos nós. Hombre, mire o proxecto. Están no proxecto. Eso está colgado como se chama, no de contratos, sector de contratos, sector público. Por tanto, pódese ver aí, sin problema ningún, o proxecto. E logo dice vostede unha cousa que eu que estas cousas teñen que miralas ben, A 933, que é a carretera Vella de Puebla, non ten aceras máis al lado urbano, porque as aceras acaban xusto onde a cerámica do castelo. E ali é onde morre urbano, no regato ese. No. Entón, pero dá igual, que vai ser 10 metros máis que 10 metros menos. Se dá igual. Sí, o caso é que o casco urbano acaba ali. Hasta ali se poden dar licencias directas, de ali para lá, non.
Por tanto, esas cousas, eu xa sei que non o dice por malo, de verdade que xa sei. Pero tamén digo que, por saber, por deixalo claro, que non hai beiras rúas, porque a máis esas beiras son antiguas, despois xa se fixeron fai moitos anos, cando se ampliou esa carretera que, de momento, por lo menos é da Administración Autonómica, non é unha carretera, digamos, municipal. Bueno, pois sometemos a votación, como vostede pode comprender, o que vostede pide é que xa está, e o resto non se pode. Sometemos a votación a proposta do Grupo Popular. Votos a favor? 6 votos a favor. Votos en contra? 9 votos en contra. Queda rexeitado. Pasamos á moción número 7, o punto número 7, tamén unha moción do Grupo Popular para instar o equipo de goberno a redacción e aprobación do Plan Xeral de Ordenación Municipal para Monforte de Lemos, que vamos a acumular o seu debate con outra iniciativa de Desperta Monforte sobre o mesmo tema, que é o punto número 10. Así que, señor secretario, lean as dúas dictámenes do punto 7 e do punto 10. O punto 7, o ditamen é favorable á proposta, con 3 votos a favor do concelleiro e da concelleira do Grupo Municipal Popular e do concelleiro do Grupo Municipal Desperta Monforte e Grupo Mixto, 7 abstencións, dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal do Partido Socialista e do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e que se somete a decisión plenaria. Moitas casas, digo, moitas gracias. Falta o 10, sí, perdón. El ditamen do asunto número 10 é favorable á proposta con 4 votos a favor do concelleiro do Grupo Municipal Desperta Monforte e Grupo Mixto, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e dos concelleiros do concelleiro do Grupo Municipal Popular e 6 abstencións do concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e que se somete a decisión plenaria. Pois moitas gracias. Decía que, seguindo a orden que está establecido no orden do día, en primeiro lugar, doy a palabra ao voceiro do Grupo Popular, Nena Caterín, e logo intervendrá o voceiro Desperta para expoñer a súa iniciativa. Así que, en primeiro lugar, doña Caterín, ten a palabra. Moitas gracias. Ben, nesta iniciativa non vou ser tan amable como foi na anterior. A pesar dese inciso onde reclamei a miña atención súa, basicamente porque, repito, parece un tema importante porque sempre estamos falando do que é un rogo dunha moción cando estamos aquí nos debates. Mire, señor alcalde, a vostede lle gusta moito obrar, gustalle moito urbanizar, abrir rúas e facer cousas novas, o que está moi ben, pero o que non se pode é facer todo eso se ten un plan xeral de ordenación municipal. E aunque legalmente o pode facer, porque o está facendo, ninguén lle dice impide porque hai mecanismos xurídicos para poder facelo, o coherente sería facer un plan xeral de ordenación municipal previamente. Por eso, nós tamén traemos esta iniciativa aquí. Unha iniciativa é unha cousa que levamos no programa electoral que traixeron os outros grupos políticos noutras ocasións e nos decidimos traelo hoxe pola importancia que conleva. Mire, hai unha palabra que está recollida na Real Academia Galega, que eu pensaba que non estaba, e si que está, que a miña nai utilizaba moito cando eu era pequena e me mandaba facer cosas na casa e as facía mal, porque cando un é pequeno as cousas que fai dentro da casa as fai rápido e correndo para poder irse fora, que era trapalleiro. Era a palabra trapallada, e a mí é unha palabra que me gusta moito, e a veces parece que somos un pouco trapalleiros neste concello. E digolle con todo cariño, señor alcalde, como cando vostede a mí me dice algún improperio, me dice con cariño. Eu tamén digolle con cariño e digolle ademais a nivel político. Porque, mire, é curioso que lle diga a un funcionario da casa que este invirtindo parte do seu tempo en escribirme un escrito a min de 4 ou 5 follas para darme nas narices coas actas da Xunta de Goberno e logo pasen cousas como as que pasan. Como, por exemplo, pois o problema que temos na zona C, que logo terá tempo de explicarnos que lle presentamos unha pregunta, que logo lle senta mal que vayamos aos medios e o comuniquemos, pero o certo é que se tuvo que anular unha liquidación. Logo pasa o do Parque do Hospital, que xa non lo aclararán en algún momento, porque nos comunican que a empresa está presentando unha demanda de execución dunha sentencia firme, vostede dice que non hai nada que pagar, pero o certo é que estas cousas están judicializadas. Despois, por certo, do Parque do Hospital non lle bote a culpa a Nazario Pin, porque vostede lle bota a culpa a Nazario Pin do que pasou na zona C.
Bueno, eso tamén é de quen asa a manteira, como se suele decir. En todo caso, será do que executa a obra, a culpa, non do que deixou proxectada. A culpa será do que executa, que terán que revisalo. Por iso lle digo, a veces rozan a trapallada, rozan o ser un pouco trapalleiros no Concello. Miren, igual eu non son eu de quen decirlles a cousas, porque nese escrito que me presentaron me decían que era improcedente que a voceira do grupo municipal lle dixera ao alcalde o que ten que facer a nivel xurídico, que para eso xa había funcionarios na casa. Mire, pode ser que é verdade, eu non sei máis que nadie, de feito antes equivoqueime, que pensaba que o casco urbano de Monforte na LU 933 remataba nun punto, vostede aclaroume que noutro punto, eu son a primeira que recoñezo os erros. Ahora, vostedes tamén un pouco de humildade, porque con todos os erros que teñen, e moitas veces os erros que veñen aquí a rectificar, mandar determinados escritos, eu creo que hai que poñerse un pouco máis humildes, señor alcalde. De todas formas, e centrándonos, que tamén estamos falando de urbanismo, no Plan Xeral de Ordenación Municipal, creemos que é fundamental telo. E mire, voulle dicir algo positivo. Nós estamos dispostos a non facer uso político dun Plan Xeral de Ordenación Municipal. Se vostede decide iniciar os trámites que lle poñemos aquí, estamos dispostos a facelo. Decímolo aquí no pleno, señor Torres. Decímolo aquí en pleno, que queda grabado. Estamos dispostos a facer un pacto, como decía antes o meu compañero, que creo que cando falaba do medio rural se refería a un gran pacto de partidos en determinados aspectos. Creo que aquí a nivel local merécese Monforte un pacto de todos os grupos políticos para que o Pexón salga para adiante. Por qué? Porque o pasado evidencia. Vimos claramente que non se deu feito ese Plan Xeral de Ordenación Municipal precisamente porque se utilizou como arma política. E nós, o Grupo Popular, está disposto a negociar, a sentarse a falar cos veciños e con vostedes para chegar a un Plan Xeral de Ordenación Municipal positivo para todos, porque de verdade creemos que é importante, creemos que con psicopedagogía pódese convencer a xente de que non vai pasar nada, de que todo vai seguir o seu curso e que todo vai estar ben, que se trata de legalizar a cidade, de que se trata de darlle un futuro á cidade, e creemos que entre todos podemos facer. Por eso traemos esta proposta de acordos e deixámoslle, xa digo, grabado aquí no pleno esa proposta de que non faremos guerra política con Plan Xeral de Ordenación Municipal se decide empezar a facelo. E, para rematar esta a nosa primeira exposición, lle traemos a seguinte proposta de acordos, que sería instar o equipo de goberno do Concello de Monforte de Lemos a iniciar de inmediato a redacción dun novo Plan Xeral de Ordenación Municipal como instrumento esencial para o desenvolvemento urbanístico, económico e social do municipio, elaborar e facer público un calendario de traballo que recolle as distintas fases do procedimento de elaboración e tramitación do Pexón, cos prazos estimados para cada un deles, garantir a participación da veciñanza, asociacións colectivos sociais e axentes económicos mediante a celebración de xornadas informativas, consultas públicas e habilitación de canles para a presentación de propostas e alegacións ao longo de todo o proceso, dotar unha partida específica nos orzamentos municipais destinada á contratación de equipos técnicos especializados para a redacción do Pexón, así como para os traballos e informes necesarios, e dar traslado deste acordo á Consellería de Medio Ambiente, á Consellería de... Isto está mal. De infraestructuras que a que estén agora vivenda. Vame disculpar e rectificar o erro sobre... Rectificar o erro porque escribir sobre a marcha quedoume o de anteriormente estaba vivenda, estaba en medio ambiente, está en infraestructuras agora, solicitando colaboración e asesoramiento técnico para a correcta elaboración do novo plan. Nada máis e moitas gracias. Pues gracias. Sabe que non a cortei tamén con cariño, que non lle cortei a palabra, había pasado de tempo para que poder rematar con tranquilidade. Bueno, don Germán, ten usted a palabra para expoñer a súa iniciativa. Sí, no pleno de xuño do 2021 trouxemos ao pleno a petición do inicio dos estudos e traballos previos de cara á elaboración dun Pexón en Monforte, algo que xa trouxéramos 9 meses antes. Todos os presentes temos claro a importancia do mesmo. De feito, todos levamos nos nosos programas o tema do Pexón. Vostedes, como xa no tocante ao urbanismo, na página 35, no apartado 4, falaban de seguir cos estudos e traballos previos de cara á elaboración do Pexón de Monforte. Este compromiso que vostedes plasmaron no seu programa ven do programa anterior, nas eleccións do 2019, no tocante ao urbanismo, na página 22, no apartado 6, rezaba empezar os estudos e traballos previos de cara á elaboración dun Pexón. Todos sabemos que gañaron con maioría absoluta no 19, tamén no 23, levan 11 anos
contestándonos que teñen outras prioridades, moitas das cales precisan de plans especiais. Xa lle dixen antes, no 2012 veremos cantos cartos levamos gastados en plans especiais, que efectivamente son cartos que nós estamos gastando porque non temos un pexón. Se tivésemos un pexón, pois sería máis sinxelo. Si sabemos, nós e todos os monfortinos, do seu ánimo de concertar chan urbanizable, pois eso, pois na zona C, porque vostede coñece xente que está moi interesada, na zona D, que ven aquí e sabe de moita xente que está moi interesada, imagino que serán promotores ou constructores ou algo así, entonces claro, estarán encantados con vostede, porque claro, con cartos nosos, pois vamos facendo chan no centro urbano e vamos, bueno, pois gastando, adiantando os nosos cartos. Xa levamos un ano ou dous ou tres, non sei cantos anos levamos, vamos a ver cando se acaben de cobrar, se se cobran os cartos da zona C e da zona D, canto tempo levamos adiantando cartos os monfortinos para que se fagan todos esos proxectos. Entonces, efectivamente, facer rúas, agora no tema do hospital, que eu non sei que entendeu vostede antes, pero o único que dixen foi que hai unha solicitude de execución de sentencia firme. Non sei se a teñen vostedes ou non, eu xa, experta en Monforte, sí que a ten. Entonces, pode decir, por suposto, nós xa lle preguntamos en varias ocasións, e pode decir o que queira, pero, bueno, vamos a ir vendo, porque o tempo é o que dá e quita razóns, porque, efectivamente, se lle devolveron uns cuartos da zona C, pois, en este caso, a unha das persoas, e agora parece ser que están inhabilitando tamén outra das cousas que presentaron vostedes, que non lla aceptaron a trámite. Entonces, tanto a zona C, en este caso, non sabemos a zona D, pero sí sabemos que a zona C ten problemas. Entonces, a día de hoxe, en este caso, Monforte de Lemos non ten ningún pexón, vostedes levan 12 anos mareando a perdiz, seguir cos estudios e traballos previos de cara á elaboración do pexón de Monforte, no 2019, no 2023, e se se presenta vostede no 2027, pois podrá seguir cos estudios e traballos previos de cara á elaboración do pexón de Monforte. Bueno, pois xa está. Efectivamente, pon de exemplo sempre Vigo, pon de exemplo, bueno, pois un montón de sitios onde non hai pexón, a nós eso non nos importa ni nos interesa, porque o que se está facendo é gastando os nosos cartos en cousas absolutamente innecesarias si xa tuvésemos un pexón. Efectivamente, o meu amigo Severino pois tirou 2 pexóns á basura, gastou un montón de cartos, pois o peor foi para el, non lle votaron, ora leva 10 anos, xa casi nadie se acorda, xa vai facer vostede 12. Entonces, por todo o exposto, o único que lle pedimos é de dotar dunha partida específica nos orzamentos que van vir o mes que ven para a elaboración dun pexón e traballar de cara á elaboración dun pexón. Efectivamente, xa no tema da participación da veciñanza, como en este caso dicen o PP, ou todo isto, nós xa non o pedimos porque non é vostede tanto de facer partícipe a nadie, pero sí que é certo que sabe que cas ganas que teñen todos os partidos de facer un pexón, pois eu creo que non habería moitos problemas. Si é certo que suscita problemas, porque despois todo o mundo quere que lle fagan as súas leiras ou fincas que lles pasen a urbanizable, e, bueno, xa o ve vostede, na zona C que están encantados, menos os propietarios, e na zona D que están encantados, menos os propietarios. É cousa ben rara que xusto os propietarios do chan, que vostede está facendo o posible ou imposible porque lle queden urbanizables e que queden para son os que están en contra de todo isto e estánlle poñendo un montón de trabas. Sin embargo, pois eso, os seus amigos están encantados porque xa lle está facendo vostede o traballo, cousa que non me extraña por outro lado. O certo é que haxa un alcalde que vaya facendo chan urbanizable no centro, que, por certo, algo casi ilóxico, porque a xente o que está facendo intentando sacar os coches das rúas, o sea, os coches do centro, e vostedes o único que están facendo é meter coches no centro. Entonces, bueno, pois tamén podemos falar deso. Gracias. Pois gracias.
Don Emilio. Grazas. Perdón. Ben, este é un tema xa manido, mallado por todos os aquí presentes, donde hoxe o Partido Popular e Esperta Monforte que non estaba a pleno, noutras épocas falamos nosotros, sempre estamos defendendo que o pexón é unha ferramenta casi indispensable se queremos ter un proxecto de cidade no futuro, como queremos organizarnos e demais, non solamente constructivo, sino socioeconómico. O espírito das iniciativas está claro, o Esperta Monforte dotar do orzamento unha partida orzamentaria e empezar a traballar. O Partido Popular tamén trae eso en 2 puntos. Os outros 3 puntos non vou a valoralos, pero xa normalmente cando se fan un pexón xa aparecen os tempos e as participacións. En todos os pexóns teñen os tempos marcados de exposición ao público, de explicación, igual que a participación de veciñanza, neste caso con alegacións. O último pexón tuvo a triste final de que non se valoraron nin tan siquiera as alegacións, porque era un plan xeral válido, xa está falado aquí, e desto, é máis, podo dicir, xa o dixen aquí unha vez, me parece, se eu estou aquí hoxe participando en política, foi debido ou derivado daquel plan xeral e do que ocasionou darredor daquela ondas, digamos, donde participou a ciudadanía, asociacións de construccións, asociacións de distintas cousas, e aquel plan, houbera sido bo para Monforte, retirouse, que gobernase, creo que sabía que, ou se non era bo, tiñase que haber deixado, baixo a miña ou nosa percepción, deixado valorar, expirar o tempo, o plazo que estaba regulamentalmente establecido, sin retirarlo antes del tempo. Agardar as alegacións e despois ver como que aquelas alegacións se houvese adaptado o plan á realidade. Ben é certo que houve intereses de moitos sectores, políticos tamén, para tumbar o plan. Presións, incluso contando mentiras, porque anduverse recollendo firmas, non se pode dicir, pois xa prescribiu aquilo, fai máis de 10 anos, pero anduverse recollendo firmas, eu vin como xente recollía firmas dicíndolle a veciños que che van tirar a casa, outros que dan fora da ordenación, van deixar aquí 4 plantas, a quinta e a sexta van a estirar, cousas desas, e fixéronse porque o vino facer. Vin como nunha asociación concreta se orquestaba un tinglao onde eu participei. Naquele entonces, de 28 personas que había, só 5 estábamos a favor, non do plan, sino de manter daquele entonces os plazos establecidos e a ver como as alegacións se podía solucionar ou non. E aquela asociación, dunha forma torticera e fora de plazo, que non ven aquí a conto, pero votou en contra, e se buscou con outra xente, inducidos por organizacións políticas, que tamén me constan, e repito, non estou dando nomes, importante eso, por que poñan na miña boca, se alguén pon na miña boca cousas que non dixen. E había un interés político en tumbar o plan, claro que houve, hai que ser claro, que despois quen estaba ostentando o poder tiña que habelo mantido e non... Bueno, xa son cousas, pasou o que pasou, e lle costou, e nos costou o BNG, entre outras cousas, foi unha das cousas que nos costou a alcaldía, así de claro, por non sacalo no seu momento, entre outras cousas. Nos vamos a apoiar ese pexón, non calquera pexón, evidentemente, pero sí que se inician os trámites, e esperemos que, bueno, como dixo o alcalde antes, nunha das súas intervencións, que iba a cumprir co que estaba pactado no compromiso coa veciñanza, plasmada nese programa electoral, queda un ano, esperemos que antes de que acabe o ano se vexan pasos dados ao respecto. Eu, por miña parte, máis nada, gracias. Moitas gracias, don Emilio. Señor Torres, seu primeiro turno. Moitas gracias, alcalde. Doña
Katy, portavoz, con la misma cordialidad que usted se dirige a nosotros, le voy a hacer una confesión. No sé qué me preocupa más, si cuando se altera o cuando viene tendiendo la mano tan dulcemente. Le voy a explicar por qué después de una breve introducción. Mire, no se preocupe, insisto usted, porque este alcalde, este equipo de gobierno van a cumplir su programa electoral y el compromiso adquirido con los vecinos y vecinas de Monforte se llevará a cabo. No olvide que fue este gobierno que hizo por primera vez un plan especial, plan que no llevó a cabo ningún gobierno anterior. Lo que usted nos pide para una concesión de un pensión, calendario, participación ciudadana, todo esto no es nada nuevo. Es que lo que nos pide está contemplado en la normativa. Por lo tanto, es realmente como hay que empezar un pensión y, por supuesto, es lo que se va a hacer cuando llegue el momento. Los técnicos municipales también saben lo que tienen que hacer. Se le presume, y yo afirmo que es así. Se debería presumirlo. Y esto nos da que pensar un poco. Con todo el respeto y todo el cariño que le tengo, nos hace usted una serie de indicaciones propias de alguien insuficientemente documentado. Y le explico por qué. Porque ya están previstas en la ley. Entonces, hablar de inseguridad jurídica a modo de crítica por llevar a cabo las urbanizaciones en la zona C y D, no se da cuenta que eso estaba previsto por un gobierno del Partido Popular. Por lo tanto, no sé hasta qué punto usted debe ser la única que se lanza a destapar una sombra de incompetencia sobre los que le han precedido. Bajo ningún concepto, ni este alcalde ni los técnicos del Concejo, ninguno de nosotros pusimos en duda la competencia del gobernante anterior del PP en aquel momento, ni los técnicos. Creo de verdad que no debería hacerse ahora tampoco. Yo no seguiría en esa línea porque está dejando mal a sus predecesores. Yo personalmente, y creo que nadie puede discutir que la Pin fue un alcalde positivo para esta ciudad, en muchos aspectos. En otros no coincidiremos con él, pero hizo cosas positivas. Yo creo que es lamentable, ¿no?, que cómo se expresan ustedes sobre las zonas C y D y lo que les duele, ¿no?, que se ha desarrollado su urbanización. No sé por qué. No voy a entrar en debate si estamos llenando el pueblo de coches o tal. Yo creo que debemos empezar a ceñirnos a lo que es el punto. Porque yo creo que lo de dar mítines, joder, y charlas, se va a los medios de comunicación, se reúne uno con unos amigos, o pide a la Casa de la Cultura y cuenta todo lo que quiere contar. Pero fíjense, yo hablo dentro de lo que la ley dice, las competencias de cada uno, que intentemos de ceñirnos al punto de debate. Luego les parece mal que el alcalde les conteste, pero es que meten ustedes aquí un montón de temas que no tienen nada que ver, parece que vienen aquí a predicar sobre cuestiones totalmente ajenas. Sí, y en tono crítico, les tienen que contestarle y se quejan. Oiga, pues, cíñanse el punto de debate. Hagamos un debate que es lo que es una propuesta. Una propuesta para un acuerdo para el Pleno. Y vamos a debatir los pros y los contras. Todo demás sobra, a mi modo de ver, en mi siempre humilde opinión. Pero mire, vamos al fondo del asunto, porque creo que usted no es consciente que desde el año 2016, cuando se aprobó el primer plan hidrológico nacional de Monforte Lemos, es muy complicado llevar a cabo un planeamiento, porque ese plan declara medio Monforte inundable, no sé si lo saben ustedes, y siguiendo esta premisa no se podría construir en buena parte de nuestra ciudad. Véalo y luego lo hablamos, pero si quiere lo hablamos, pero primero véalo y observe lo que queda fuera. No es menos cierto que el segundo plan hidrológico se contempla la posibilidad de construir en estas zonas inundables, pero con bajos abiertos, un compromiso del propietario de la edificación hacia los responsables que pueda suceder y una serie de requisitos que sirven para prevenir desgracias, como han sucedido en otros sitios donde no había estas exigencias. Ahora las limitaciones están ahí, pero bueno, esto abre una puerta importante a iniciar los trabajos para desarrollar el planeamiento y no se preocupe que haremos los deberes cuando toque, pero ahora mismo no toca, porque quien marca la hoja de ruta y los tiempos es este alcalde y este equipo de gobierno. Y nuestro programa electoral, que lo vamos a cumplir como hemos hecho hasta ahora. A título anecdótico, también me llama la atención, por lo que le decía antes, no creo que se ofenda, pero pide que debemos hablar del acuerdo de la Consejera de Medio Ambiente. ¿Y qué pinta? Porque no es la consejera competente. Es verdad que le corresponde emitir un informe preceptivo, pero no vinculante, que es el importante y ese le corresponde a urbanismo. Por tanto, ya me dirá. En fin, creo que no me voy a extender más, porque de todas las otras cosas que se han hablado aquí no tienen nada que ver con esto, no voy a entrar a rebatirlas. Ya luego el alcalde, si considera que hay ciertas críticas que deben ser aclaradas y cosas que se dicen, lo hará en el momento oportuno y bajo lo que la ley le permite siempre. Nada más, eso es todo. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Torres. Doña Katy.
Sí, moitas gracias. Bueno, que duro é ser muller nos tempos que corren, porque se son contundente con algo é que me altero. Se tendo a man para negociar, son dulce. Dende logo, bueno, menos mal que eu non son unha muller moi vulnerable cos temas do feminismo e tomome ben as cousas, pero a veces, de verdade, unha xa non sabe como falar ou como comportarse, porque senón... Mire, señor Torres, vostedes o que teñen que facer cando chegan ao goberno é supervisar as cousas, e non pasa nada por supervisalos, tampouco pasa nada por cometer erros. O que pasa é que non se pode ser soberbio cando se cometen erros. É o único que dixen eu na miña exposición. Eu cometí un erro agora na miña moción, e digolle por qué. Realmente era unha moción que tiña redactada desde fai tempo, polo tema do peixón non se trouxo ata agora, e antes vivenda estaba en medio ambiente. Quedou así, mal feito, tiña que habelo repasado. Por lo tanto, a veces hai que asumir os erros e non ser soberbios. En canto dos mítines, home, o seu alcalde o primeiro que está aquí 30 minutos falando, que algunha vez cronometramos eso, e fala de todo menos de aclarar os puntos que ten que aclarar, que é o que lle dice a lei. E de momento calamos a boca. Non podemos facer outra cousa porque o ROF tamén é bastante ambiguo. Cando dice o de que é un problema facer o peixón pola inundación, eu voulle dicir unha cousa. Cando se quere facer algo, atopase o pretexto. Cando non, a excusa. Non sei a dificultad que realmente entrañaría. Pode ser que sí, pero eu creo que hai que buscar as fórmulas. Porque hai outras cidades que teñen ríos que teñen plans xerais. Ou só é Monforte o que é inundable. Ou cidades que están na costa que teñen edificacións próximas e teñen plans xerais. Entón, eu creo que é unha cuestión de traballo. Entendo que dé certo temor, porque obviamente, e falaba o señor Emilio, a min pasoume, cando foi o último plan xeral, adquirín a miña vivenda, decían que me iban a tirar, porque eu vivo nun cuarto, o edificio de 3 plantas, e recordo que eu decía, iso é imposible, porque está máis que legalizado, pasaron os 6 anos de prescripción, aparte tiña correspondente licencia no seu momento de construcción. Outra cousa é que, en caso de que se queira volver construir, só iban permitir 3 pisos. Por iso é importante a pedagogía nestas cousas e o pacto entre os grupos, para que non utilicemos o plan xeral como arma política, e non sei o que ofrecíamos na miña exposición anterior, con dulzura, como me dice o señor Iván, pero con seriedade. De verdade, digolle, con seriedade, porque isto queda grabado, ofrecemos que de verdade creemos que é importante ter un plan xeral, que é importante intentar superar esos escollos que poidan surxir por estar as edificacións próximas ao río, e pola miña banda, non sei o que van replicar agora, pero pola miña banda nada máis. Gracias. Gracias, doña Cati. Don Germán, segundo turno. Sí, nós tamén moi brevemente, porque efectivamente isto xa o trouxemos en varias ocasións e sempre ese contexto mismo. Non sei cal é o problema deste equipo de goberno por o plan de inundabilidade de Monforte. O plan de inundabilidade de Monforte, o que haxa, se é máis restrictivo ou menos restrictivo, será o que sexa. Nós o único que temos que facer é un peixón que cumpla co plan hidrolóxico. E despois, se hai que explicarlle a algún veciño que ten un solar e que cree que é edificable, pero por o tema do plan hidrolóxico, pois non é, pois habrá que explicarlle nada máis. Porque que senón non se faría absolutamente nada. Efectivamente, tamén un pouco como Cati, pero eu sí que o anotei. No punto 3, o señor alcalde, que ten a potestade de facelo, falou 19 minutos de mite. 15 minutos no punto 4, 2 minutos no punto 5 e 3 minutos no punto 6. Non sei canto vai falar agora no 7 e tal, pero enténdame que nós efectivamente, o único momento que temos para meter algunha das cousas que queremos traer, que lle poden molestar máis ou menos, é cando podemos falalo. Entón, non me compare o que podemos decir nós en 6 minutos cos 35 ou 40 minutos que leva o señor alcalde de homilías. Máis nada, gracias. Moitas gracias. Don Emilio. Sí, moi brevemente, porque non tiña pensado intervir, pero tamén me chama a atención o incidir nese plan hidrolóxico. Realmente, fazer unha reflexión primeiro, e despois o posicionamento. Facemos unha reflexión, resulta que no 2016 hai un plan hidrolóxico restrictivo. Sabemos do cambio climático,
sabemos das circunstancias que están a dar en cicloxénesis e demais. E resulta que depois fais un plan e é menos restrictivo. Se xamos lógicos, ou quen fai o plan, non vou dicir unha palabrota, pero ou pasa de olímpicamente de todo, ou aquí alguén está facendo as cousas mal, e non é o equipo de goberno do Concello, non, quen fai o plan hidrolóxico. Se en 2016 era restrictivo por unha serie de cousas, Monforte non modificou nada a súa estrutura, nin houve ningún cambio sustancial, e despois o facemos menos restrictivo, cando todavía as previsións de aluvións e cicloxénesis e demais cada vez van ser maiores. Realmente é difícil de entender. E é moito mellor facer un plan xeral que sea restrictivo e previsor de posibles catástrofes a andar hackeándonos e como o plan xeral ou, perdón, como a quen fai o plan hidrolóxico pois fixo as cousas non como diría de facelas, xa nos basamos nesos e podemos construir en zonas na cuenca do río que vai ser inundable ou falto de firme ou demais. En Monforte hai edificios que teñen unha serie que se fixeron antes, hai tempo, eu coñezco por lo menos dous que eu sepa, dous edificios que teñen unha cimentación flotante, porque están encima de zonas pantanosos ou ao lado do río, edificios de plantas, de 5 ou 6 plantas, e teñen unha cimentación flotante que é axeitada para, no seu momento, facer en sitios, repito, que estiñan un pouco firme debido ao río. Outros sitios onde estén encauzados, onde haxe o cauce do río, o sentido común tampouco recomenda construir onde haxe aluvións. En definitiva, e se agora empezamos, e fíxese vostede, xa remato, en 2016 había un plan hidrolóxico, despois modificouse, o plan xeral non é algo que se faga en 2 días, vai levar, que sei, sendo generosos, 6 anos, sendo generosos, en 6 anos volve a cambiar outro vez o plan hidrolóxico, pois habrá que volver a modificar e adaptarlo á lei vixente, e nada máis, non pasa nada. Outra cousa que queríamos buscar eso como un pretexto que é dificultoso, que é complejo, ojo, facer un plan xeral é complejísimo, xa o sabemos todos, pero se non empezamos, nunca o acabamos. Moitas gracias, don Emilio. Señor Torres. Yo no he dado por concluir esto, simplemente una pequeña aclaración. A doña Katy, yo no me referí en un momento a su condición de mujer, porque dicen que no sé qué del feminismo tal. Yo, sinceramente, yo me refiero no a la persona, tanto usted como los demás, nunca a la persona, sino a lo que se dice y se hace. Y desde luego para mí aquí somos todos concelleiros, yo no distingo entre hombres y mujeres, yo no distingo. Bueno, distingo, pero no aquí no distingo. Aún sí, pero aquí no. Eso es todo. Moi ben aclarado, señor Torres. Moi ben, pois do turno de peche, doña Katy. Sí, moitas gracias. Queda aclarado, señor Torres. Bueno, tamén hoxe temos o 25 de novembro aí, igual aproveito para decir que a veces hai determinadas actuacións que vostedes non se dan conta, porque as teñen moi interiorizadas e non se dan conta, pero é bo a veces decilo para que empecen a cambiar, un pouco que nos traten de outra maneira, non por ser ofrecer un pacto se dulce, nin por ser contundente se está alterada, creo que por eso digo, pero bueno, isto é de sempre así. Volvendo ao tema do pexón, creemos que é fundamental, e volvendo un pouco, xa para terminar, a como comeceu a miña exposición, señor alcalde, eu cando lles presento un escrito non pretendo dar leccións de ordenamento xurídico a ninguén, que xa ve que me cometo moitos erros, simplemente intento exercer o artigo 23 da Constitución Española e facer valer os dereitos que temos como representantes dos cidadáns, do mesmo modo que tamén presentamos mocións como esta, onde, lle digo de verdad, se tanto lle gusta, que se ve que lle gusta abrir rúas e facer parques e agora facer un ponte, de verdad, sexa responsable e faga e inicie os trámites dun plan xeral de ordenación municipal. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, doña Katy. Turno de peche, señor don Germán. Sí, nada, moi brevemente, que efectivamente que inicie esos trámites para facer ese pexón e que, con referencia ao plan hidrolóxico, vou a rematar co mismo que lle dixen a última vez que trouxemos o pexón. Plan hidrolóxico máis restrictivo ou menos restrictivo. A intención deste equipo de goberno é facer unha praia fluvial pegada ao río,
Este equipo de goberno está traballando na zona D, pegado ao río. Este equipo de goberno quere facer unha ponte no medio do malecón, pegado ao río. Este equipo de goberno está traballando na reurbanización da zona D, pegado ao río. Entonces, co plan hidrolóxico, co que haxa, a nós non nos importa, porque, salvo que algún dos presentes teña moitas propiedades, os plans hidrolóxicos, o sea, os plans xerais, o que se fan é para que todos traballen e teñan a posibilidade de edificar. Que, por certo, tamén saben do problema que temos aquí co A Plus, etc., que xa tirou varias casas e que hai 130 ou 140 asociados, o sea, afectados, que se siguen reunindo, que efectivamente é xente que fixo as cousas de mala maneira. Bueno, pois o mellor tamén un pouco provocado, porque o non ter pexón, pois a xente fai as cousas que non debe. Mais nada, moitas gracias. Pois moitas gracias, don Germán. A todos, moitas gracias. Pero, a verdad, a mí me gustaría non ter que intervir, pero claro, cando ustedes, sobre un tema do plan xeral, fan un repaso de todo menos da cuestión, porque o que acaba de decir don Germán xa miran ustedes que ten que ver. Xa mo dirán ustedes. E aparte tampouco é a Plus, é Aplo, porque non é unha empresa social anónima. Non é. Pero bueno, Cati, todos cometemos errores. Usted comete os errores, eu tamén os cometo, e pronto, eso temos que asumilo porque é así, non hai máis. Tampouco hai que sair pola ventana a decir todos os días os errores que un comete. Xa o vemos demais tamén, os errores que un comete, non? Pero vostede ven a decir que aquí hai unha ilegalidade manifiesta porque non hai pixón. Oiga, usted non sei se sabe que as normas subsidiarias de planeamento son antiguas, pero é unha especie de plan xeral do Concello de Monforte, que datan a última reforma do ano 85, que se elaboraron nos anos 70, finais dos 70, pero que se modificaron a última modificación no ano 85, e son as que están vigentes agora, que se modificaron durante a etapa de goberno de don Nazario Pín, se fixeron varias modificacións, pero tamén se fixeron despois, tamén cando gobernou don Severino, tamén se fixo alguna, e gobernando nós, modificación das normas subsidiarias non se fixeron, só se fixo un estudo de detalle para modificar, sí, parcialmente unhas alineacións que non estaban ben. Eso sí. Pero Monforte é unha cidade legal, porque alguén manifestou de que non estábamos legales. Claro que estamos legales. Como non vamos a estar legales? E logo todos que están sin planeamento hasta ahora están ilegales todos, ou que? Non. Outra cousa é que o plan xeral pode ordenar a cidade de outra maneira, pero non a cidade que está ahora mismo, porque esa vai a quedar como está. Non vamos a tirar edificios. Outra cousa é que as bolsas de suelo ou a periferia se ordena de outra maneira. Esa é outra cousa. Pero nadie vai agora mesmo a tirar edificios para ampliar calles ou non sei que. Eso non é posible. Por tanto, a cidade de Monforte é unha cidade legal. E nós urbanizamos o que está previsto legalmente. De cando se fixeron estas normas que ahora mesmo estamos utilizando para urbanizar? Pois no ano 2000, aprobados aquí no pleno, en abril do ano 2000, creo que o 12 de abril do ano 2000. Bueno, pois ahora mesmo nós non é que lle bota a culpa aos daquela época, é que a tiveron, porque o que ven a dicirnos a sentencia é, oiga, vostedes, cando fixeron a modificación das normas subsidiarias de planeamento, non toveron en conta un permiso da Confederación Hidrográfica, que non o pediron, que tiñen que haber pedido. E iso é o que forza a retrotraer e volver a facer todo este procedimento. Que, ojo, non dice que as obras queden inutilizadas, non. O que ven a decir, oiga, fagan vostedes ben o procedimento para darlle cabida e legalidade a eso. Eso é a diferencia. Por tanto, nos urbanizamos legalmente, tanto na zona C como na zona D. E, hombre, eu creo que todo Monforte está encantado de que esa selva, cheo de basura que había aí, hoxe dá gusto ver. Calquera que pasea, porque a xente pasea, en fin. Que a zona D,
eu non sei, cando don Germán fala de que é que queremos levar o tráfico para o centro, pero é que é un error, é que aí non vai haber tráfico. Non vai haber tráfico porque é que é unha calle peatonal. Solo tendrán acceso residentes ou vehículos de servicios. Pero, a ver, onde está o tráfico no centro? Onde? Claro, decir esas cousas é perder credibilidade, porque como non é verdad, e se non xa o veremos, que esa calle vai ser para pasear e para entrar un vehículo cando tiña que entrar, pero nada máis. Non vai ser unha circulación. Non vai ser. É máis, vai todo nun nivel. Vai todo nun nivel. En fin. E logo fala vostede que, cariñosamente, eu xa entendín, eso de trapalleiro, non? Trapalleiro. Bien. As trapallades se fixeronas cando aprobaron a modificación das normas subsidiarias, porque nós, para poder levar a cabo as obras, non podemos tocar nada do que está aprobado, porque se modificas iso, a partir de cero, anúlase as normas subsidiarias. Por tanto, ese error non vamos a cometer. E iso se dice calquer técnico. Ti tens que executar o que está aprobado. Se non tens que partir de cero e facer todo. Por tanto, executamos o que estaba aprobado. E, cando venga unha sentencia, que a mí tamén me dicen os técnicos que está mal, a propia Confederación me dixo, non, o Estado non considera que teña 5 metros de propiedade ao lado do río, é de servidumbre. Ojo, pero a sentencia dice o que dice e nós vamos a cumprir a sentencia. Vamos a cumplir. Aquí alguén día, non veu nada, porque nós retiramos os recursos, retirámoslos. Porque sabe Dios como saldrán, que hai que ser tamén prácticos. Igual nos dan a razón, pero estamos esperando a executar a sentencia a que nos den a razón e ao mesmo nos la dan, perdemos tempo. Por tanto, retiramos recursos e vamos a executar a sentencia. E ya está, ganamos tempo para todos. Iso é así. Falaba vostede do Parque do Hospital. O Parque do Hospital tampouco é ninguna atrapallada, creo eu. O que pasa é que nos dixeron, oiga, miren, dado que aí non era unha zona urbana, porque era suelo rústico, pois deben facer vostedes un plan especial. Bueno, iso é o que se está redactando, ese plan especial, está tramitando ese plan especial. Pero non entendo que sea unha traballada, porque outra cousa non nos dice tamén que hai que desfacer as obras, non, só nos dice que corrijan ustedes o que fixeron. Moi ben, pois estámoslo corrixindo. E dicirme, oi, non é que hai unha sentencia firme que hai que... Non, mentira, unha sentencia que está anulada non pode ser firme. E usted sabe disso. Como vai ser firme unha cousa que está anulada? Non é de aplicación, porque hai outra de rango superior que la anulou. E se anulan o procedimento, todo o que hai detrás está anulado. Por tanto, non hai nada que executar. A empresa pode pedir misa. Tamén, oiga, tamén pediu, e de feito, xa lle dixen aquí unha vez, que non íamos a quedar quietos, a ver onde sacaba esa perito judicial, que ese suelo valía 600.000 euros sendo rústico, a ver onde sacou. Porque aquí hai recursos e hai instancias superiores. Ojo, que iso non iba a quedar así. A ver, sobre todo cando o Xurado de Expropiacións de Galicia, da Xunta de Galicia, nos deu a razón. E nos dixo, oigan, en vez de 47.000 euros, son 49. Moi ben, como se dice 50, pues hai que pagalos, porque é o Xurado de Expropiacións o que dice eso. Pero de aí a 600.000. Hombre, esa señora ten interés, pois xa o digo, ca empresa. Xa o sabemos tamén. Claro, xa o sabemos. Afortunadamente, iso quedou nada, e agora o plan especial se pondrá todo blanco sobre negro. Díxeno antes e reitero agora, imos cumplir o que está previsto no programa. Ímolo cumplir. E se non, xa o verán o día 23 de maio de 2027, que son as próximas eleccións, como hemos de cumplir o programa. Os programas, como todo usted sabe, teñen fases. Xa o cumpriremos, non se preocupe. Así que non fai falta legalizar a cidade, usted mire, quizá a veces son os precios que se dicen nun debate, igual non quixo dicer eso, pero non hai que legalizar a cidade de Monforte xa é legal. A cidade de Monforte xa é legal. E se se refire a construcción sin licencia, isto tamén quero que quede claro,
que anda, algunhas delas, a APLO, que é un organismo da Xunta de Galicia, que ten competencias en suelo rústico, se se refere a construcción sin licencia, estou convencido que algúns poderán incluirse o día que se faga un plan, poderán entrar dentro dese, pero moitas outras non. Moitas outras non, usted sabe como a min, porque todas as leiras non son solares, ni susceptibles de ser suelo urbanizable. Ojo, eso tamén o quero deixar claro, non? E, don Germán, eu me alegro moito de que lera o noso programa, xa digo que está ben que o repase, nos vamos a cumplir, e vostede ten unha confusión grande, fala de que fixemos non sei cuántos plans especiais, e que non é verdad, só van dous, que é o do Parque do Hospital, que o estamos facendo, e o da zona de baño de Ribas Altas, que o estamos facendo. Dous. O resto, o que se fixeron para a zona C e para a zona D son proxectos de reparcelación de zonas urbanizables que xa estaban definidas na norma subsidiaria de planeamento, que nada teñen que ver con plans especiales. Ou o que se fixo para subsanar un problema que había de alineacións en Roberto Martínez Andrade, que é un estudio de detalle, nada, non é ningún plan especial. Por tanto, en fin, eu creo que hai que falar con propiedade. E unha cousa é unha cousa, non é outra cousa. Eu recordo que de doña Ana Botella cando dicía que as peras son peras e as mazás son mazás. Entón, non había que confundir mazás con peras. E dice que vostede, aquí decía don Germán, que todos os partidos teñen que facer o pexón. Mire, o único que estaba aquí sentado, aí onde está ahora doña Regina, cando se meteu no caixón o plan general último de Monforte, o que dixo que eso se arreglaba con unha alegación, está aí. Igual que se fixo na Coruña, que era alcalde Negreira, compañeiro do PP do Parlamento. E na Coruña arreglaron o plan general que tiña o mesmo problema de fora de ordenación que a Monforte, a veces os balcóns por 10 centímetros, as corrisas por non sei cositas, arreglouse todo con unha sola alegación. En Monforte era exactamente igual, tiñémolo a copia. Bueno, pues yo con el pueblo, se dijo aquí, está grabado, yo con el pueblo. Pues moi ben, está no queixo, estamos en plan general, cando podemos ter desde aquelas. Eso é la realidad. Eso es así. E a mí me silbaban por decir eso. E ve xente detrás de mí que é ilegal, aquí non pode haber público. Pois había público detrás de mí. Eso están fotos aí ainda. Por tanto, a mí non convían dar leccións nadie de aprobar o plan general. Nadie. Porque con todo o ambiente en contra, isto estaba totalmente abarrotado. Estaba abarrotado, non podía xente, había xente fora. O único que dixo, eso fun eu e me silbaron. A verdade que non deberon ter moito en contra, porque no 15 ganei as eleccións. Hai que ser sincero, eso é así. Así que, claro que todos temos esas ganas. E logo fala de que estamos gastando dinheiro público para facer a zona C e a zona D. Esa é outra mentira enorme. É que para desarrollar polo plan de cooperación un suelo que recolla a lei do suelo de Galicia, que non é que seamos nós, o dice a lei do suelo, hai o plan de compensación e o de cooperación. Compensación de desarrollo nos veciños non o fixeron, despois de 20 anos. O Concello, por certo, no caso da zona C, xa había cambiado o sistema de compensación a cooperación ao anterior goberno. No caso da zona D, cambiámoslo nós. Pero eso foi así. Bien, adiantar ese diñeiro para poder desarrollar a obra e logo repercutir cargas e beneficios non é pagalo con diñeiro público. Iso se recuperará antes ou despois. Porque o que procede a repercutir os beneficios dos solares vai ser, e as parcelas que lle toquen ao Concello por as cesións obligatorias ou que algunha persona dos que tocaría unha parcela non paga, e, por tanto, se queda o Concello con ela, saldrá na subasta. Pero eso está todo definido na lei. Está todo na norma. Estamos cumprindo exactamente a norma. Por tanto, decir outras cousas, pois, en fin. E logo, o desarrollo de zonas de suelo urbanizable non son plans especiais. Non son plans especiais para nada. E logo dice que hai propietarios que están descontentos. Home, claro.
E que prima, o interés público ou o interés particular? Deixamos estar como estaban da guardería todo unha maleza, unha selva, ou está mellor así? É mellor ter o murete ese que xa non valía para nada, cheo de hedras e as hortas, non sei que, ou vamos ter o que vamos ter agora? Eu creo que o interés público está por encima do interés particular. E ademais nós estamos cumplindo exactamente o que dice a lei do suelo. Así que creo que queda fora todo. E logo, eu non lle vou dar máis importancia porque non a ten. Pero vostede aquí fixe unha acusación que é bo que vaya tendo cuidado cas acusacións. Porque vostede vai dicindo que iba a favorecer os meus amigos. E igual ten que explicar eso en algún sitio. Así que teña cuidado porque a paciencia ten un límite e se eu teño algo do que me acusar, vai ao este xulgado e denúncime. E se non, pois ao mellor acusei ao revés. Porque xa me dirá usted ben a ver a quen beneficio eu. E iso non se pode deixar caer así encima da mesa sin máis. Pero bueno, vou dar a importancia porque ven de onde ven, non? A importancia que ten. Pero vamos, ojito, porque aquí non se axuda ni se favorece a ninguén. Se está cumplindo estrictamente a lei. E, home, cando se fai unha obra pública e depois hai interés empresarial, ciudadano, etc., iso é bo ou é malo? É mellor como o aeroporto de Ciudad Real que agora non quere nadie, ou de Castellón? Claro, que nos favorecería. Hombre, ojalá houbera moito interés nesas obras. Por tanto, non vayamos a confundir as cousas. Eu quero aclarar todo isto, porque claro, ustedes dicen, é que fala, sí, hombre, porque claro, todo isto dixeron vostedes, e non ten nada que ver ca proposta de facer un plan general. Non ten nada que ver. Pero, sin embargo, pues, danse, como decimos así habitualmente, unha volta pola agricultura, que falan de todo isto que non ten que ver co peixón. Bueno, sometemos a votación, en primeiro lugar, a iniciativa do Grupo Popular. Votos a favor. 6 votos a favor. Votos en contra. 9 votos en contra. Sometemos, queda por tanto recitada. Sometemos a la votación a moción número 10 de Esperta Monforte. Votos a favor. 6 votos a favor. Votos en contra. 9 votos en contra. Queda recitada tamén esta iniciativa. Pero 6, digo, imos cumplir o noso programa. Punto número 8. Moción do Grupo do BNG para a reparación e posta en valor do mercado gandeiro. Ditame da Comisión. O ditame é favorable á proposta, con 2 votos a favor do Concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do Concelleiro do Grupo Municipal Esperta Monforte do Grupo Mixto e 8 abstencións. Dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e do Concelleiro e da Concelleira do Grupo Municipal Popular e que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Señor Loaces, ten a palabra. Don Emilio, pois tiña aquí anotado. Hai o punto 9, non? Punto 9. Pois don Emilio, ten a palabra. Grazas. A infraestructura do mercado gandeiro presenta un deplorable estado de conservación en máis da mitad das navas. Outras dedicadas ao gando. Somos conscientes da remuda do tellado de algunhas naves e tamén valoramos positivamente o asfaltado do resto do recinto. Con todo, desde o BNG consideramos que hai que continuar mellorando este espazo que conta con un enorme potencial para varios tipos de eventos, feiras variadas e exposicións. Para poder sacar ao mercado todo o seu potencial, rendemento precisa ese orzamento, non exclusivamente municipal. E tamén se precisa unha xestión específica do espazo con persoal ao cargo, ademais de seguir mellorando o estado das instalacións. Outra das queixas dos usuarios e de algúns postos de produtos cando son as feiras é a desorganización existente, que aínda que xa ven de longo non hai por que seguir mantendo. En definitiva, nosotros non temos moito máis de sí, xa trouxemos ao pleno unha moción semellante no pasado mandato e valoramos, como dice aquí a exposición de motivos, positivamente aos arranxos que se fixeron nas naves onde se come, que están dedicadas a comer o pulpo, que se modificou o tellado. Tamén se fixo mediante o obradoiro de emprego, pois modificáronse os mostradores, pero sigue habendo naves pois en abandono, evidentemente, están á vista, non é un invento noso. Podíanse limpar, rozar, desbrozar e demais, a veces fanse na parte externa, non así no interior,
E creemos que isto, pues, como daquela, falábamos que ten un potencial importante para dedicar, pois, a máis asociacións culturais, deportivas, pódese sacar moito máis rendemento do que está dando. Para iso necesitase, como digo aquí nesta exposición de motivos, necesitase orzamento e personal. E os acordos que se dicen, pois, bueno, son semellantes aos que xa trouxemos, como era recuperar as naves que faltan por reparar, limpiar e desbrozar a maleza deste espazo, desenvolver un calendario de actividades, ademais das feiras do mes, que se poden facer. Para iso necesitase o outro punto 2, que é o crear de posto técnico de medio rural no Concello. E o punto 4, reubicar os postos que agora están no aparcamento das naves arranxadas ou nas naves arranxadas do futuro. Que proposta traemos? Pois que as naves que están en desuso, pois se reparen, se arranxen e se coloquen os postos que hai no exterior do mercado gandeiro para que nese sitio de aparcamentos pois sexan para iso, para aparcar os coches, non pegados pois por a beira da carretera que vai para Currelos, que co perigo que eso conleva. Como dixen antes, isto non é de hoxe, xa ven de largo, xa queda claro, non teñen vostedes a culpa, pero teñen a responsabilidade que están no goberno de leválo a cabo, ou de melloralo, ou por menos de facernos caso. Non ten por que ser os 4 puntos. Poden votar a favor, poden votar en contra, e despois ir facendo este tipo de cousas. O de reubicar os postos é importante, porque hai unhas naves que se arranxan, no inverno estarían ao rigolleito das inclemencias do tempo, e no verán do calor e do sol. O de crear un posto técnico rural non somente para gestionar o mercado gandeiro, ten moito máis, ainda que non temos competencias en medio rural, pero si podemos aportar. Xa sabemos que tampouco temos competencias en cultura máis al lado que o ámbito municipal, ten a Xunta. Ou en medio ambiente, as competencias do que é o ámbito municipal. Pois en medio rural tamén podemos achegar dentro das nosas competencias, repito, pois cousas como pode ser facer planes, planificacións do canal de regadío, planificacións con, pois fai pouco o alcalde, presidente da Diputación, pois chegaba a un acordo co alcalde de Lugo para facerse cargo económicamente e continuar cos hortos urbanos, por exemplo. Aquí en Monforte non temos unha necesidade tan grande como pode ter unha cidade como é Lugo, unha cidade grande, pero hai xente, que non ten. Sí, claro que sí, pois podese fazer. En definitiva, creo que os posibles motivos está aclarada, os acordos que propoñemos tamén son claros e concisos e a noso entender necesarios, e agardando pois que sexa do interés do resto dos grupos, esperando que voten a favor. Moitas gracias, don Emilio. Germán, sí, non é a primeira vez que traen este asunto, sempre contan con experta Monforte. Efectivamente, estáse traballando en arranxar pouco a pouco algúns dos espacios do mesmo, que é certo que están quedando moi ben. Estamos seguros de que, aínda que non o especifiquen como fan habitualmente nos presupostos do 2026, pois sí que seguramente haberá algunha partida para seguir adecentando estes espacios. Hoxe mesmo, na moción que traía hoxe o PSOE de instar a Xunta a impulsar medidas urxentes para evitar as situacións de discriminacións das mulleres rurales, pois experta Monforte fixo mención de que se a Xunta non actúa, pois poderíamos actuar nós. E o certo é que un técnico de medio ambiente sería un primeiro paso tamén para axudar a todos estes temas. Como non se vai baixar o IBI, cartos hai, poderían ter unha partida para esos temas. Entonces, efectivamente, como ben dice Emilio, temos técnicos municipais de deportes, de cultura, e ben podía ser un técnico rural. Entonces, para o resto de temas como as peticións de calendarios ou de reubicación, etcétera, pois que sexa o técnico o que traballe en elas. Mais nada, gracias. Moitas gracias. Por o Grupo Popular, don Iván.
Boa tarde de novo, nada, moi breve. Coincidimos cos concelleiros de Benegá que é necesario seguir conservando esa infraestructura do mercado gandeiro e mellorando o seu entorno. Tamén coincidimos en que todo o que sexa organizar e permitir un mellor desenvolvemento das actividades de mercadillo no que se convertiu este tipo de mercado, pois nos parece tamén axeitado. Non sei se metelos nunha zona coberta dentro pola tipoloxía de mercado que ten este tipo de comercio, si é o máis axeitado non, hai experiencias por en outros concellos, pero en outros donde non funcionou. Nos parece tamén un bo plantexamento desenvolver un calendario de actividades, como plantexan, para potenciar esta zona, incluso falan de incrementar ou complementar esas feiras actuais ou incrementar o número de feiras, actividades, pero non podemos perder de vista de que isto pode entrar, non digo en conflicto, pero que sí que o incrementar a frecuencia de actividades pode ter un certo problema para o comercio da propia cidade que, nos parece que é unha cousa que hai que un pouco estudiar a hora de fomentar ese tipo de actividades. Propoñen tamén a creación dun técnico rural, é unha proposta que nos parece moi interesante. Non definen moi ben que tipo de técnico, porque un técnico rural, considerando como técnico, como a palabra dice, pois é unha persona competente para planificar, implementar e xestionar proxectos de desenvolvemento sostible, enfocándose en aspectos económicos, sociais, medioambientales, unha persona un amplo abano de competencias relacionadas, como ben dicen vostedes, ca auga, regadíos, instalacións e construccións, enseñaría rural, medio ambiente, enerxía e incluso actividades recreativas. Deste xeito, ese técnico rural podería constituir un complemento axeitado ao traballo da área de urbanismo e obras. Sería interesante para a xestión e control de obras rurais, para edificación e reformas no rural, incluso para o control dos camiños do Concello, ahora que temos unha ordenanza de conservación de camiños, e incluso para a conservación para a vixilancia deses camiños, unha vez que teñamos ese futuro inventario que se está facendo da rede viaria municipal. Tamén incluso para o tema do control de faixas secundarias de xestión de biomasa que establece a Lei 3/2007 de protección e defensa contra incendios forestais. Este grupo municipal, un pouco coincide con vostede nas liñas xerais de seguir mellorando as instalacións e o entorno do mercado gandeiro e vamos decir que sí que vamos a apoiar a súa proposta. Nada máis. Moitas gracias, don Emilio. Señor Torres. Sí, muy brevemente. Sinceramente, don Emilio, nosotros creemos que el mercado ganadero nunca estuvo tan bien como ahora. Ahora me refiero desde que gobernamos nosotros, porque le voy a decir un poco así, a título informativo, todas las obras que se acometieron en ese mercado. Se sustituyeron los tejados de 4 naves, y eso lo hicimos en 2 fases. Se puso aglomerado caliente en todas las pistas, se renovaba una iluminación de todo el recinto. Se renovó la traída de agua de todas las naves. Se renovaron totalmente los mostradores de la nave principal del pulpo. Ahora mismo quedan pendientes 4 naves que se incluirán en la siguiente fase, como ya se anunció. Yo, sinceramente, si lo comparamos con actuaciones antes de la llegada de este equipo de gobierno al mercado ganadero, sé que incluso alguna de sus propias siglas no se hizo absolutamente nada, salvo el mantenimiento más indispensable. Y a veces ni eso. Sinceramente no vemos motivo de momento para adoptar esta medida que usted propone, entre las que propone estoy, salvo que sea con respecto al mercado ganadero, lo único que puedo decir es que salvo que se celebran las mejoras efectuadas por este equipo de gobierno y esperar a las que se harán, no se preocupe, de momento no toca nada más. Gracias. Muchas gracias, don Emilio. Ben, todo o que dixo vostede, señor Torres, xa lle expliquei na exposición de motivos. Felicitámoslos por haber feito todo o que se fixo no mercado gandeiro, pero todo é mellorable, todo é susceptible de mellorar. E o que queremos é eso, aportar ideas para mellorar. Cando se fala de técnico de medio rural, pues falase tamén asesoramento ás comunidades de montes, por exemplo. Cando se fala de actividades, non se fala de feiras en Monforte, non queremos, sabemos que o concepto de feira, como o coñecemos até agora, ou que decíamos antes, non vai volver a pasar, non vai a volver. Había os días de feirados en Monforte, había 4,
Ahora xa se eliminaron o 16 e o 30 porque non había afluencia de xente. Pero cando falamos de que somos a cabeceira da comarca, temos que, aparte de dicilo, temos que actualo e facelo efectivo. E unha das cousas, pois, por exemplo, ahora mismo un mercado gandeiro de referencia, por exemplo, en Lugo, no sur de Lugo, non hai, porque perderon capacidade. Ahora as feiras e as transaccións ganaderas é outra cousa do que era antes, pero sí podemos facer en convenio coa Xunta de Galicia, coa Diputación, coa Asociación de Razas, distintas tipos de razas autóctonas do país, facer un ano, un día unha exposición concreta, facer unha feira de ano como se fai en outros sitios, intentar darlle un pulo que nesas dudas que podía ter, que podían entrometerse con outro tipo de comercios, pois o que facía era atraer máis xente neses días concretos, 2, 3 días ao ano, 4, dependendo, e en función de como funcionase, como avanzase, pois facer máis. E si, pois, tocamos en hueso, pois, a mellor había que recoller e dicir, pois, hasta aquí chegamos, non? Pero se non intentamos facer as cousas, só estamos seguros de que nunca nos sairán. Agradecemos o voto favorable e lamentamos pois, que o equipo de goberno vote en contra, pero celebramos que siga facendo cousas. Grazas. Moitas gracias, don Germán. Renuncio o turno, don Emilio. Renuncio o turno, señor Torres. También. Renuncio o turno. Quero o turno de peche, don Emilio. Moi ben, pois sometemos a votación a iniciativa do BNG, punto número 8. Votos a favor? 6 votos a favor, votos en contra, 9 votos en contra, queda rexeitada. E pasamos ao punto número 9, que é outra moción do BNG, relativa á reivindicación do 25 de novembro e a necesidade de incrementar os recursos públicos para facer fronte á violencia machista. Ditame da Comisión, por favor. O ditame é favorable á proposta con 2 votos a favor do Concelleiro Municipal do BNG e do Concelleiro do Grupo Municipal Experto Monforte Grupo Mixto e 8 abstencións dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e do Concelleiro da Concelleira do Grupo Municipal Popular e que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor Torres. Para a exposición da iniciativa ten a palabra o señor Loaces. Sí, neste 2025 cumpríronse 18 anos da Lei Galega contra a Violencia Machista aprobada no 2007, despois dun intenso traballo de escoita social. Esta foi unha lei pioneira e vanguardista a nivel europeo, que contemplou a visión da violencia contra as mulleres en todas as súas dimensións e como consecuencia do patriarcado. Ampliou o seu recoñecemento máis alá do ámbito da parella e deseñou medidas integrais de sensibilización, prevención, protección e apoio ás mulleres que a sofren. Dende entón, grazas á presión da mobilización feminista e o esforzo de distintos colectivos, tamén do nacionalismo galego, houve distintas melloras e puxéronse en marcha recursos importantes. Porén, non é suficiente, o sistema de loita contra a violencia machista en Galiza sofre a desidia do Partido Popular no desenvolvemento do marco legal e os recortes aplicados nos servizos públicos durante as crisis económicas. Aspectos recollidos na lei, como garantir a atención psicolóxica na atención primaria, non son hoxe unha realidade nunha sanidade pública en crise. As axudas económicas son aínda menores ás aprobadas hai case 2 décadas e non recollen o medre da carestía da vida. Non existe unha axuda periódica que inclúa as víctimas de violencia sexual. Non se garante a formación especializada das e dos profesionais que traballan na cadea de atención á violencia machista. O ámbito xudicial segue arrastrando unha enorme revictimización, falta de financiamento e persoal para os CIM. En ámbitos estratégicos como o ensino público non hai un verdadeiro plan de educación afectivo-sexual, eliminouse a materia de igualdade e o Partido Popular intenta impoñer mecanismos de control ideolóxico para restar espazo ás iniciativas feministas de profesorado e estudantado. No verán de 2025 coñecemos un informe demoledor do Consello de Contas no que se avalían as políticas públicas da Xunta en materia de violencia de xénero no período 2018-2022. Entre outras cuestións, este informe sinala que, malia a súa importancia, a Xunta de Galiza só destina á prevención un 3% dos recursos. Ademais, o informe sinala o recorte de persoal e a falta de construción dun sistema público directo de atención ás vítimas. De maneira que o Goberno galego foi descansando funcións que lle son propias nos concellos, sobrecargándose ou privatizando servizos. Así, no período 2018-2022, os centros de acollida
para vítimas de violencia son entidades municipais ou propiedade de entidades privadas. Tan só o Centro de Emerxencias para Vítimas de Violencia de Xénero é un centro propio. Da mesma maneira, tal e como denunciaron colectivos feministas, profesionais e o BNG no ano 2024, a Xunta privatizaba os centros de crise 24 horas para a atención da violencia sexual. Mais de 9 meses despois da súa posta en marcha, a Xunta do PP segue ocultando a súa información. A privatización, precarización ou carencia de servizos públicos son un obstáculo na loita contra a violencia machista. É por iso que é fundamental tanto acrecentar os recursos económicos para este ámbito como reforzar os servizos públicos. Neste 2025 cúmprese tamén 30 anos da Declaración de Beijing. Hai que recordar que se recoñecía internacionalmente algo que hoxe é cuestionado abertamente, que a violencia de xénero é un obstáculo para o logro de obxectivos de igualdade, desenvolvemento e paz, e menoscaba ou impide o gozo pola muller dos seus dereitos humanos e das liberdades fundamentais. Daquela equiparábase por primeira vez a violencia contra as mulleres como violencia de xénero, entendendo esta como unha construción cultural susceptible de ser modificada no tempo a través dos procesos de socialización. No ano 2024 foron asasinadas, segundo as estadísticas oficiais, 5 mulleres en Galiza. Hoxe hai máis de 100.000 casos activos en Bioxen, o que no que vai de 2025 houve varios feminicidios e intentos de feminicidio na Galiza. A violencia machista é unha realidade incuestionable. Constitúe un problema de dereitos humanos e é o principal problema da vida das mulleres e, polo tanto, as institucións deben reaccionar reforzando recursos e servizos públicos. Por todo exposto, o Grupo Municipal do BNG somete a debate esta moción e solicita á Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Instar a Xunta de Galicia a tomar as seguintes medidas. Atender as recomendacións e deficiencias sinaladas polo Consello de Contas no seu informe de fiscalización das actuacións para a prevención integral da violencia de xénero na comunidade autónoma no período comprendido entre 2018 e 2022. Impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario incrementando a súa contribución para os centros de información á muller co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega de CIM, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existe ou están sobrecargados. Impulsar a fixación de rateos mínimas de persoal e favorecer a contratación a xornada completa como mínimo de todo o persoal que sexa obrigatorio para a acreditación do CIM. E reinternalizar no sistema público os centros de crise 24 horas para a atención de mulleres vítimas de violencia sexual e blindar a prestación deste servicio con cadros de persoal suficientes para garantir a atención presencial, así como aprobar para a súa posta en marcha no ano 2026 unha axuda periódica específica para vítimas de violencia sexual. Nada máis. Moitas gracias, don Germán. Seu turno. Sí, brevemente, porque, por suposto que Experta Monforte está a favor de todas as actuacións de erradicación da lacra da violencia de xénero, e se todas estas carencias da Xunta de Galicia, pois que menos que instar para que mude todo isto. Mais non. Moitas gracias. Por o Grupo Popular levo doña Cati, porque tiña previsto doña Luisa, pero como non está, levo vostede. Ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Gracias tamén por disculpar a nosa compañeira. Señor Luaces, xa lle adelanto, vamos votar no. E vou explicar por qué. Tíamos libertad, pero vou explicar por qué. Porque, mire, solo insta a Xunta de Galicia, como se a violencia de xénero só fosa cosa da Xunta de Galicia. Non me fala da lei de solo sí e sí que deixou a centos de agresores sexuais nas rúas. Non me fala do contrato da vergoña das pulseiras antimaltrato que deixou a miles de mulleres en situación de vulnerabilidade e que ninguén asume responsabilidades por eso. Non me fala das unidades judiciais de violencia sobre a muller que quere o goberno socialista, que xa ven de facer en Coruña e en Vigo, sustituir por unhas de instrucción, en vez de faceras de nova creación. Non me fala de nada deso. Só me fala das competencias da Xunta, non do que ten que facer o goberno central. Entón, xa de entrada, mire, tanto sectarismo non, en un tema así tampouco. Mire, fala da privatización. E vostedes veñen de privatizar o SAP aquí en Monforte, o seu grupo, o seu partido político, cando gobernaba. Home, é que se escoitan cousas, falan de que o Partido Popular non fai nada. E logo vostedes ironizan coa conselleira de Política Social, porque como é guapa e vai ben vestida, xa saca a ciga unha foto e métese con ela por eso. Ven de facer unha persona, non recordo agora o nome con esa atitude, pero unha persona que iba de número 4 ás listas europeas
polo Bloque de decir que a miña secretaria xeral merecíase unha bomba nas súas partes. Mire, eu entendo que a veces a crispación política é exagerada, porque eu vivo no Parlamento tamén a veces, pero hai que manter as formas un pouco. Entonces, claro, non vexo que disculpen esas cousas, non vexo que falen tamén das deficiencias que pode cometer o Goberno Central, só é enfocarse contra a Xunta, pois mire, que quere que lle diga? Ademais, xa que dice o señor Germán que hai carencias da Xunta de Galicia, pois vou aproveitar para poñer en valor o que fai a Xunta de Galicia. Creo que a Xunta de Galicia é unha administración, ademais, é unha comunidade autónoma pioneira, foi pioneira en todo relativo á igualdade, en todo relativo tamén á violencia de xénero. Foi das primeiros parlamentos que tivo unha comisión pola igualdade de hombres e mulleres. No ano 94, creou a primeira lei de igualdade efectiva entre homes e mulleres a nivel estatal. E creo que temos moito de que presumir. O mellor tamén non é cousa só do PP, sino do resto dos grupos políticos que seguramente chegaron a un consenso nese momento. Quero tamén poñero en valor. Mire, o compromiso da Xunta de Galicia se traduce tamén en recursos, 53 millóns de euros. Estarán destinados no ano 2026 para reforzar as políticas de igualdade e a loita contra a violencia de xénero. Axudas directas e periódicas, apoio para a independencia económica e acceso á vivenda, asistencia psicológica integral e xurídica gratuita, todo isto para as mulleres que son vítimas de violencia de xénero. O funcionamento dos 5 centros de crisis, que fala vostede da privatización. Eu creo que hai que poñer en valor tamén que existan esos centros de crisis. Centros que ofrecen atención psicológica, jurídica e social disponibles os 365 días ao ano, as 24 horas ao día. Centros que funcionan cun protocolo propio da Xunta, porque o Goberno Central, lamentablemente, non foi capaz de elaborar un protocolo común nin de financiar adecuadamente estes servicios. Ademais, a nosa comunidade non foi precisamente das máis agraciadas no reparto de recursos. Os CIN, que tanto critica que delegamos, a Xunta incrementa o seu apoio nun 30%, superando 6,5 millóns de euros, e lanza un plan integral de renovación e impulso para mellorar o seu funcionamento e as condicións laborais dos seus profesionais. No ámbito educativo se traballan programas como Donas de Sí, Quérote Máis, Espazo Xove, que promoven o bo trato, a igualdade, a educación afectivo-sexual e a prevención da violencia de xénero. Ademais, se impulsan proxectos pioneiras como os Puntos Lira e os Arqueoiris en festivales de música, espacios de ocio, onde a xuventude galega pode recibir información e apoio ante calquera situación de acoso ou discriminación. En a mesma línea, Galicia ha sido a primeira comunidade en aprobar un protocolo contra as agresións sexuais LGBTI fóbicas nos espacios de ocio nocturno. Galicia, hoxe, ademais, hai que presumir delo, é a segunda comunidade con menos violencia de xénero e a cuarta con menos violencia sexual de España. Pero non por iso se vai baixar a guardia na comunidade autónoma. Así que o que lles podo decir, digo porque o señor Germán decía que a Xunta tiña carencias, se está traballando arreo, creo que é pioneira nese tipo de loita contra a violencia de xénero e normativa de igualdade entre hombres e mulleres, e de verdad, mire tamén o que están facendo os seus amigos en Madrid, que tamén cometen erros lamentables. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati. Doña Marga, polo Grupo Socialista. Boas tardes a todos. Queria puntualizar unha cousa que dixo doña Cati que cando falou das pulseras. Non son miles de personas. Esos son uns datos de periódicos, pero hai que ir ao dato concreto. Había 4.595 pulseras funcionando en España. Un 1% son as que están controladas de que non tuveron problemas. O sea que hai que... Eu vou facer como Silvia Charronde, al dato. Por outro lado, fala usted de que as traballadoras de CIN que teñen que estar ben pagadas, que teñen... Pagas o Concello. E as nosas traballadoras están como teñen que estar, en unha RPT. E a Xunta non dá máis cartos por CIN. Están en 85.000 euros desde hace un montón de tempo, que ni siquiera nos cubren as cuantías dos salarios destas traballadoras. Por outro lado, usted sabe a sobrecarga que ten o servizo? Non o sabe. Pero ahora resulta que a Xunta dice, vamos dar unha volta. Hai sitios onde non hai CIN. E que facemos? Poñemos un autobús con 4 traballadoras, incluída unha traballadora social, que todos os CIN están pedindo que temos que ter unha traballadora social.
Poñen un autobús, pois como esos autobuses que poñían para podología e audiología, van polos pueblos onde non tiñan zinc, póñense no medio da plaza, e ale, as mulleres vítimas de violencia que veñan. Pero usted sabe o que está dicindo. Vamos, é que é que as traballadoras do zinc están totalmente alucinadas. Usted pensa que unha muller vítima de violencia nun pueblo, incluso aquí, vai ir en medio da plaza e dicir, mire, que eu son vítima de violencia, voulle decir, no, eso non funciona así. Hai que ter un pouco de seriedade. Ademais, dice, van ir polos sitios, polos concellos onde non teñan zinc e, aparte, van ir tamén polas universidades. É unha cousa surrealista. 1 millón de euros que podían repartir entre todos os zinc para ver se podíamos tener unha traballadora social. Eso sí, pero 1 millón de euros darlle a unha empresa privada, que non sei quen é, nin que me importa. Teñen os zinc de Galicia moi contentos con esa situación, moi contentos, xa yo vou dicindo, moi contentos. Porque as mulleres teñen que poder facer unha denuncia de forma segura. Moitas veces incluso no mismo zinc que somos moi cuidadosos, que tal, moitas veces hai problemas. Porque estamos falando de xente que está amenazada, que teñen os fillos amenazados. E pretende que vaya, un autobús como cando vai o podólogo, o audiólogo, e nada, van ali, eu son víctima, a ver que facemos, por favor, un pouco de seriedade. Tamén, cando habla das unidades de violencia sexual, que está montando en diversas ciudades, en Noula, por exemplo, montarona, para toda a provincia de Lugo. Pero son unhas cousas que digo, me gustaríame saber canta xente atenden en esas... Ora, acabar o ano, temos que facer unha pregunta ao Partido Popular, a ver canta xente están atendendo neso. Usted pensa que unha muller vítima de violencia vai ir a Lugo desde Monforte? Vaya, nadie quere ir. Nadie quere ir. Mire, a Cati que habla, se lo explico. Crearon unas unidades de violencia sexual, Noula en concreto, bueno, subcontrataron con una empresa, tiene psicóloga, creo que también tiene asesoría jurídica y una administrativa. Que yo sepa, de momento, desde que empezaron, dos personas. O sea, que usted fíjese, incluso, le digo más, la psicóloga de Chantada se fue del zinc. Dijo, no, porque allí trabajo mucho menos y estoy mucho mejor. Y se fue. Claro, es que con esas formas de actuar, ¿qué podemos aspirar? ¿Qué podemos aspirar con esas formas de actuar? Hay que ser un poco serios. Los recursos no son ilimitados. Los recursos son para donde hacen falta. Donde hacen falta. Y dice, es que nosotros financiamos los zinc. Pero 85.000 euros con 3 trabajadoras a jornada completa, 2 del grupo A y una del grupo B, ¿usted piensa que 85.000 euros, que usted es un poco inteligente, cree que llegan para mucho? Pues va a ser que no. Y ese 1 millón de euros del autobús, pueden poner también el violencia, el podólogo y el audiólogo, los 3 juntos, así, el pack 3 por 1. Uno va a hacerse los pies, el callo, el otro va a ver si oye bien y el otro pues denuncia que es víctima de violencia. Este es el planteamiento de la Xunta de Galicia en violencia de género. Heavy del todo. Ya le digo, tienen a los trabajadores del zinc muy contentos. Pueden continuar de esa manera para ver lo bien que trabaja la Xunta en violencia. Muchas gracias. Gracias, doña Marga. Segundo turno, señor Baces. Bueno, non sei, falaba de que só instamos a Xunta, se quere facer algún engádega, pois faga e estudamos se aceptalo ou non. Despois, o tema da viñeta da CIGA e do Rogelio Santos, eu podo condenalo sen problema ningún. Eu podo falar no meu nome, non no nome de ninguén máis. Entón, se quere que condene calquera das dúas cousas, xa o fixen no seu momento e volvería a facelo agora mesmo, sen ningún problema. Non estou de acordo nin coa viñeta, nin coas declaracións de Rogelio Santos. Pero despois, xa volvendo ao tema
da moción, unha lei sen recursos, pois é como papel mollado. O propio Consello de Contas di que entre 2018 e 2022 a Xunta recorta un 3% en prevención. Eso é basicamente incumplir a lei. Despois, a Xunta ten as competencias en igualdade de violencia de xénero, non pode botar balóns fora. Os concellos e o Estado poden apoiar, pero quen ten que garantir a rede galega de CIM, os centros de crise 24 horas, a atención psicolóxica na sanidade pública, as axudas económicas e a Xunta. Non vale que delegue a responsabilidade e non transfira recursos. Despois, outra cousa, o tema de privatizar é que a violencia machista non pode ser un negocio para ninguén. Os servizos teñen que ser públicos. Privatizar só ten un sinónimo, que é precarizar. Contratos temporais, falta de continuidade, persoal rotatorio. Queremos que as mulleres non precisan empresas subcontratadas, senón equipos de profesionais consolidados. E despois, tema orzamentario, é que aquí estamos falando de vidas humanas e cada euro investido en loitar contra a violencia machista queremos que é un aforro en sanidade, en xustiza e en servizos sociais, e sobre todo en vidas. De momento nada máis. Moitas gracias, don Germán. Sí, dende Desperta Monforte, eso das carencias que estou vendo o Consello de Contas 2018-2022, pautar o incremento de persoal, o incremento de orzamento destinado á prevención e sensibilización, a planificación dos procesos de contratación. Despois, efectivamente, estaba dicindo a señora Marga que o CIN, aquí con 85.000 euros que dá a Xunta de Galicia, bueno, pois xa se ve que o Concello está asumindo competencias impropios, cosa que os felicitamos. O certo é que, pero bueno, isto é o que pedimos desde Desperta Monforte, de que cando sean competencias impropias, entonces para unhas cousas sí e para outras non, nos felicitamos, por suposto, pero nos gustaríanos que, con todos esos cartos que non se baixan do IBI, pois cae algunhas competencias impropias que tamén as podían, que tamén o podían facer. Repito, nós estamos absolutamente de acordo con todo eso. E despois, ainda que non me corresponde a min, pero efectivamente o que lle decía o señor Luaces, é que se quere facer algo de engádega, fágao, pero é que eu estou absolutamente en contra de que cando se fai unha moción, por que non se insta, porque a nós, Desperta Monforte, dirixímonos, en este caso, aproveito xa tamén para dicilo, ao Concello, porque nos parece que é o Concello e que ten que ser a correa de transmisión. Entonces, se vostede trae unha moción parecida a esta, instándolle ao PSOE, pois Desperta Monforte tamén lle vai aprobar. Pero é que son cousas que son inadmisibles, porque isto non pode ser o itu máis. É que isto é unha cousa super seria, isto é unha lacra, entonces non ten sentido. Entonces, nós o único que dicíamos no tema das carencias é porque hai un Consello de Contas, que como aquí, cando fai os informes a interventora, pois, nós só lo decimos, é que a interventora dice que non é que digamos nós, que nós non sabemos nada disto, entonces só nos ceñimos a estas cousas, señora Cati. Gracias. Moitas gracias, doña Cati. Sí, moitas gracias. Vamos a ver. Mire, a iniciativa que trouxo o Partido Socialista sobre a muller no medio rural, ao final as tuvímonos porque entendemos que as competencias do medio rural sí que son exclusivas da Xunta. A violencia de xénero hai un impacto de Estado sobre ela e ten que acompañar económicamente os recursos tamén ao Goberno Central e tamén teñen que arrimar o ombro todas as administracións. É unha realidade. E aquí só falan da Xunta. Os CIM, señora Margarita, eu sei de sobra que os CIM están sobrecargados, porque moitas veces as mulleres acuden aí cando teñen outros recursos que non coñecen e van aos CIM porque ao final, pois, enhorabuena, porque se fai bo traballo das profesionais que están no CIM e como se fai bo traballo, correse a voz e acuden ali. O sei de sobra. Para nada pretendemos quitarlle valor aos empregados que hai no CIM porque fan unha extraordinaria labor. Xa comentei que para este ano se incrementará un 30% o orzamento adicado aos CIM. Xa me dirá, teremos seguramente tempo de debatir e de falar, se realmente se repercute como nos lo están dicindo realmente, porque é necesario. Nós, o que votamos de menos, señor Luaces, pois é eso, é pedir tamén instar que se acompañen recursos, como lle decíamos antes, esos plans de actuación dos centros de crise non veo acompañado con recursos do Goberno Central e non dice nada ao respecto. Por iso chega un momento que, aunque as mocións están positivas de espíritus, temos que votarlas en contra, porque ademais tampouco nos parece ben que se diga un pouco menos nesta iniciativa como que se non se fai nada pola violencia de xénero, cando creo que de verdad a Comunidade Autónoma Galega, o dixen na primeira exposición, foi pioneira na aprobación de leis e tamén na loita contra a violencia de xénero. Repito, igual que das unidades
xudiciais de violencia sobre a muller, que é importante reclamar que sexan de nova creación todas as que se van a crear nas capitales de provincia e non sexan en sustitución de outras que xa existen. Iso é tamén unha ferramenta para loitar contra a violencia de xénero. Sin embargo, tampouco dicen nada disso. Creo que xa quedou clara a nosa postura. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, María Marga. Eu solamente decir que o Goberno do Estado, claro que participa neste caso. A nos danos subvención do Pacto de Estado ou fin para facer un montón de actividades. Pois con uns 85.000 euros pouco íbamos poder facer, O Pacto de Estado financia actividades nos institutos, nos colexios. Estamos facendo continuamente. Así que non diga que non. Hai que aportar un pouco todos, pero o Pacto de Estado de Violencia de Xénero sí que nos está aportando cartos aquí. Gracias. Gracias, María Marga. Turno de peche, señor Blaces. Si eu tamén repito, cando di que se quere facer algún engádega, faga, estudiamos se ya aprobamos ou non. E cando di que volve a decir que é pioneira en recursos de abondo, repito o mesmo, 2018-2022 recorte do 3%, incumpre a lei. Básicamente se dedican a súa loita contra a violencia de xénero en campañas. As campañas son necesarias, pero non abonda con publicidade institucional. É como a poñer un cartel contra os incendios mentre se recorten en brigadas, que non serve para nada. Nada, básicamente para rematar, que creemos que, dende o BNG, que a violencia machista é unha realidade incuestionable, non caben recortes nin privatizacións, a resposta debe ser máis recursos, máis feminismo e máis compromiso social. Nada máis. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Baces. Por rematado o debate, sometemos a votación esta moción do BNG. Votos a favor. 12 votos a favor. Votos en contra. 3 votos en contra. Non hai abstencións. Queda aprobada esta proposta do BNG. Pasamos ao último punto de mocións. Punto número 11, que é unha moción desperta un forte grupo mixto avanzando cara a unha cidade de 30. Ditame da Comisión, por favor. Ditame favorable o ditame favorable a proposta con voto a favor do concelleiro do Grupo Municipal Despertamos Forte Grupo Mixto e 9 abstencións dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista, do concelleiro da concelleira do Grupo Municipal Popular e do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, don Germán. Ten a palabra. Sí. O límite de velocidade 30 nas rúas dun carril por sentido de circulación foi establecido no Regulamento Xeral de Circulación aprobado no 2020, Real Decreto 970/2020 de 20 de novembro. Entrou en vigor o 11 de maio do 21. Esa norma xeral para todas as vías urbanas é un punto de partida para mellorar a seguridade e a calidade de vida. A máis, os esforzos por reducir a velocidade terán un efecto beneficioso na calidade do aire e no cambio climático. As vítimas mortais producidas nas vías interurbanas son, na maior parte, peóns e ciclistas. Esta norma está orientada precisamente a reducir a siniestralidade urbana, sobre todo das persoas que camiñan e as que circulan en bicicleta e outros medios alternativos como patinetes eléctricos, pero require de pasos e actuacións das administracións municipais. Son os gobernos locais os que teñen boa parte de responsabilidades e competencias para a súa xestión e cumplimento. Este avance normativo é unha condición necesaria, mas non suficiente. As normas e os sinais non bastan. Requírese dunha transformación física e cultural do espazo urbano que facilite que a normativa sexa crible e se incorpore os comportamentos na condución. Desperta Monforte propón os seguintes pasos para avanzar cara a unha cidade a 30. Campaña de comunicación sobre a normativa vixente e a súa aplicación na nosa cidade, propoñendo difundir a información en redes e na web municipal. Proceso de participación cidadá, creando espacios de debate, como poden ser foros. O proceso permitiría enmarcar o horizonte de cidade 30 e da aplicación da nova regulación no contexto dunha transformación urbana cara a unha mobilidade sustentable, segura e saudable. Revisión e adaptación da norma municipal, elaborar ou adaptar a ordenanza municipal de mobilidade, modificacións das sinalizacións, adaptar os sinais verticais e a sinalización horizontal nas rúas dun só carril por sentido e a implantación da sinalización nos accesos á cidade, creación dun plan de mobilidade,
urbana sustentable e elaboración de programas de actuacións equivalentes para sendo a velocidade de referencia o eixo das intervencións. A elaboración de desenvolvemento dun plan ou programa de aplicación de medidas de calmado do tráfico para garantir que o deseño e a xestión das rúas este acorde coa normativa de velocidade. Nós seguimos insistindo en que sería importantísimo que Monforte circulase a 30, que houvese un calmado do tráfico, porque efectivamente falaban na outra moción de que na de Piñeira de que non hai moita siniestrabilidade en esa rúa, o sea, en esa carretera, e é certo que non hai moita siniestrabilidade e afortunadamente aquí tampouco hai moitos atropelos, pero hai bastantes. O problema do tema dos atropelos, xa o saben todos vostedes, é que a canta maior velocidade, pois máis problemas. E o certo é que canto máis despacio se vaya, pois menos problemas teremos en ese tema. O certo é que todo o mundo, bueno, vostedes que son moi viaxados, pero calquera que viaxe por aí, pois ve que casi todas as cidades o que están intentando é que, sobre todo no casco urbano e na periferia, pois se circule relativamente despacio. E nós o que propoñemos é iso, pois, na medida das posibilidades deste equipo de goberno, pois que faga o posible porque o tráfico se calme. Danos o mismo que sea con burros ou danos o mismo que sea con radares ou co que estimen oportuno, pero nós entendemos que sería importante para toda a cidadanía. Máis nada, gracias. Moitas gracias. Señor Ruaces. Sí, nós tamén, bueno, queremos anunciar que vamos a votar a favor, porque tamén queremos que unha cidade a 30, pois, reduciría, bueno, falase de que reducindo a 30 velocidade na vila, hai estadísticas que dice que se reducen os accidentes un 23%, os falecementos un 37% e as lesións un 38%. Estos son datos de cidades europeas que aplicaron estas medidas. Despois, outros exemplos por aquí máis próximos poden ser Pontevedra, Coruña, incluso Sarria, cidades, unha vila con unha poboación parecida a Monforte. E aparte disto, que o señor José Luis antes mencionaba o tema da bicicleta, que queremos volver a andar en bicicleta, pois non é volver ao pasado. Queremos que o tema da bicicleta, pois, pode ser moi interesante nunha vila como Monforte, unha vila chá, relativamente pequena na que se pode desplazar todo o mundo en bicicleta e que é un medio de mobilidade que axuda a combater o cambio climático, reducir a contaminación e recuperar as cidades. Non queremos que sexa sinónimo de anticuado. Nada máis de momento. Moitas gracias. Pois moitas gracias. Don José Luis. Moitas gracias. Con permiso do señor alcalde, por alusión antes ao comentario do señor Emilio, que me chamou mentiroso, na moción anterior, digo yo despacio porque é o que comentaba a miña compañera Cati, na moción anterior eu non dixen que vostede nos votara en contra da moción que trouxemos de fai 2 ou 3 plenos, sino que dixen que a empatía, que había pouca empatía política polo equipo de goberno, porque de feito nos levamos aquí nesta legislatura e non se nos votou ninguna moción a favor. E nós, cando se pide unha moción en beneficio dos monfortinos, nós vamos a votar sempre a favor, se lle pida a Xunta, se lle pida ao Goberno Central ou a quen sexa. E despois tamén fixo unha alusión a miña compañeira, a conselleira María José, a conselleira de Medio Rural, dicindo que tiña que necesidade de dimitir. Ao mellor tiñan que mirar as hemerotecas e acordarse daquele conselleiro que houve, que foi a Suárez Canal, que estuvo no bipartito PSOE-BNG, ao mellor ese sí que tiña que haber dimitido moito antes. Entonces, dito isto, quédame por último pedirlle disculpas, que sempre falo desde o punto de vista político e non quero de ninguna maneira ofender a nadie neste salón de plenos. En canto á moción do señor Germán, que pide que está de acordo de limitar as zonas a circular a 30, en algúns momentos puntuais do día, a cidade xa está limitada a 30, porque no centro da cidade, moitas veces en horas puntuas,
pois xa está a circulación sigue sendo lenta. O que sí nesta moción que sí que ao mellor era necesario ao mellor retomar, xa que vai agora o señor alcalde facer o ponte no Malecón, ao mellor sí tamén era necesario retomar aquel proxecto, aquel convenio que tiñan firmado o señor José, o ministro, que fora ministro Pepe Blanco, e o señor Severino da ponte que había entre Covas e a Ceña Nova, que tamén sería interesante retomar ese tema. Igual que tamén teríamos ao mellor que manter algo máis de vigilancia sobre os patinetes que circulan a moita velocidade, moitas veces polas aceras, poñendo en perigo as persoas, así como os coches. E tamén, en alusión ao que me dice o señor Luaces, pois sí que estou de acordo en facer un carril bici, porque xa que se queremos fomentar que a cidade sexa máis atractiva turísticamente, pois ao mellor fazer un carril bici na cidade pois sería interesante. Eso non quero dicir que é volver atrás, senón é modernizar a cidade. Moitas gracias. Moitas gracias, don José Luis. Señor Torres, seu turno. Sí, muchas gracias. Bueno, reiteramos una vez más lo contestado por este portavoz en el mes de enero de 2024 a la misma moción que ahora reproduce. Si existe alguna circunstancia novedosa, pónganlo de manifiesto y responderé si puedo. El resto es lo mismo. Moitas gracias. Don Germán, segundo turno. Nada, nos moi brevemente. O 23 de outubro deste mesmo ano presentaron aquí a primeira mesa de traballo para a confección da Axenda 2030, na que participaron todos vostedes, vímoslo no Facebook, porque aí o colgaron. Asistencia técnica para el desarrollo de la Agenda 2030 en el Concello de Monforte de Lemos, muchos colorines y el escudo salía en la pantalla de la televisión. O punto 8.3.1, potenciar o diseño de viario seguro e realizar unha xestión integral da velocidade. Planificar xestión xeral de velocidades, jerarquización de las vías. Non é só que o digamos nós, isto ven dentro da Axenda 2030. O que dice a Axenda 2030 é que se traballe para que as velocidades se moderen. Entonces, se van facer o que dice o señor Torres, é votar en contra desto. Entonces, é un sinsentido votar en contra desto e que despois o seguinte día que veñan, que sexa a segunda mesa de traballo para a confección da Axenda 2030, pois que lles digan o da Axenda 2030 que hai que reducir a velocidade 30 e vostedes que digan que sí. Entonces, claro, xa non é por un tema de velocidades e de que os atropelos sean bueno, pois menos lesivos, é que vostedes, que a nós non nos invitaron, pero vostedes sí que participaron nunha mesa de traballo. E a Axenda 2030 fala deso, fala de que se as velocidades son menores, pois o aire se contamina moito menos, entón entendo que é un contrasentido o que están facendo, salvo que agora voten que non, e despois, pois, cando yo diga outro que non sexa experto en Monforte, pois vostedes sí que teñan a ben facer o de Monforte 30. Mas non. Moitas gracias, don Germán. Señor Loaces. Sí, simplemente unha cousa que, bueno, non falamos dun carril bici, falamos de reducir o tráfico a 30, eso fai que a diferencia entre a velocidade dos coches e as bicicletas sexa menor e os ciclistas teñen maior percepción de seguridade e a xente nova e a maior atrevese a utilizar a bicicleta. Creo que os beneficios de utilizar a bicicleta e de reducir a velocidade a 30 poden ser altos e co custos moi baixos. Nada máis. Moitas gracias. Gracias, don José Luis. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Torres. No hai manera. A ver. Vamos a ver. Votamos en contra porque ya está cumpliendo. Non sei se non ha entendido usted. Mire, se cumple con la legislación vigente en materia de tráfico y se nos ceñimos escrupulosamente a lo dictaminado en la misma y conforme a las directrices de la policía local. Las campañas de comunicación se hicieron en su momento con la salida de la ley, dando traslado a dicha información a los medios, que es nuestra competencia. Esta norma, señora, afecta a la totalidad del Estado español y la ley se aplica desde el año 2021, con limitaciones a 30, como la ley manda, y con limitaciones a 50, donde la ley manda.
Como norma estatal, entenderá usted que es de obligado cumplimiento. Corresponde a otras administraciones establecer mecanismos de información. Y nuestra ordenanza, espero, supongo que sabe que recoge firmemente las modificaciones introducidas por la ley. Eso es todo. La señalización es correcta y se encuentra debidamente ubicada de acuerdo con el informe presentado en su día por el inspector jefe de la Policía Local. No sé si usted lo pone en duda. Por tanto, don Germán, este gobierno, la Policía Local, ha actuado colocando las señales verticales con los nuevos límites de velocidad de acuerdo con el reglamento. Entonces, votamos en contra porque ya se está cumpliendo. Nada más. A ver si ahora lo pillamos. Venga. Muchas gracias, señor Torres. Turno de peche, don Germán. Por moitas veces que repitan unha mentira non se vai convertir nunha verdade. Monforte non se circula a 30. É que é unha tomadura de pelo. É que eu non sei a quen lle queren contar a historieta de que en Monforte se circula a 30 por hora, porque que parece que non circula vostede por a cidade. Entonces, non pode ser que vostede veña aquí e diga que se están cumplindo todas as... Bueno, sí, pode dicir o que lle dá gana, que xa de feito xa o dice, pero non é verdade que Monforte se circule a 30. Entón, nós o único que pedimos é que, efectivamente, bueno, pois para que se circule a 30, pois a mellor teríamos que poñer uns radares. O sea, non é de recibo que a contestación que deu o equipo de goberno é que o xefe da policía lle dice que se circule a 30. Porque é como unha tomadura de pelo. Entón, nós estamos no noso dereito de decirlo. Efectivamente, os sinais sí que están, sí que se está traballando, nós non podemos decir o contrario, pero o que temos que facer entre todos é o calmado do tráfico. Claro, se os monfortinos o que escoitan é que xa se circula a 30, pois todos circularán igual, entonces nunca na vida seremos capaces de calmar o tráfico. máis nada, moitísimas gracias e, bueno, o que sí que lle pediría, señor Torres, é que non conte mentiras, máis nada. Gracias, don Germán, pero o señor Torres non mente, porque se usted lee a lei, se hai que ler a lei, dice que en zonas de calles sin beirarrúas, a un nivel, ou dunha sola dirección, estreitas, aquí se circula a 30. E logo na calle do Conde a canto van? Por exemplo, de Santa Clara a canto van? Por exemplo, por poñer algúns exemplos. Pois, oye, Calvo Sotelo non é de 30, porque é doble dirección, tal como dice a lei. Pero, claro, a lei dice o que dice e se aplica nas calles que hai que aplicar. Dito eso, e como o señor Torres se defende solo, vamos a meter a votación a iniciativa Desperta Monforte. Votos a favor. A ver, señor do Partido Popular. 6 votos a favor. Votos en contra. 9 votos en contra, queda rexeitada esta proposta. Pasamos ao punto número 12, dación de conta de resolucións da alcaldía entre o 23 de setembro e o 21 de outubro, dación de conta da Xunta de Goberno local do 13 do 10 do 25, dación de conta de información específica das resolucións da alcaldía que levantan reparo de intervención do 29 do 9, 5 do 10 e 14 do 10. Punto número 15, dación de conta do Plan de Control Financiero para o exercicio do ano 2025 e rogos e preguntas. Rogos e preguntas hai presentadas en tempo e forma por Desperta Monforte, así que don Germán pode formular o rogo e as preguntas. Si sempre se queixan do trato que lle dispensa a Xunta de Galicia e da súa absoluta deslealdade institucional co Concello de Monforte de Lemos e particularmente con vostedes como alcalde da cidade por non contar con vostedes nas visitas institucionais que fai a Xunta de Galicia a nosa cidade. O pasado sábado 18 de outubro, vostede, parte do seu equipo de goberno, inauguraron a piscina municipal de Monforte sin inventar a ningún membro da oposición. Parecelle que vostedes tratan os membros da oposición da nosa cidade deslealmente, como dice que os trata a Xunta de Galicia a Monforte de Lemos? Ante a actual situación co persoal do Hospital e Centro de Saúde, teñen pensado convocar o Consello Municipal de Saúde? E os pregos? Tendo coñecemento do deterioro de varios peches de fincas dentro da cidade, pregamos lle teñan a ben revisar ditos peches e facer cumplir a ordenanza municipal. E tendo coñecemento
do estado de varios postes de madeira nas beiras rúas do Morín, rogamos lle teñen a ben obrigar a arranxar os seus propietarios os desperfectos antes de que causen danos maiores. Moitas gracias. Moitas gracias, don Germán. Os pregos son pregos, non vexo necesidade de contestalos. E nas preguntas, dicirlle que, efectivamente, que nos tratamos ben a oposición. Tratamos ben a oposición. Porque, se vostede compara con doña Fabiola viña como goberno da Xunta a Monforte e aquí hai un goberno municipal. Aquí non viñan os grupos parlamentarios do Parlamento para falar cos grupos municipales da corporación. Por tanto, é goberno a goberno. Xa o expliquei antes, e pasa que non me quixo entender. E nós o que fixemos foi facer unha inauguración como goberno. Como goberno. Non como pleno da corporación. Por tanto, non pode usted mezclar unha cousa coa outra. Xa explica antes, cando a Xunta de Galicia inaugura unha estrada ou que sea, non van os portavoces, a señora Pontón ou o señor Besteiro, non van os grupos parlamentarios. E en relación co Consello de Saúde, dicirlle que estamos pendientes, según me dice aquí a compañeira Gloria, de recibir unha información que tratamos de recabar. Eu xa digo que a semana que ven non o poderé convocar porque todo de viaxe fora de Monforte, pero que a partir do 10, que a semana que estarei por aquí, pois posiblemente se convoque un Consello de Saúde. Eso respecta a experta Monforte. Despois hai unha pregunta en tempo e forma do Partido Popular e outras que me dixo a voceira que quería facer inboche, ainda que me entrego por escrito que quere facer o inboche e que, a ver, depende como as formule, podemos respostar ou non. Así que formule a que ten tempo e forma, porque esa sí que entrou en tempo e forma e logo o inboche. Moitas gracias. Ben, eu creo que máis ou menos entendimos cando falamos no pexón da zona C a pregunta que lle formulamos aquí, que ven formulada precisamente porque fixemos a través de nota de prensa público esa anulación da liquidación de cargas da zona C, e vostede, non lle gustou que fixéramos, dixo que non entendíamos o que estaba pasando, hai que preguntar, para eso está o pleno da Corporación Municipal. Mais ou menos o que lle entendimos é que teñen pensado rectificar o que dice a sentencia, unha vez rectificado, poderán xirar os cargos. Entón, o que lle preguntamos... Rectificar, non. Cumplir. Cumplir a sentencia... Perdón, expreseme mal. Rectificar o proxecto... É que a mí non me vai ben o pleno ás 8 da tarde, xa digo, de verdade, Pero, bueno, rectificar o que lle manda a sentencia. Expreseme mal, sinto. Entendo que, pero xa me contesta. E logo, señor alcalde, a verdade é que nos parece moi extraño, se o formulamos por escrito, e o pode ver, que nas contratación menor das melloras da Rúa Lagares e da Rúa Santa Clare concurren nos mesmos contratos as dúas mesmas empresas polo mesmo importe. Non lle parece raro a usted? Se non, botelle un ollo e mire, a ver. E logo, en canto aos robos, pois a páxina web do Concello vemos que ten o mesmo formato que os concellos de menos de 5.000 habitantes. Consideramos que non é intuitiva nin fácil para os usuarios. A estancia xeral non se atopa, tampouco é difícil para a xente atopar as ordenanzas e regulamentos porque non están correctamente ordenados. O pago dos tributos tamén é complicado de atopar. Pedimos que fagan un traballo para intentar facer unha sede electrónica máis accesible aos usuarios, para que sexa máis fácil cando entran e poidan atopar as cousas. E o seguinte rogo é relativo aos números das casas, que xa vimos en actas de Xunta de Goberno que están numerando casas, por certo, eso é certo, pero nos siguen, creemos que fai falta facer un traballo máis exhaustivo, porque hai zonas que incluso se nos dice que ao mellor algunha rúa non está nomeada, igual é porque non se considera rúa. Bueno, por iso lle trasladamos que fagan ese traballo de estudio e execución de denominación de rúas que non teñen nome e de numeración de casas que non teñen número. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati. Bueno, pois eu creo que vou poder responder as dúas cousas. Os rogos, usted comprenderá que eso de que temos unha páxina como de concellos de menos de 5.000 habitantes, pode haber concellos de 5.000 habitantes que teñen unha páxina estupenda, que é o noso caso.
que é o noso caso. E, en segundo lugar, o tema de enumeración de casas, porque estamos facendo un traballo que está aí unhas persoas do Concello que cada xunta de goberno van por un montón de números, porque solicita a xente. Estás dando resposta a todo eso. Portanto, pode haber algún erro, algún fallo, pero se está dando resposta. Por lo que respecta ás preguntas, o fácil, fala usted de Rua Lagar Santa Clara. Fai pouco queixábanse de que tiñen buratos que non arreglábamos. Ahora que vamos a arreglar, queixanse de que coinciden dúas empresas. Oye, mire, eu o que si sei é que eu non fixen a oferta das dúas empresas. Eso está aí claro. E boto un ollo, non, eu boto os dous. Boto os dous. E outra pregunta. En relación con a zona. En relación con a zona C. A ver, doña Cati. A sentencia o que nos dice é que temos que retrotraer o seu inicio, o procedimento, porque no seu día non se pediu un informe á Confederación Hidrográfica, que hai que facelo agora. Moi ben. Por certo, na zona D, visto isto, xa non pasa, pois xa o fixemos. Aí xa non pode ocurrir iso. Que tamén estaba sin pedir. Pero iso pedimos antes de empezar as obras. Pero aquí non foi o caso. Eso, nós o fixemos foi desarrollar, non miramos o expediente do ano 2000, oiga, porque iso está aprobado do ano 2000, e aí parece que faltaba ese papelito, e ya está, non pasa nada. Ese papelito se pide, a Confederación e ya está. A ver, non devolvemos de ningún diñeiro a nadie. No momento que vostede, digamos que ten que retrotraerse, vostede o que ten é que, digamos, dar marcha atrás en todas as actuacións, incluídas as liquidacións que se practicaron. Pero non esta, en todas. Porque, además, se dá a circunstancia de que esta, o señor non a había pagado. Esta, concretamente, estaba sin pagar. Por tanto, non hai nada que devolver. É certo que estaba liquidado, pero a outra parte non había ingresado. Así que se anula o acto, pero non hai que devolver nada. E así a máis xente. E, lógicamente, aquelas persoas que hayan pagado, pois hai que sí, hai que devolverlo. Pero, ojo, pronto cheguemos á fase de que haya que chegar, isto se volve a liquidar conforme ao novo proxecto de reparcelación que se está facendo. Se volve a liquidar todo, porque é obrigación por lei de repercutir cargas e beneficios desa urbanización. E posiblemente a todos lle toque algo parecido, porque non sei exactamente, pero algo parecido sí. Hai que resolver o tema da Confederación e o resto é o mismo, o espacio é o mismo. O mellor pode ser que alguna parcelica, como se a Confederación non renuncia a eses 5 metros que dice Suez que ten a beira do río, que son de servidumbre, non son de propiedade, pero bueno, nós vamos a cumplir a sentencia. Iso pode facer algunha pequena variación en cuanto á liquidación aos titulares. Pode ser, pero na gran maioría vai ser moi parecido. E, por tanto, volveremos a liquidar a este que hai que anular os 176.000. Tamén. Non sei se van a ser 176, 172 ou 178. Vai ser parecido. Por tanto, non estamos perdendo nada de nada de nada. Estamos cumplindo a sentencia que nos diga, oiga, empiezan ustedes de nuevo. Vamos a empezar de novo, chegado ese momento se liquidará. E ya está. O que pague, paga, podrá ter a súa parcela registrada, vendela ou construir ou facer o que considere, e aqueles que non paguen, o Concello farase cargo delas e subastaremos en subasta pública para que aqueles que queiran adquirilas as que as adquiran e o Concello recuperar o diñeiro que adiantou para facer esa obra. Iso é así, tal como estou contando. Por tanto, isto concretamente dos 176.000 non se devolve nada porque non se había ingresado. O que sí é certo é que se anulou esa liquidación, pero non esa, hai que anularlas todas. Hai que anularlas todas. Bien, don Emilio, tamén trouxe vostede aquí algún rogue, alguna pregunta agora a empezar o pleno. Formule. Ben, vou empezar polos rogos moi brevemente. Bueno, os rogos e as preguntas, nosotros dicir que son recollas das queixas dos veciños que nos trasladan.
O rogo número 1 é que o alcalde de Monforte interceda ante o Ministerio do Transporte e Mobilidade Sostible para a recuperación da conexión ferroviaria entre Lugo e Ourense ás 11 da noite. Un tren que había ás 11 da noite que se retirou fai pouco, que era moi importante, ou bueno, era utilizado porque era o último tren que viña de Madrid a Ourense e comunicábase con... bueno, cando chegaba a Ourense era hora, depois comunicábase con Monforte, con o resto de Lugo, mentre non haxa estén as vías en reparación, porque se faga mediante autobús como se fai habitualmente, non? Esa é unha. E o rogo número 2 é instar a Consellería de Vivenda, Planificación e Infraestructuras a modificar os reductores de velocidade na circunvalación á altura do hospital. Na circunvalación hai un reductor de velocidade, todos o vemos todos os días, que cumplen coa normativa, quero pensar que sí, pois todos os que están na circunvalación, hai dous concretamente, en ambos sentidos, o que estaban no hospital, que nin a Arlantí, hasta a Arlantí, salta o coche. Isto incrementase a dificultade cando é alguén carreta ou transporta material frágil e, sobre todo, unha das queixas máis importantes son os choferes das ambulancias que teñen que frenar de golpe e, ainda frenando, salta igual. E, por tanto, creemos que se deben de poñer unhos máis blandos porque a xente que vai ben non ten que pasar o traballo dos... É un robo, non é un punto de debate. Bueno, explico yo por qué. Ya, está entendido. Aclarado. Está entendido. Vale, pois xa está. Teño aclarado. Pregunta. A pregunta é se o Concello ten coñecemento, ou se ten pensado, se ten pensado e ten coñecemento, para modificar ou buscar unha alternativa ao teléfono dos taxis pola noite, que hai queixas dos veciños que chama a xente a calquera da noite, ali non hai taxis, e está sonando e é molesto para a veciñanza. Como a todo, habrá puntos de vista, non? Pois, non sei se ten vostede pensado fazer algo ou saben deso. Acabou? Sí, sí. Moi ben. Pois, empezando polos robos. Mire, no tema do tren, eu xo dixo máis dunha vez. Isto hai que esperar un momento oportuno, don Emilio. Podemos pedir montes e moreas a destempo, que dá igual. Hai que acabar as obras. E cando se acaben as obras é o momento de ver que comunicacións vai haber entre que sitios, que frecuencias, que horarios. Iso é o que hai que ver, no seu momento. E non lle cabe ninguna duda que eu, como monfortino, cantos mellores comunicacións teña, mellor. Eso non lle cabe ninguna duda. Non lle cabe ninguna duda. Así que, se depende de min, o ruego nunca é saco roto. Que non depende, outra cousa é que non pode facer gestións. O segundo, ustedes acordanse cando eu digo moitas veces que non hai que abusar dos pasos elevados, dos reductores de velocidade. Eu já dito moitísimas veces. Porque, efectivamente, os servicios públicos, os ambulancias, bombeiros, etcétera, cando van en servicio, isto é un inconveniente moi grande. Pero tamén é cando, efectivamente, usted vai con un camión, con material, pode ser máis ou menos sensible, e pode provocar roturas. Pois claro que sí. Claro que sí. Por iso, non hai que andar cas modas de todos os reductores de velocidade en todos os lados. Oiga, e antes como facíamos? Que non había ningún. Como se facía antes. Eu non digo que non haya algún sitio peligroso, por as circunstancias especiales que concurran en un sitio, que se poida facer. Pero, hombre, inflar aquí, porque todo o mundo pide pasos elevados, tenemos un medo ao accidente, chico. En fin, accidentes sempre ocurriron. Afortunadamente, ahora hai moitos menos dos que había. Afortunadamente, sin duda ninguna. Porque temos mellores coches, máis conciencia posiblemente, os condutores, etcétera, etcétera. E en relación coa pregunta do Emilio, a ver, isto parece como se fora novidade agora. Eu, cando estaba na oposición, recordo que xa se queixaban do teléfono dos taxis. Eu xa o recordo, Gracias a Dios, memoria ainda teño. Pero tamén lle vou dicir unha cousa. Isto que vostede pregunta aquí, xa o miramos fai tempo. E se vai a colocar unha luz para que non fai falta nin que sone, nin por dentro, non, fai falta unha luz, un destello para que o vexan. Que está chamando. Iso está pedido, está encargado, se vai a colocar en breve. E mira que este equipo de goberno non fixo para os taxistas,
Mira que este equipo de goberno non fixo polos taxistas. Xa sei que algún se ríe, por tanto, igual que se ríe, que se poñase a chorar. É a verdad. É a verdad. E isto tamén o vamos a facer. Isto tamén o vamos a facer. Por tanto, non se preocupe, que en breve habrá unha lucecita que avisará de las llamadas sin sonido. Vale? Non habendo máis asunto no orden do día, levantamos a sesión. Moitas gracias.